Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados, representantes dos medios de comunicación, persoas que están neste salón de plenos e aqueles que nos siguen a través da página web da institución. Iniciamos sesión desta corporación correspondente a este mes de abril, o pleno ordinario, habendo acreditado a existencia de quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento da mesma, que conta cun orde do día de 18 puntos. 16 deles no apartado resolutivo e 2 no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. Empezamos, pois, o punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta anterior correspondente á sesión ordinaria do día 23 de marzo de 2018. Se non hai ningún pronunciamento en contra, entón enténdese aprobada por unanimidade. Así é, moitas grazas. Pasamos ao punto segundo, que é a reclamación formulada polo deputado provincial Gonzalo Pérez Jácome do Grupo Provincial de Democracia Ourensana contra o acordo do Pleno da Deputación Provincial de Ourense do 23 de febreiro de 2018 de aprobación definitiva do expediente de modificación de créditos e das bases de execución dos orzamentos do INORDE número 1/2018. Ten a palabra o señor secretario. Bo día, señoras deputadas e señores deputados. Doulle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda e de Economía relativo ao asunto de referencia. Ditame que se adotou co voto favorable do Grupo Popular, o voto en contra da Democracia Ourensana e as abstencións dos Grupos Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable o dito ditame a adopción por parte do Pleno do seguinte acordo. O primeiro, admitir a trámite a reclamación formulada por don Gonzalo Pérez Jácome contra a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/2018 do INORDE, no que se refire ao motivo primeiro da dita reclamación, desestimando íntegramente ese motivo polas razóns recollidas na consideración xurídica segunda, apartado B do informe de Secretaría Xeral que consta no expediente. Segundo, non admitir a trámite a reclamación formulada por don Gonzalo Pérez Jácome contra a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/18 do INORDE, no que se refire ao motivo segundo da dita reclamación, ao estimar que non ten encaixe ningún dos supostos previstos no artigo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, sen prexuízo do anterior, tendo en conta as consideracións recollidas na consideración xurídica segunda, apartado C do informe de Secretaría Xeral, aprobar definitivamente o expediente de modificación de créditos número 1/2018 do INORDE, modificando o acordo de aprobación inicial no sentido de habilitar unha partida orzamentaria para a contratación dun patrocinio deportivo no marco do Campeonato de España de Rallys 2018 co obxecto de obter a difusión publicitaria a través deste evento da marca Ourense a provincia termal, quedando aprobado o expediente de crédito extraordinario nos seguintes termos. Cadro que obra no seu poder, cede crédito á aplicación de 100.000 euros na que se preveía unha subvención para asociacións sen ánimo de lucro que estaba destinada inicialmente á Cámara de Comercio e reciben crédito 15.000 euros para gastos de formación de emprendedores, 25.000 para actividades de turismo e 60.000 para actividades deportivas patrocinadas. Cuarto, ordenar a publicación do acordo de aprobación definitiva na forma prevista no artigo 169.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais para a súa entrada en vigor. Gracias, señor secretario. Intervencións dos grupos. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Moi brevemente, simplemente para expresar o noso sentido de voto, que vai a ser a favor da reclamación presentada por Democracia Ourensana e, por tanto, vamos a votar en contra desta aprobación definitiva, como xa fixemos no seu aprobación inicial. Moitas gracias. Sí, Democracia Ourensana. Hola, sí, nada, simplemente decir que en esta reclamación que hizo Democracia Ourensana, que ustedes siempre dicen que Democracia Ourensana no tiene ni idea, que aterrizan en la política sin tener ni idea, y resulta que al final somos nosotros los que en mucho tiempo hacemos unas alegaciones a una modificación de crédito que ustedes hacen, en donde se demuestra, aunque se reía en la Junta de, bueno, en las comisiones, en las juntas, el señor Rosendo, al final, pues, los técnicos de esta casa le tuvieron que decir que efectivamente la reclamación procedía y que realmente se demostraba que estaba mal hecho lo que pretendía hacer este grupo de gobierno de la Diputación del Partido Popular, de querer hacer una digamos, subvención a dedo, porque sí, primero nosotros criticamos que conceptualmente estaba mal hecho, es decir, se le va a dar en torno a 60.000 euros, 10 millones de las antiguas pesetas, a unos participantes en un rally, cuando es absurdo, porque para hacer publicidad Orense, en el entorno del rally no tiene sentido hacer publicidad, porque todo el mundo de los rallies sabe que conoce Orense por el rally de Orense, que es de los más famosos de España. Entonces no tiene sentido, con lo cual es tirar el dinero. Y aparte se hace una subvención en alguien de segunda fila que realmente no tiene tirón. Entonces son 60.000 euros tirados a la basura.
Eso desde un punto de vista conceptual, ¿no? Después, desde el punto de vista técnico, además, también se hace mal. Y esto nos dice qué cantidad de cosas se llevaban haciendo mal en esta Diputación y que realmente ya no solo conceptualmente, sino que además administrativamente también se hace mal. Entonces, esto de aquí tiene que ser hecho, no se puede dar a dedo, tiene que salir por contrato, aunque estamos en contra de que se gaste esta partida de dinero. Estamos en contra de que se gaste esta partida de dinero por la otra vía, por un contrato. Es decir, conceptualmente estamos en contra de ella. Y de ahí también nuestro sentido del voto, que en ese sentido es en contra, claro. Grupo Socialista. Bos días. Moitas gracias. O noso grupo vai a absterse ao respecto por unha ou dúas razóns. Primeiro, que no argumento xurídico do señor secretario que alegaba a favor de subvención, moitos razoamentos a favor das subvencións, tamén esgrimía moitos razoamentos e propostas como contrato patrocinio e ao final reconoceu nas súas conclusións que había que facer a partida orzamentaria como contratación dun patrocinio deportivo no marco do Campeonato de Ralles de España, non? Entón, deulle a razón a reclamación do diputado Pérez Jácome nese apartado 2, pero desestimou as dúas anteriores reclamacións. Unha delas esgrime na súa argumentación no informe xurídico o señor secretario que neste caso os diputados provinciais no tema de que se pedía unha memoria explicativa ou descriptiva da modificación de crédito, o señor secretario di textualmente, neste caso os diputados provinciais que dispuxeron de información suficiente para valorar a modificación proposta como a evidencia propia da fundamentación da reclamación que nos ocupa. É dicir, que dice o señor secretario que, inda que non había memoria descriptiva ou explicativa, que os diputados e o reclamante tiña suficiente información para facer tal reclamación e pedir a memoria explicativa. Nós temos que dicir en este apartado que a explicación que recibimos os diputados e supoño que tamén o reclamante diputado Pérez Jácome foi despois de aprobar a modificación de crédito nos rogos e preguntas en donde o Grupo Socialista a través desta diputada fixo 3 preguntas ao respecto desa modificación de crédito. A respecto dos 60.000 euros para Suzuki para patrocinar turísticamente a provincia, pregúntalle cales son as accións a desenvolver por parte desta empresa para cumprir co obxectivo da promoción turística. Solicito a relación detallada das mesmas en que consiste a dicir no obxecto da súa subvención. Efectivamente, o señor presidente deu unhas explicacións consistente en varios folios detallado, pero sigo dicindo que isto foi a raíz dunha pregunta que lle fixamos desde o Grupo Socialista. Tamén lle pedíamos explicacións detalladas, dado que respecto ao tema dos emprendedores, respecto aos denominados, dicíamos, respecto aos denominados gastos por formación de emprendedores, a que tipo de formación se refiere, cales son os criterios de selección, tamén nos deu información detallada ao respecto. Con relación ás actividades para o turismo, que tipo de actividades están proxectadas, a que ou quen van destinadas. Entonces, por que nos abstemos? Porque si nun apartado lle deu a razón ao reclamante que se vai a tramitar como patrocinio deportivo, pero no tema da memoria xustificativa ou descriptiva as alegacións non nos parecen de todo certa, porque sí que houve esa información, pero esa información foi a raíz destas preguntas que acabo de nomear cando xa terminara o pleno e se aprobara.
E as preguntas foron feitas xa ao final en rogos e preguntas. Por lo tanto, o noso voto vai ser abstención. Moitas gracias. Grupo Popular. Grazas, presidente. Moi bo día, distinguidas deputadas, deputados, medios de comunicación, de información, gráficos, escritos, televisión, público que asiste presencialmente ou indirectamente a este plenario. A verdade é que, señora Gil, que a estima que lle teño, se teño que comprender o que dixo, non comprendería nada, porque, ademais, é tan simple como que o folio dos servicios xurídicos desta Casa, da Diputación Provincial, son 17 páxinas e, polo tanto, libre medios de lelas, conclúe aprobar definitivamente o expediente de modificación de créditos número 1/2018 do INORDE, modificando o acordo de aprobación inicial no sentido de habilitar a partida orzamentaria para a contratación dun patrocinio deportivo no marco do Campeonato de España de Rallys 2018 co obxecto de ter difusión publicitaria a través deste evento da marca Ourense ou Provincia Termal. É tan simple como isto. O sea, aprobar definitivamente a conclusión. E para iso estános aí dicindo que tumba, que dalle, que foi, que tal, que pediu, que preguntas. E é unha aprobación definitiva. Efectivamente, unha vez a aprobación inicial do expediente de modificación dos orzamentos do INORDE, na modificación da base quinte no trámite de información pública, o señor Pérez presente reclamación contra o expediente de referencia. Moi ben, como pode facelo calquera. Pode facelo vostede, eu e incluso un particular. Porque para iso están os expedientes a información pública. Para iso están. E fai unhas reclamacións baseadas en razóns de carácter formal, según pon o expediente, e outra reclamación de orden material, e leo textualmente, solicitando que se deixe sen efecto a aprobación inicial do expediente. Pois tuvo pouco éxito, señor Pérez, porque a conclusión é aprobara definitivamente. O sea, pouco éxito tuvo. Por certo, fixo unha reclamación despois de casi 3 anos, non? Que eu saiba. Bien. Que foi un erro administrativo aprobar como subvención en vez de como contrato? A veces tamén é moi difícil dilucidar, e preguntei, non é? Non sale da miña propia cosecha. É moi difícil dilucidar e diferenciar entre o que é unha subvención e un contrato. Pero non ten maior relevancia, señora Gil, non ten ninguna relevancia, porque o ser Suzuki o único equipo oficial, como está demostrado, é o que habilita a unha adxudicación directa do contrato por negociado sin publicidade. Tan fácil como isto. Polo tanto, o señor Pérez lle preocupa que baixo subvención, según pon de reclamación, a son contrato. Bueno, pois se lle dá razón, pero non cambia para nada, en nada, a decisión política. Polo tanto, xa non vou seguir. Conclusión, aprobar definitivamente o expediente de modificación de créditos. Aquí paz e despois gloria. Nada máis e moitas grazas. Abres unha quenda de intervención dos grupos, se queren decir alguna cousa máis, o BNG non, de Votación Insana. No, decir que el número de reclamaciones no es importante, pero primero, nosotros hemos hecho reclamaciones varias con éxito sin ello, pero hemos hecho más de una, y lo sabes además oficialmente, y la más importante es la de, obviamente, del periódico La Región, que ahora está sub judice, y que son 2.700.000 euros que queréis regalarle a una empresa privada, robándola a todos los orensanos, y eso es el tema. Y por otro lado, me quedo con la palabra que ha dicho Rosendo, y al final le damos la razón al señor Jácome en este tema. Aunque políticamente están a favor del gasto. Entonces, ahí tienes que retractarte las palabras en las que nos decíamos que no teníamos ni idea. Grupo Socialista. Moitas gracias. Señor Rosendo, clarificando a situación, tiveron que darlle a razón ao señor Jácome. É un patrocinio deportivo, non unha subvención, primeiro. Segundo, a primeira apartado da reclamación en donde dice que ten que haber unha memoria descriptiva, eso aí non lle deron a razón. É onde discrepo eu, que realmente os argumentos xurídicos ou os argumentos do informe xurista de que tiña información suficiente detallada sobre a modificación de crédito non son reais, porque sí tiña esa información, pero a raíz de unhas preguntas que se fixeron nese pleno, pero unha vez xa aprobada esa modificación de crédito, e efectivamente a información é posterior, por lo tanto ten o dereito a reclamar se é a memoria descriptiva ou explicativa. Por lo tanto, deronlle razón nunha parte, non na outra. De acordo? Moitas gracias. Grupo Popular.
Só para aclarecer, señor presidente. Vamos a ver, as exposicións públicas, despois de haber aprobado un expediente, están para algo. Por se algo se fixo mal, ou políticamente ou administrativamente, para eso están. E non só son os políticos os que fan as alegacións ou as reclamacións. Pode facela calquer particular, por eso están expostos ao público. Que hubo un erro administrativo, xo dixo o señor secretario, e que a conclusión é aprobar definitivamente o expediente, pois xa está. Pero custa tanto recoñecelo e dicir que non tuvo relevancia ninguna e absolutamente ninguna a nivel político. Pois non sei como yo poderei dicir, pero está aprobado e, polo tanto, os servicios xurídicos así o din e nos así o tomamos. Nada máis. Gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta aprobación definitiva do expediente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. O punto 3 di expediente de modificación de créditos e das bases de execución dos orzamentos do INORDE número 2/2018. Antes de debater sobre este tema, solicito a ratificación para a súa inclusión na orde do día. Votos a favor da inclusión? Unanimidade. Moitas grazas. Señor secretario, señora interventora, ten a palabra. Ben, trátase de aprobar inicialmente o expediente de modificación de bases de execución do INORDE, número 2/2018, onde se modifican dúas novas finalidades e un novo beneficiario. Ninguna modificación cuantitativa. Gracias. Intervención dos grupos. BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Simplemente, bueno, como acaba de explicar a señora interventora, pues modificanse finalidades e identidades dos beneficiarios, co cual xa estaban incluídas no orzamento inicial. Nos, aquí o orzamento, pues, votamos en contra e, desde logo, pues, en coherencia a este expediente de modificación, pues, tamén temos que votar en contra. Moitas gracias. Democracia Orensana. Grupo Socialista. Ahora. Por o mismo argumento que fixo BNG, como votamos en conta do crédito anterior, e este é unha modificación, pois mantemos a mesma coherencia votando en contra. Grupo Popular. Pois ratificar, pero en este caso ratificar políticamente o que xurídicamente acaba de dicir a señora interventora. O contido do expediente non incorpora novos gastos e únicamente se limita a precisar as finalidades ou a entidade dos beneficiarios. Nada máis. ¿Alguna outra intervención? Sí, Democracia Orensana. No, que creemos que se debería abrir un nuevo periodo para hacer alegaciones en el expediente y pedimos eso. Esperemos que se haga, ¿no? ¿Alguna outra intervención sobre este tema? Pois se non hai, rematado o debate, sométese a votación el expediente de modificación de créditos. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Abstencións non hai, queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4. Punto 4 di adhesión ao convenio de colaboración entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias para a recadación executiva dos ingresos de dereito público das corporacións locais. Ten a palabra o señor secretario. Sí, o ditame da Comisión Informativa de Facenda e Economía foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións dos grupos Socialista e Democracia Orensana do BNG, sendo favorable a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a adhesión íntegra da Deputación Provincial de Ourense ao convenio de colaboración entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias para a recaudación en executiva dos ingresos de dereito público das corporacións locais, publicado no Boletín Oficial de Estado número 119 do 19 de maio de 2011, e segundo, remitirlle ao Departamento de Recadación da Axencia Estatal de Administración Tributaria, por conducto da FEMP, a solicitude de adhesión de adhesión plena ao convenio conforme ao modelo de protocolo de adhesión que se inclúe neste. Moitas grazas. Intervención dos grupos. BNG. Moitas grazas. Simplemente para indicar o noso sentido do voto neste punto, que vai ser a abstención. Moitas gracias. Democracia Orensana. Nós tamén nos absteremos neste punto. Estimamos que esta clase de medidas tómanse pois porque a recaudación ejecutiva sempre é impopular, e o que se trata, ou o que debe tratarse, é de que esa administración tan próxima aos cidadáns que é o Concello, pois que non sexa quen lle ten que pôr a mala cara ao veciño para recaudar de forma executiva algunha taxa ou algún impuesto.
Nós non sabemos hasta que punto eso pode ser o desexable ou non desexable, porque, non sei, nunha sociedade madura, ao mellor os cidadáns tiñan que saber que a administración está pas duras e pas maduras, e que do mesmo xeito que lle dá servicios, pois a veces tamén ten que recaudar. Entón, bueno, un pouco, esta é unha medida un pouco para despersonalizar esa forma de traballar. Quen lle recauda de xeito ejecutivo, ao final é unha abstracción lonxana como é a agencia tributaria, en vez de ser aquelas persoas ou aquela administración máis próxima a eles. Bueno, nós ímonos a absteñer, pero, bueno, ao mellor habría que facer algunha reflexión acerca da madurez democrática da nosa sociedade cando se teñen que facer esta clase de cousas. Nada, gracias. Grupo Socialista. Moi bo día. Eu non tiña pensado intervir neste asunto, pero, bueno, despois de escoitar o que comentaron os que me anteceron a palabra, tamén quero manifestar a nosa postura de voto. Nós imos votar a favor, imos darlle un voto de confianza a este convenio. Entendemos que a executiva, sobre todo nos concellos pequenos, neste caso a Diputación leva a recaudación a moitos deles, é un tema complicado non só polo feito de pagar, pola madurez á hora de corresponder coas nosas obrigas, sino por cuestións contables, xurídicas, en si mesmo. Entón, vamos a dar un voto de confianza. Entendemos que isto vai mellorar a recaudación, entendemos que pode ser algo bom. Imos votar que sí. Grupo Popular. Sí, gracias, señor presidente. Bos días, señoras diputadas, señores diputados e demais público que nos acompaña ben presencialmente ou a través de internet. Ben, pois, empezando por a sorpresa que me causa o que di o señor Ojea, isto non se trata de popular ou impopular, señor Ojea, trátase simplemente de justicia social. Se uns cidadáns pagan os impostos ou os tributos, sea cual sea, os demais tamén os ten que pagar. E os concellos pequenos que nesta provincia son prácticamente todos menos o da cidade, necesitan instrumentos de cooperación e de colaboración que é o que fai esta Diputación. E, polo tanto, nós o que vamos a pôr nun ánimo máis, nunha actuación máis de cooperar cos concellos pequenos, como lle digo, é por un instrumento máis á súa disposición para poder recaudar eses tributos que dun xeito ou doutro non se poden recaudar. E tamén para recaudar os propios desta Diputación. Nada máis. Moitas gracias. Algúnha outra intervención sobre este tema? Sí, Democracia Insana. Desde logo, señor Plácido, que, efectivamente, eu xa o dixen tamén na miña primeira intervención, ou xa o sugerín, non sei se me expliquei ben. Efectivamente, a madurez democrática consiste, pois, entre outras cousas, en pagar as propias tasas, non? O que quería dicir é que, a veces, o delegar esta clase de medidas nunha administración máis alonxada da administración local, pois tómase porque esas medidas son impopulares, poden facer perder votos. Entón, bueno, eu non estou dicindo que este mal feito. Efectivamente, dun xeito ou de outro, ao final, pois a administración debe recaudar o que lle corresponde, non? O que decía aquel señor del César, darle al César lo que es del César, non? O que eu estaba facendo unha crítica máis que a clase política á propia sociedade, non? O sea, que a propia sociedade, que a administración local teña que recurrir, pois, ao mellor, por non tomar medidas impopulares ou antielectorales, pois algo tan abstracto como a agencia tributaria. Non, isto venlle de Madrid, isto é a agencia, isto non somos nós, non é o Concello. Ao mellor, unha persoa, digamos, madura, un adulto, pois di, oye, pois, se o alcalde ou se o goberno municipal me embarga da conta isto, pois faino con toda a razón e non teño por que deixar de votalo porque faga iso, non? Esa é a razón da miña reflexión. Nada máis. Unha outra intervención, Grupo Popular. Ben, brevemente, creo que, señor Ojea, vostede non entende o que é o convenio. Non o entende. Vamos a ver, este último extremo que facemos nos concellos, ou a Diputación cando delegamos a xestión e a recaudación tributaria, cando non hai máis remedio. É dicir, primeiro hai un embargo preventivo, hai os recargos, embargo preventivo e todo eso. Logo, cando eso non é posible, hai este convenio que tamén hai un ca Xunta de Galicia, que se poden utilizar os dous. E simplemente, no último extremo,
nada máis. E lle digo, e lle repito, este é de xusticia social, nin de medida popular ou impopular. Quer dizer, todos os ciudadanos temos que pagar os tributos, todos. E non faga usted tan tontos os que non pagan. Seguramente o domina mellor que vostede que eu. Moitas gracias. Rematado o debate sobre esta cuestión, sométese a votación a adhesión a este convenio de colaboración. Votos a favor da adhesión? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que di expediente de modificación orzamentaria por suplemento de crédito e crédito extraordinario número 1/2018. Ten a palabra a señora interventora. Ben, trátase de aprobar inicialmente a modificación número 1/2018, financiada con remanente de tesourería de 14.800.000 euros. Este acordo ten unha emenda da Presidencia onde se detallan determinados axustes de definicións e tamén se detalla que o importe de cooperación a concellos e protección de datos non é 202.200, sino 217.000, que ademais é o crédito que se necesita para o punto posterior, que é o número 6. Gracias. Moitas grazas, señora interventora. Intervencións dos grupos. BNG, cando queira. Moitas grazas, señor presidente. Como xa se explicou, o obxecto deste expediente é incorporar o remanente de crédito que ascendía a máis de 26 millóns de euros do ano pasado, aunque unha parte importante, 11 millóns, hai que incorporalos directamente a este exercicio, o cal nos quedan eses 14.863.000 euros, que é unha cantidade que é, teño que lembrar, sensiblemente superior ao que supón o capítulo 6 de investimentos do Orzamento Xeral do 2018, aprobado alá por o mes de setembro. Nos volvemos a denunciar que este é un mecanismo trampa que este goberno provincial utiliza a cotío e sistemáticamente apróbase un orzamento en setembro e despois modifícase nas primeiras e sucesivas modificacións de crédito ao longo do ano, ainda que este ano, pois, polo que nos anuncian, só vai haber esta, que o que amosa desde o noso punto de vista é que o feito de aprobalo tan cedo é máis unha cuestión estética, ni se afán que ten o señor presidente de figurar o primeiro en todo, que ética ou que operativa. Nada novo, vostede xa dixeron claro o tempo atrás que merece o apoio da Diputación Teno. Nos estamos de acordo, pero cun significado diferente. Non se trata de meritocracia, isto vai de xusticia distributiva e de equidade. Se miramos no dicionario o significado do termo rapiña, atopamos a seguinte definición: roubo ou saqueo realizado con violencia aproveitando un descoido ou falta de defensa. Excepto o emprego da violencia, no resto encaixa perfectamente no que vostedes fan nesta Diputación. Saquean, esquilman, valeiran as arcas públicas en beneficio do seu partido. O diñeiro público é de todos e de todas, independentemente do territorio onde un viva e do partido que te goberne. Aquí queda claro que o diñeiro é de todos, pero non é para todos. Distribúyese de xeito gracioso ou graciable entre uns poucos afortunados que non teñen máis mérito contraído que outros alcaldes ou alcaldesas desta provincia que tamén, e hai que lembralo, foron libre e democráticamente elexidos por os veciños e veciñas. Xa sei que nos van dicir que este expediente beneficianse a alcaldías de todas as cores e que vostedes teñen máis alcaldías que a ninguén. O de sempre, o argumento habitual, unha mentira e unha media verdade. As alcaldías de outras cores levan meses petando nas portas desta institución porque é a única saída que vostedes lles ofrecen, porque tamén teñen que gobernar para unha veciñanza que demanda investimentos, melloras e ademais teñen dereito a parte dos recursos que manexa esta Diputación. Non son máis, pero tampouco son menos. En todo caso, e para que non teñan a tentación de manipular a realidade, xa lle vou explicar eu que no caso, por exemplo, da subvención do Concello de Verín, que é a máis cuantiosa deste expediente, correspóndese co cumprimento dos acordos do convenio asenado no seu día por Xunta, Deputación e Concello para a construción do auditorio, cantidade que xa adiantou o propio Concello. No caso de Castrelo de Miño, os 100.000 euros son os 100.000 euros do ano pasado, que quedaron sen efecto ao ter que solicitar unha prórroga ao Concello porque tiveron que modificar o plantexamento inicial do proxecto ao tratarse dunha instalación antigua e, sobre todo, pola seca e o descenso do nivel do río, cuestión polo que se incorpora ao orzamento do 2018 a través deste expediente. Neste expediente, por certo, atopamos cuestións que tamén nos chaman poderosamente a atención. Algúnas delas xa temos denunciado e xa nos temos posicionado ao respecto en outros plenos, coa compra do arquivo, a subvención á Fundación San Rosendo, outras teñen unha motivación claramente político interno partidaria, como, por exemplo, a inxección
ao Concello de Xinzo de Limia, nada menos que 10 subvencións consecutivas no mesmo expediente por un importe de 222.000 euros. Imaginamos que será para tapar a situación lamentable e bochornosa que le van ofrecido vostedes ali recientemente e, ao mellor, pois tamén para potenciar a súa candidata a alcaldía. En definitiva, estamos no de sempre. Nós ofertamos unha saída a través da emenda aos orzamentos e do pleno extraordinario para que abordasen unha verdadeira renovación desta Deputación aprobando un plan único tal e como fan xa o resto das diputacións do país. É preciso que unha provincia que se está caendo a pedazos, que non nos fartamos de denunciar, na que a desertización está a ser unha dramática realidade, crear as condicións para que as persoas poidan vivir en condicións dignas, con servicios e infraestructuras do século XXI, e para iso compre que os concellos poidan dispor de recursos e dentro da súa autonomía destinalos ao que consideren prioritario e necesario. E porque resulta de xustiza, xa lle adiantamos que vamos a continuar a loitar e a reclamar da Deputación de Ourense un trato xusto e igualitario a todos os concellos da provincia, para que máis alá da cor política que ostenta a responsabilidade de gobernalos, os cidadáns e cidadás deses territorios teñen dereito a que os recursos públicos, os recursos de todos e de todas, se repartan de xeito obxectivo e responsable na procura dunhas mellores condicións de vida. Desde logo non fai falta nin decir que vamos a votar en contra. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, hola. Recuerdo una vez en la película esta de Drácula que decía desde la iglesia, nos enfrentamos a Satanás, y decía cómo era Satanás, mezcla verdades con mentiras. Tal. Bueno, aquí nos enfrentamos, en este caso a José Manuel Baltar, básicamente a un infantil crónico. Una persona infantil crónico en el sentido de que tiene caracteres de la infancia, de lo que es la infancia, la inconsciencia, de cuando se dice soy el primero en esto, en temas irrelevantes, en lo que realmente le gustan más los temas irrelevantes, que a un niño un juguete, ¿no? Entonces, en sus paranoias, llegó a decir que Orense, un día en un congreso, era la provincia más internacional de España. Y cuando le dijeron, al cabo de la charla, al señor Baltar, ¿por qué dijo que Orense es la provincia más internacional de España? Dice, es la que más kilómetros tiene pegado con Portugal, de toda España. O sea, tiene así paranoias de estas, ¿no? Entonces, una de sus paranoias, aparte de decir que después de Estados Unidos en un tema que había hecho con Kennedy, Europa era la primera, no sé qué, Orense la primera, todas estas historias, es donde más tiempo estuvo la Vuelta Ciclista a España, estuvo 4 días en Orense, nunca estuvo, le gustan todo el rollo decir, soy el primero en tal. Sin embargo, lo importante sale hoy en el Faro de Vigo y esto demuestra quién es José Manuel Baltar, es decir, es donde meto lo importante, ¿no? Otra de las cosas que dice, antes de enseñar esto aquí, es que quiere decir, soy el primero de España en hacer presupuestos. Y la pregunta, y aquí es donde digo que es un infantil crónico, es decir, bueno, ¿y qué? Lo que importa es que hagas los mejores presupuestos de España. Pero ser el primero de España en presentar presupuestos, colgarte una medalla, es un niño pequeñito. Fui el primero en vestirme. Pues tiene estas características. Soy el primero en hacer los presupuestos de España. Y después, como los hace mal, tiene que hacer modificaciones de crédito además engañosas, porque, por ejemplo, mete en la subvención, por ejemplo, de la Mostra de Teatro de Rivadavia, es un convenio, ya tenía que venir figurado en los presupuestos, pero lo mete ahora aquí para decir como quieren, mirad qué bueno soy, que doy esto a Rivadavia. Otros convenios como tiene el campo de fútbol, también de Rivadavia, cosas que tiene obligaciones, las mete aquí en esas historias, ¿no? Entonces, los presupuestos realmente lo que hace, los hace mal, por eso tienen que hacer modificaciones de crédito constantemente, pero se cuelga la medalla de niño pequeño, fui el primero en bajar al patio. Yo recuerdo cuando estudiaba solfeo, en el conservatorio, en un piso que estaba allí en Capitán Eloy, que ahora llaman de Concordia, pues era un piso de estos destartalado, y jugábamos por quién era el primero en salir de la clase. Teníamos 7 años, pues ya ves, ¿no? Pues igual, soy el primero en hacer los presupuestos. Pero la noticia viene hoy aquí, y es lo que realmente importa, ya había salido, pero hoy la resalta más en el Faro de Vigo. Orense es la única provincia española en la que hay más población inactiva que activa. Aquí lo dice el Faro de Vigo. Lo repito, Orense es la única provincia española, tal. Bueno, pues esta es la medalla de José Manuel Baltar. Esto es lo que es importante. Todo lo demás es cuento, chino. Es decir, es el niño que suspende todas las asignaturas y dice, fui el primero en salir al patio. Pues es lo que hace José Manuel Baltar, un infantil crónico al frente del PP. Que claro, por supuesto, en cuanto ahora el PP venga la tendencia a la baja, él dirá, no, es que ahora la bajada de votos no es culpa mía, es culpa del PP nacional. Sin embargo, cuando el PP sube, dice, fue gracias a mí. Pues esta es la historia. Orense es la primera. Por cierto, el otro día venía también una noticia en la región que era fascinante, ¿no? En el Faro de Vigo, que ponía, Orense es la provincia en la que más descendió al paro de España, en los jóvenes. Y luego ponía por debajo, influyó que la mayoría tuvo que emigrar. No, claro, si emigran, aquí no queda nadie, no hay paro, ¿no? Pues esta es la historia. Bueno, pues vamos ya al grano.
Una de las cosas que tiene por colgarse una medalla de infantil crónico es que hace una amortización de deuda de 4 millones de euros para cancelar deuda con los bancos. Y lo hace mucho más rápido de lo que normalmente en la programación se debería hacer. ¿Por qué? Porque una diputación tiene un presupuesto para gastar dinero. Y luego quiero que me lo explique Plácido. Ese dinero es para los ciudadanos, no es para colgarte medallas. ¿Y el qué hace? Apresura a cancelar la deuda, no gasta en inversiones, y apresura en cancelar la deuda para colgarse la medalla de que en las elecciones de 2019, el año que viene, diga, hey, la diputación deuda cero, lo conseguí, soy un gran gestor. Pero eso no es mérito ninguno, porque el dinero público que utiliza no lo genera él. Y entonces, claro, si uno no gasta en inversiones, te queda remanente de crédito y amortizas deuda, no hay ningún secreto. Y llegó a hacer un razonamiento falaz, absurdo, es increíble como en la política florecen los razonamientos falaces. Una vez Plácido, que dijo, queremos amortizar deuda, y digo yo, coño, pues que si amortizar deuda no haces inversiones. Y dice, señor Jácome, o que vamos a hacer é amortizar deuda, en o 2019 tenemos deuda cero. E a partir de aí, como xa non hai deuda, teremos moitos cuartos para inversións. Fíjate la contradicción, coño, pero entonces está reconociendo que las inversiones son importantes. Entonces, ¿por qué las dilatas? ¿Por qué dilatas, retrasas las inversiones? ¿Por qué las quieres hacer a partir del 2019 cuando Orense está en peligro de extinción? O sea, tú quieres hacer las inversiones cuando en Orense no quede nadie. ¿Para qué? ¿Para hacer un museo? Oye, tú quieres hacer de Orense Lobios. Y Lobios, el sitio obviamente del que tú eres alcalde, sufre una gran despoblación. Perdona, Muiños. Iba a decir Muiños. No, iba a hacer, oíste, en la película esta de americana que estaba uno dando una charla y dice, voy a hablar yo aquí que yo estoy haciendo premedicina. Y le dicen, pero tú no estás haciendo prederecho. Y dice el tío, es que mardá. Se le dice, es que mardá por la zona, ¿no? Entonces, sufre una gran despoblación y por mucho que inviertas allí, tú no atajas el gran problema demográfico. Y tú parece que quieres extender el modelo Lobios o Muiños, ¿no? Los Xerés a toda la provincia. Oye, pues no, macho, vamos a intentar frenar esa sangría y esta noticia es la clave. Entonces, si tú retrasas si tú ahora amortizas deuda, que le das dinero a los bancos, para luego hacer inversiones en el 2019, es absurdo. Porque si reconoces que las inversiones son buenas, ¿por qué no las haces ya? Es totalmente absurdo. Simplemente es para colgarse la medalla a esta persona. Entre las inversiones que tiene, pues le mete 50.000 euros al termalismo. Ay, que me cayó eso. 50.000 euros al termalismo. Y ya hemos visto que hemos enseñado estos días en Hora de Televisión realmente lo que es el termalismo, un plan termal de Orense que tiene un camino de cabras para llegar a las termas, un camino de cabras. Y entonces, para que invierte 50.000 euros, todo esto casi todo va a publicidad, ¿no? Esto demuestra lo que es Orense Termal, un documental que es termalismo rico, termalismo pobre, y que pueden ver en YouTube, que es fascinante, porque incluso Chávez nos da un baño. Entonces, tenemos realmente inversiones que son realmente hirientes, ¿no? El Rally Mix, vuelve a hacer lo del Rally Mix, no, 12.000 euros. Los expertos nos dicen que esto cuesta hacerlo a la mitad, él paga el doble por eso. Le da 400.000 euros a la Fundación San Rosendo, que es increíble porque está todo dentro del grupo que luego llaman, bueno, que se desvía el grupo Caldaria, en muchas historias, que ahí sí que tienen buenos accesos con el dinero de todos los orensanos para el parking del balneario de Arias, y realmente la Fundación San Rosendo y todo eso. Y yo me pregunto, con todo el dinero que se le da, ¿por qué a los mayores de esta provincia, cuando tienen que ir a un geriátrico, le cobran 1.300, 1.400 euros? Perdona, con las subvenciones que se llevan dado desde la Diputación, bien primero podían ser públicos y segundo, bien se podía pagar realmente precio de low cost, obviamente estando en magníficas condiciones. Porque no tiene sentido que se le estén dando tantas subvenciones a la Fundación San Rosendo para que luego el precio sea igual que una residencia en la que no tiene subvenciones. Entonces realmente aquí alguien se está llevando el dinero, aparte de todo el poder que se lleva, ¿no? Gastos de mantenimiento dun museo de Alferoía 40.000. Non é que se gasten 40.000 euros en hacer un museo, é que o gasto de mantenimiento 40.000 euros o ano, que son 3.000 euros ao mes. Oye, de verdad, isto é realmente para alucinar os gastos que hai aquí. Gasto de financiamiento da Casa da Viúva, 15.000 euros. Organización Festa de Batalla en Pazos, 20.000. O sea, aquí se gasta con una alegría que mete miedo, ¿no? Lo que me llama la atención, obviamente, y bien resaltado de los 400.000 de la Fundación Auditoria, es que también se gasta en un auditorio de Berín 530.000 euros. Esta provincia no necesita más auditorios, ¿eh? Esta provincia no necesita más auditorio. Lo que esta provincia necesita es investigación y desarrollo. Y los auditorios, obviamente, es un servicio. Pero esta provincia no necesita servicios. Necesita crear riqueza. Entonces, con los servicios que se da de realmente delicatessen, como aquí, pues oye, como el Teatro Principal. Gastamos en el Teatro Principal 1 millón de euros al año. Y en el banco y en el edificio de Valcárcel, que está al lado, cultural, otro millón. Pero es que en el auditorio se gasta otro millón de euros. Oye, Orense no, este tiene que gastarlo en I+D, no lo puede gastar realmente como si fuéramos aquí Dubái en espectáculos, ¿no? Entonces, Orense realmente no necesita más auditorios, ahora mismo no, lo que necesitamos es, algo que cree riqueza, y esto obviamente un auditorio no crea riqueza, es un servicio a los ciudadanos, pero yo creo que ahora tenemos que dar la vuelta a la tortilla, no más servicios y vamos ya a crear riqueza.
¿Qué podemos tener por aquí? Bueno, pues nada, pedimos otra vez otros 200.000 euros a la residencia de tercera edad, aparte de las 400.000 que iba para la Fundación San Rosendo, Fundación Gabela 100.000 euros, Fundación Sotelo Blanco 25.000 euros, Fundación Venantes Alcines 20.000, también torneo de debate Ourense Termal, para un debate, para organizar un debate que se puede organizar gratis, se gastan 20.000 euros, que son 3 millones de las antiguas pesetas, así se gasta el dinero en la Diputación, ¿no? Y bueno, y luego en Expo Ourense gastan 70.000 euros, que es uno de los mayores cánceres de Ourense. Junto a la región, junto a los actos culturales del Teatro Municipal y tal, y Expo Ourense estamos hablando de los mayores cánceres que hay en esta provincia. Las ferias, hoy en día que con la era Internet las ferias están disminuyendo en todos lados. Alemania, que solamente tiene 2 ferias rentables, y aquí en España pues hay unas 300 recintos feriales, todos deficitarios en España, y queremos darle dinero a un muerto simplemente para... Es una fundación sin ánimo de nóminas, es una fundación sin ánimo de lucros Ourense, pero es, como digo yo, con ánimo de nóminas. El dinero se lo gastan en nóminas y en los proveedores. Esta fundación Ourense no puede tener dinero, sus proveedores sí, y ahí es donde está el tejemaneje. Y de nosotros de aquí pedimos ahora la retirada, porque tiene un gasto de 900.000 euros para pagarle un anticipo a la región. Esta Diputación decidió comprarle el archivo histórico de la región por 2.700.000 euros en pago fraccionado, 900.000 euros cada año. ¿Por qué se le paga fraccionadamente cuando la región tenía dinero y no se lo pagó? Porque así tiene controlada la región, para que la región, como tiene que tener este pago ahora de 900.000 y el año que viene 900.000, el año que viene son elecciones. Entonces lo tiene controlado para las elecciones, para que la región, más o menos, pues obviamente tenga que obedecer la línea editorial que marque este señor. Si le paga 2.700.000, si se lo hubiera pagado el año pasado, o mellor a región gastaba os cuartos e despois arrimaba o PSOE o quen fora. Pero, tendo que depender deste home, e lle tan que dar 900.000, deu 900.000 ano pasado, vai dar 900.000 vai dar 900.000 nas eleccións do ano que ven, a región, como se suele dicir vulgarmente, ten acogida por os huevos. Entonces, por eso fai este trámite así. Pero a región basouse nun informe que estaba tasado en 3.800.000 e que deixábase con desconto en 2.700.000. Y aquí es donde hoy Democracia Orensana va a revelar una primicia de un papel que ya tienen los medios de comunicación y creo que ya tienen los portavoces de los grupos. Y es una exclusiva que ahora revela Democracia Orensana de un tema que está subjídice y dice lo siguiente. Ustedes saben que esta institución, con dinero público, pagó por la región, por un informe que nosotros queremos a toda luz es fraudulento, 2.700.000 euros, ¿vale? Que son 450, ¿cuánto es? 450.000 de pesetas de las antiguas setas más o menos. Bueno, pues Democracia Orensana saca hoy a la luz un informe de la Xunta de Galicia, atención, en la que dice lo siguiente. Habla de lo que es el composto de la colección completa encadernada del periódico de la región, la edición encadernada, y también de la edición internacional, de las dos, de la región y de la edición internacional. Y entonces dice que, a vista de documentación presentada en un marco competencial establecido por el decreto, 122/2012 de maio, por lo que se aproba o regulamento con funcionamiento total, que os técnicos e os peritos da Xunta de Galicia determinan que el archivo histórico de la región cuesta 150.000 euros, oficialmente. Para mí, cuesta cero, porque como ya está en la biblioteca pública, ya lo tienes ahí gratis, pues cuesta cero. Pero en cualquier caso, la Xunta dice que cuesta 150.000 euros y ustedes han pagado 2.700.000 euros. Estamos ante una estafa producida por ese hombre. Estamos ante una de las mayores malversaciones de fondos públicos que ha habido en la provincia de Ourense, y lo desvela hoy Democracia Orensana. La Xunta de Galicia dice que el archivo histórico de la región de 2.700.000 cuesta 150.000. Le he entregado una copia al señor Plácido, que es el portavoz, otra al PSOE y otra al Bloque. Por eso hoy, en base a lo que es el artículo 92 del ROF, donde se puede pedir la retirada de algún expediente, a efecto de que se incorporen al mismo documentos e informes y también que el expediente quede sobre la mesa, aplazándose su discusión para la siguiente sesión. Por eso, desde aquí, apelamos al señor secretario, en base a este artículo 92, para pedir que se incorporen obviamente esos informes y que se retire de la orden del día este punto de votación. Porque si no, una vez que ustedes han sido informados de esta estafa, nosotros le pedimos que esto se informe y se pare hasta que venga un informe, señor interventor. Si no, todos ustedes podrían estar incurriendo en un delito penal. Los 14 del Partido Popular que están ahí, que van a votar a favor, estarían incurriendo en un delito penal y nosotros llevaríamos a los 14 ante la justicia. Así que... non sei de que pero vamos a ver, de que te ríes se tes aquí un informe da Xunta, señor Pablo? De que te ríes? Sabes a que me recuerda cuando te ríes? A la Cifuentes el otro día. Lo que más me impresionó de la Cifuentes el otro día cuando dimitió es que sonría cuando decía, dimito y presento emisión, ya no espero el 2 de mayo. Y sonría como una psicópata. Este falla igual. Estou lle dicindo a estafa que hai de 2.700.000 que a Xunta di que son 150.000 e rise. Eche boa gracia. Dillo a xente que está no paro, que non ten para comer. Dillo. Ríete desa xente. Ríete desa xente. Entonces, en base a eso, le queremos decir al señor secretario que queremos pedir esa votación de que se retire el orden del día, porque estamos ante una estafa manifiesta de un tema que está subyúdice. Nada más en la primera intervención. ¿Grupo Socialista?
Xa está. Bueno, pois moitas gracias, señor presidente. Estamos, sin dúbida, ante o asunto máis importante dos que vai hoxe ao pleno, porque trata de como se reparten preto de 15 millóns de euros do remanente desta Diputación. Non é un tema menor, porque a través deste reparto expresa o xeito de gobernar con estas decisións que se toman aquí e que van aquí refletidas. Por eso nos gustaría, xa nos queixamos na comisión, que este asunto non entrase na comisión por urxencia, ni que tampouco tivese as consecuentes ou as conseguintes emendas e modificacións. Reflite un pouco pois a improvisación e o modo atrapallado, e a falta de previsión e o modo atrapallado de como foi feito. Pero, ademais disto, para non caer no de todos os anos nos argumentos xa tan manidos e xa ditos e xa expostos unha vez tras outra, nos vámonos centrar en dous aspectos moi concretos para non repetirnos. A primeira é unha pregunta: os 17 concellos que non aparecen da provincia, que non aparecen agraciados aquí neste sorteo de lotería primaveral, son Allariz, Baños de Molgas, Parco de Valdeorras, Beade, Calvos de Randín, Carballeda de Avia, Coles, Manzaneda, Maside, Paradesil, Pereiro, San Xoán de Río, Sandiás, Taboadela, Viana do Bolo, Vilar de Barrio e Vilariño de Conso. Estes concellos non lle trasladaron as súas demandas, porque na memoria menciónase que a cooperación provincial cos concellos segundo as necesidades e demandas recibidas. A nosa pregunta é esta: se estes concellos non as trasladaron, non se recibiron, porque se é imputable aos concellos, nós nada temos que decir. Agora ben, e incluso máis, estaríamos dispostos, se isto fose unha votación separada do diñeiro que vas para os concellos, estaríamos dispostos a votar a favor. A autonomía municipal, como ten dito en varias ocasións o señor portavoz do Partido Popular. Agora ben, se non é así, nós non podemos votarlle a favor. Por qué? Porque seguimos co de sempre. Seguimos con reparto sin que existan uns criterios obxectivos previamente acordados. Eso con respecto aos concellos. O que xa non vemos tan ben e tamén nos leva a votar en contra é o reparto que se fai a outras entidades privadas, asociacións. Entendemos que non entra dentro do obxecto dunha diputación, que é axudar aos concellos desta provincia, sobre todo aos máis pequenos, a casi todos, menos un, que son os que teñen menos de 20.000 habitantes. Non entendemos, xa se mencionou aquí, que fai esta institución financiando a unha entidade privada para a construción dunha residencia. Por que temos que destinar diñeiro público para construir unha residencia a unha entidade privada? Por que? Eu creo que debemos ir cos tempos e ir hacia modelos de reparto, xa o dixemos aquí, xa aludiu tamén quenes me precederon no uso da palabra, incluso en agosto do ano pasado tratouse aquí unha moción extraordinaria, nun pleno extraordinario, sobre un reparto obxectivo de diñeiro e de fondos públicos. É preciso rematar con ese reparto clientelar, que os concellos poidan, xa se dixo tamén, planificar, saber co que contan sin necesidade de andar a pedicha. É isto imposible? Eu moito me temo que non, porque outras diputacións foron capaces de facelo. E se outros foron capaces de facelo, sen ir máis lonxe, as tres galegas que nos están dun exemplo, coido que nós tamén. Que falta? Algo moi sinxelo, vontade política de querer facelo. Presumimos de modernidade, de intelixencia, como seguramente se fale máis adiante neste pleno, pero incluso tamén de xustiza distributiva, escoitei falar eu aquí, só nos falta unha cousa: selo. Ser do que presumimos. Dicirlles tamén que nós presentamos unha emenda, se aí se anticipo as nosas disculpas, foi-nos imposible facelo onte porque nos fallou a impresora e non houve maneira de facelo. Creo que a teñen vostede no seu poder. En todo caso, como foi entregar a tarde, é moi sinxela, léollela. O que pedimos é que se suprima a aplicación, non leo os números, de suplemento de crédito da amortización do capital vivo, a amortización do préstamo do BBVA, por importe de 4.200.000 euros. En base a que, tal e como refliten os informes pertinentes que temos escoitado en comisións, a amortización prevista resulta antieconómica, dada que a porcentaxe negativa dos xuros que se está aplicando, menos 0,25%.
E tamén propomos que coa supresión desa cantidade antes sinalada, 4.200.000 euros, se elabore un plan complementario de cooperación cos concellos, de xeito que se reequilibren as cantidades asignadas mediante subvencións aos concellos na modificación orzamentaria, nesta que tratamos 1/2018, de forma que se asegure que todos os concellos da provincia reciban, como mínimo, 70.000 euros con cargo ao remanente de tesorería do ano 2017. Repito unha vez lida, que se suprima a amortización de débeda da modificación, eses 4.200.000 euros, e que en plenos vindeiros ou en modificacións vindeiras se elabore con ese diñeiro un plan complementario de xeito que todos os concellos da provincia reciban como mínimo, contando esta modificación, e a seguinte como mínimo uns 70.000 euros. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Pois ben, unha vez máis, señores da oposición, tamén no ano 2017, xa sei que non lle gusta que lle recorden isto, xestión brillante da presidencia desta Diputación e do seu equipo de goberno, como non podía ser de outra maneira que a colaboración necesaria e imprescindible dos técnicos desta casa, cada un na responsabilidade que lle corresponde. Froito desa boa xestión é o importante remanente de tesourería do que hoxe estamos a falar, e o facemos, como non, seguindo a folla de ruta do mandato que está a punto de rematar e que non é outra que o Plan Ourense 15-19, que recordo foi co que o señor presidente se presentou a estas eleccións e que eu sepa foi o único que presentou un programa antes das eleccións. E miren vostedes, o endebedamento da institución reduciuse dun xeito espectacular nos últimos anos, pasando do 116% do ano 11 ao 11,68% a día de hoxe. E será cero, como así di o plan ao que me referín, e temos repetido moitas veces, cando teñan lugar as vindeiras eleccións locais en maio do ano que ven. E aquí quero apostillar, non quería entrar en ocurrencias, porque vexo que xa hai bastantes, como é menester, pero bueno, eu quero recordar a vostedes que a normativa que nos obliga a todos, señor Pérez Jácome, señor Fraga Cibeira, que nos obliga a todos, a Lei de Estabilidade Presupuestaria está aí, o teito de gasto está aí, as obligacións de déficit están aí, e a regla de gasto tamén. No, vexo que incluso algún alcalde non me entende, eso xa é máis grave. Contamos un ano máis, como xa dixen, con un remanente de tesourería espectacular. Recórdolles que no ano 2015 foi de 26,7 millóns de euros, no 2016 22,4, e no ano 2017 que nos ocupa 26,4. Debo destacar tamén que a día de hoxe estamos xa nunha cifra récord, que é moi importante isto, no prazo de pago a proveedores, pasando de máis dos 180 días do ano 11 a menos de 30 no último ano. E centrándome xa no expediente que hoxe presentamos neste plenario, permítame que lle recorde, como xa se dixo aquí, que ascende a 14,9 millóns de euros aproximadamente, financiados íntegramente con cargo ao remanente de tesourería para gastos xerais de 2017, destinándose 10,5 millóns de euros a suplementos de crédito e 4.378.000 para créditos extraordinarios. Tiveron vostedes, como é menester, a súa disposición a memoria proposta da Presidencia, o informe favorable da señora interventora e tamén o ditame favorable da Comisión Informativa Especial de Contas e Permanente de Economía e Facenda. Os nosos argumentos, quede claro, os do presidente e os do seu grupo de goberno, como xa dixen en outras ocasións, son claros e determinantes. Todas as nosas actuacións están encamiñadas a conseguir a máxima cooperación cos concellos, nas obras e tamén nos servicios da súa competencia, pero tamén, e recalco isto, como non podía ser de outro xeito, con outras entidades e colectivos que, por o que vexo, poñen en duda que, sin lugar a dudas, para nós, desenvolven unha importante labor social e incluso empresarial en favor da nosa provincia. Parece que algúns de vostedes non o queren recoñecer. Sin ánimo de ser repetitivo, e unha vez vista a emenda de corrección de erros da Presidencia, que tamén se citou aquí, que se nos facilitou con tempo suficiente o pasado mércores, permítame que destaque o seguinte. Por un lado, suplementanse distintas partidas do orzamento para gastos en investimentos en medio ambiente,
con algo máis de 300.000 euros para cofinanciar proxectos de 2 concellos concretamente que a Confederación Hidrográfica, Pobra de Tribes para mellorar o seu abastecemento 238.000 e Vilamarín 70.000. Para Termalirmo 50.000, causa que sempre lle fai moita gracia e gracia entre comillas ao señor Pérez Jácome. Acción Social 472.000 en cooperación cos concellos 5.083.000 ao que logo me referirei. Suplementanse tamén a partida de amortización de préstamos por un importe de 4.200.000, o que nos permitirá amortizar, xa vexo que para algúns de vostedes non é importante, na súa totalidade o préstamo concertado no seu día co Banco de Crédito Local BBVA. E, por outro lado, xenéranse créditos extraordinarios para promover ou desenvolver, entre outras, as seguintes actuacións en concellos, ben para gastos correntes ou ben para investimentos. Para gastos correntes, debo destacar o Plan Provincial de Cooperación cos concellos e coas mancomunidades para a súa adaptación ao Reglamento de Protección de Datos por 217.000 euros, o que xa se referiu o meu compañeiro señor Pumar. Créditos extraordinarios tamén para actividades culturais, en especial mención para o Plan Cultural de Baltar, 40.000, Plan Cultural de Cortegada, 30.000, Campamentos Ourensanía en Muiños e non en Lobio, señor Pérez Jácome, 50.000, Programa Castro Caldelas Medieval, 15.000, e para a dinamización do Castelo, 40.000. Tamén para traballos medioambientais en Padrenda, 30.000, funcionamento do Centro Agroforestal de Riós, 30.000, o funcionamento do Museo da Limia en Vilar de Santos, 12.000, entre outros. E para gastos de investimentos en concellos, xenéranse igualmente determinados créditos extraordinarios que ascenden a 2.090.000 na súa totalidade e que, detallados por concello, figuran na proposta da Presidencia que obra, como xa dixen antes, en poder de todos vostedes. Concédense axudas, aquí xa se referiron por exclusión, eu vou por adición, concédense axudas a 74 concellos, señor Fraga Cibeira, e tamén á entidade local Menor de Verán, si ben polo seu importe total merecen especial mención as concedidas aos concellos de Monterrei, 203.000 en conxunto, a Veiga, 213.000, Barbadás, 200.000, Os Blancos, 200.000, Castrelo de Miño, 100.000, Cortegada, 250.000, Ribadavia, 230.000, Berín, 530.000, ou Xinzo de Limia, 223.000, que, por o que vexo, ao señor Rodríguez Suárez non lle gusta que lle demos axudas ao seu concello. Espero que os cidadanos de Xinzo lle sepan valorar. Repito tamén que atendemos as peticións, unha vez que o señor presidente as valorou conxuntamente con nós e cos técnicos desta casa, de 74 concellos, quedando moi poucos, e digo moi poucos, non todos os 17, en lista de espera e por distintas razóns que non hai ningún inconveniente en explicarllas no seu momento, señor Fraga Cibeira. Pero xa como avancei anteriormente, tamén se lle prestan axudas a outras entidades e asociacións que veñen facendo un gran labor para o progreso e benestar dos ciudadanos desta provincia, que por o que vexo algúns de vostedes non o recoñecen así. E sin ánimo de aburrilos, pero si de informar a poboación en xeral, permítame que destaque as seguintes. Para gastos correntes, en unha labor de acción social, concédenselle 15.000 euros á Asociación de Empresarios de Berín, 100.000 á Fundación Gabela de Persoas con Discapacidade para Enfermidade Mental. Para actividades culturais deportivas concédense, entre outras, as seguintes. A Coral Liceo Ourense, 15.000. A Fundación Sotelo Blanco, para o Museo Arqueolóxico Ribeira Sacra, 25.000. Para a Fundación Venancio Salcines, o Torneo de Bato Ourense, 20.000. Queixume dos Pinos, actividades no aro 18, 20.000. Federación de Judo, 6.000. Asociación Ourensana de Xadrez, 7.000. Especial Olímpics, 10.000. Club Natación Sincronizada de Ourense para participar no Campeonato de España, 13.000. Expo Ourense, 70.000. Xa o dixo o señor Pérez Jácome que non lle gusta nada eso. Federación Galega de Atletismo, Campeonato Galego e Nacional de Pista Coberta, 8.000. Espero que isto sí lle gusta porque el practica habitualmente. En canto ás axudas a entidades e asociacións para gastos de investimentos, teño que destacar tamén as seguintes. O Bispado de Ourense, 122.000, para arranxos de varias iglesias en Carballiño, Agudiña,
Pereiro de Aguiar, a Cela en Lobios, non en Muiños, señor Pérez Jácome, e tamén en Quintela de Leirado. Algo teria que ver aquí o señor Pérez, don Pablo. A Asociación Española contra o Cancro para arranxos na súa sede, 60.000. A Fundación San Rosendo para a residencia de maiores en Lobios, pois sí, 400.000. Importante labor social. A Asociación de Veciños de Moás en Paderne de Allariz, 18.000. E a Fundación Aquis Querquernis en Bande para continuar as excavacións do campamento romano, 63.500. E non olvidemos tampouco as axudas ás mancomunidades de concellos da provincia, a 7 das 8, por un importe total de 230.000. E para rematar, debo dicirlles que na memoria proposta da Presidencia figuran tamén diversas modificacións ou cambios no capítulo 4 de gastos, non por capricho, senón solicitados polos propios concellos que a Presidencia atende na súa totalidade respectando, como ven sendo habitual, a autonomía municipal. E con respecto ás súas emendas, tres, quero recordar, algunha nin siquiera a teño diante, anunciolles que non as imos aceptar por razóns obvias e, xa digo, vin aquí demasiadas ocurrencias na miña segunda intervención, entrarei en algunha delas, pero, bueno, simplemente por apostillar algo, señor Rodríguez Suárez, plan único, sorpréndeme que sigan falando deso, cando en Lugo, que agora cita moito Lugo, pero cando en Lugo vostedes co-gobernaban en mellor armonía que a hoxe, non se acordaron do plan único. Xa hai que un día lle dixen as subvencións que iban para o BNG, para o PSOE e as que iban para o PP. Agora, como non hai máis remedio, hai que fer plan único, porque non hai máis remedio. O da Lei de Estabilidade Presupuestaria xa lla citei, creo que non se me entendeu, e logo, por señor Pérez Jácome, non confunda a cidadanía, que usted é un verdadeiro experto neso, e yo valoro, pero non yo comparto. Non confunda a cidadanía o que nós fixemos con eso do informe que vostede citou. Nada que ver o que fixemos nós co que diu o informe. Nada máis. Moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente, porque despois de 3 anos con estes debates reiterados ano tras ano, isto, pois, ainda que é un punto importante, como dicía o portavoz do Partido Socialista, de feito, quizá é un dos puntos máis importantes do orden do día de hoxe, non deixa de ser pois moi frustrante, porque son dar cabezazos contra a mesma parede que non hai maneira de ablandar. Vou simplemente a apostillar ou para contestar 3 cousas nas que se referiron a mí indirectamente. Dice o portavoz do Grupo Popular que parece que non me gusta que lle den axudas a Xinzo porque vou a votar en contra. Mire, vou a votar en contra porque non consiste ou non é o caso os 220.000 e pico, 223.000 euros que van para o Concello de Xinzo, senón pois como se reparten os cartos, como se reparten os recursos, como vostedes gestionan de xeito clientelar os recursos de todos os cidadáns da provincia de Ourense. Entonces non me particularice no tema de Xinzo, porque mire, se me gusta que den axudas ao Concello de Xinzo, que nós propoñamos un plan no que o Concello de Xinzo, en concreto, iban a tocar 540.000 euros todos os anos. Todos os anos o Concello de Xinzo iba a poder dispoñer, se aprobara ese plan único que a vostedes, do que vostedes tanto renegan e que a vostedes non lles gusta nada, entendemos moi ben, porque o Concello de Xinzo podría contar e dispoñer e incorporar ao seu orzamento a día 1 de xaneiro 540.000 euros cos que podría planificar, cos que podría decidir investimentos, decidir prioridades, como decía na miña primeira intervención, que podrían, sí, realmente contribuir a mellorar as arcas do Estado sin que o alcalde de Xinzo de turno pois tuvera que vir aquí reunirse co señor presidente e trasladarlle esas propostas para ver se graciosamente pois lle encaixaban ou non. Yo mesmo que falamos do Concello de Xinzo, pois falamos do resto dos concellos de toda a provincia de Ourense. O plan único que nós defendemos, que seguimos defendendo, que na provincia de Lugo acaban de aprobar fai 2 meses, e que é un plan único que incorpora, creo que son máis de 60 millóns de euros, é un plan único que nos defendemos e que o único que persigue é que os recursos de todos os cidadáns se repartan con criterios obxectivos. E que eu, desde logo, non fago máis que botarmos a cabeza porque non entendo por que non lles parece ben que os cartos de todos se repartan con criterios obxectivos
entre todos os concellos da provincia según os criterios que marca a propia Federación de Municipios e Provincias, e que todos eses criterios foran coñecidos por todos para poder saber o que lle toca a todos e que se reparta de xeito equitativo. É que sigo sin entendelo. E non entendo, entre outras cousas, porque vostedes non me explican. Porque nunca deron todavía un argumento que defenda isto, que defenda este sistema clientelar a dedo de repartir os recursos frente ao que nos propoñemos, que é un sistema obxectivo que non depende da cor política do Concello e que beneficiaría a todos os cidadáns desta provincia, sobre todo porque, por o argumento que lle acabo de decir, no caso de Xinzo, que permitiría aos concellos planificarse e contar con recursos estables, sostidos no tempo. E nada máis, nós, desde logo, vamos a votar en contra. Nós, o que defendemos respecto da emenda do Grupo Socialista, desde logo, pois, lamentando moito, non podemos votar a favor, porque nós o que plantexaríamos, en todo caso, sería que a totalidade do expediente se repartira según os criterios da FEGAM e non exclusivamente eses 4 millóns de euros que proverían da partida da amortización de débeda. Entón, nós o que sí que plantexaríamos é que a totalidade do expediente quedara sin efecto e estes cuartos que temos de remanente de tesorería se fixera un novo expediente e que se repartiran entre todos os concellos segundo os criterios obxectivos da Federación de Municipios Galega de Municipios e Provincias. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola de nuevo a todos. A ver, primero, nos han traído ahora, como decía bien del portavoz del PSOE, la enmienda del Partido Socialista. Creemos que no es una enmienda perfecta, pero aquí no vamos a cometer falacia nirvana, que es coperfecta o nada. Entonces, es mejor esto que la que pretende el PP. Entonces, nosotros vamos a votar a favor de esta enmienda del Partido Socialista en este sentido de que ese dinero, obviamente, no sea para amortizar la deuda, porque hacen falta inversiones obviamente, en esta provincia. Decir que dicen que ayer se quedaron sin impresora. Me parece mentira que un grupo de un provincial que se quede sin impresora y no puede entregar esto. Dios mío, hoy en día existen los pendrives. Aunque sea cogéis un pendrive y venís por Holper. Nunca van a faltar impresoras en Holper para vosotros. Así que, tranquilos. Por el tema, decir también que en esta modificación de crédito de gasto se aprueba un gasto de 25.000 euros para un piano. En piano creo que es en Tribes, ¿no? Como experto en este tema tengo que decir que lo mismo decíamos del Delicatessen para una escuela de música, ¿no? Yo he vendido muchos pianos y considero también que es un gasto excesivo en este tema. Yo recuerdo que vendí, no este piano en concreto, porque yo desde que soy diputado provincial no puedo facturar nada a un organismo público. Entonces, si bien este piano yo hubiera hecho el mejor precio y lo hubiera vendido yo, al ser diputado, pues no puedo hacerlo. Soy de las pocas personas que dedicándome a la política pierdo dinero. Entonces, decir que yo vendí el piano de... obviamente nosotros somos venta, estamos de intermediarios, obviamente no fabricamos. El piano que costó 120.000 euros del auditorio y considero que fue un gasto tremendamente excesivo, ¿no? Como es todo el auditorio en sí, que es un despropósito, ¿no? Entonces la gente me decía, oye, ¿cómo lo criticas si lo vendiste tú? Oye, como profesional alguna cosa, si no es ilegal, y obviamente como político la critico y no se debería hacer. Si yo fuera político, no compraría ese piano, obviamente. Bueno, pues simplemente comentar las palabras de Plácido. Que antes me confundí de nombre, pero que sepas que conozco perfectamente aquella zona, tanto el sitio donde eres alcalde, que por cierto tienes allí el embalse, que una vez fuimos en pleno verano, y moita playa, pero había 2 personas, macho. Había unha sombrilla e 2 personas. Non sei se explícame tú por que tan pouquiña xente ali en pleno brao, na playa de Lodes, por chamarlle playa ali no embalse, non? Pero vamos, reconozco que conozco máis o Lobios, non? Vou moito, cando vou a Lobios vou, como se chama? Cubano, non é o restaurante cubano, chaman, algo así, non? Y por cierto, allí después en Portela de Ome, yendo para Portugal, me hace gracia porque tiene la bajada aquella, que tiene una bajada frondosa, que es de las más bonitas que hay en el sur de Galicia, junto con la Ribeira Sacra, que es donde soy yo. Bueno, total, que me hace gracia porque antes Plácido dijo gestión brillante, dice que esta diputación ha tenido una gestión brillante, y Pablo, sin embargo, ahí no se rió. Se rió cuando dije que la región, la Xunta valora en 150.000 euros el informe, ahí se rió. Y sin embargo, cuando Plácido gestión brillante, digo, mira, la gestión brillante es la que dice el Far de Vigo. Ourense es la única provincia española en la que hay más población inactiva que activa. Esta es la gestión brillante de este señor. Lo demás son hechos subjetivos. Son desbarres que puedas tener tú de temas subjetivos. Por cierto, que dijiste, es el único que se presentó con un programa electoral para la Diputación. ¿Ves cómo vuelves a decir lo mismo? Soy el único de España, el rollo infantil. Vamos a ver, en la Diputación nadie se presenta porque eso se eligen después los alcaldes. Nadie vota a un presidente de la Diputación. Ningún votante en España vota al presidente de la Diputación. Es un voto indirecto después que eligen los alcaldes, con lo cual es el único, porque es el único que hace semejante estupidez.
Si los ciudadanos no pueden votar a un presidente de la Diputación, ¿cómo se presenta este tío al presidente de la Diputación? Mañana me voy a presentar yo para ser el campeón del mundo de natación y de boxeo al mismo tiempo. Y soy el único. Voy a unir las dos modalidades, ¿no? Y también seré el único de todo el mundo. O sea, esas son las tonterías que hace este señor. Lo del endeudamiento, pues explícamelo tú. O sea, vuelves a decir este tema de por qué es bueno hacer inversiones a partir de 2019 y ahora no, porque no me has contestado eso. Dime por qué el informe, este papel de la Xunta, porque está mal y que intento confundir a la población. Confundirla intentarás confundir vosotros, que pagasteis 2.700.000 por algo que vale 150.000 euros. Y además aquí refleja además los años donde es más caro el archivo, que son los antiguos. Entonces, ¿quién confunde? Pero yo ¿quién confundo si esto es un papel oficial de la Xunta firmado aquí por un técnico con una fecha? ¿Dónde confundo yo? ¿Acaso falsifico un papel? La única persona que falsificó un papel es la mujer de ese señor, que tiene una sentencia de 1 año de cárcel por haber falsificado documentos del Ayuntamiento de Orense, en una firma, la mujer del señor Baltar. No yo no falsifico. Entonces yo no sé quién intenta confundir a la ciudadanía. Le intentarán confundir ellos. La intentarás confundir tú, pagando 2.700.000 por algo que vale 150.000. Y después todo el rato dice que tenemos ocurrencias. ¿No ves que son todos juicios de valor? Argumenta, carallo. Yo seré soez, pero por lo menos argumenta, hombre. Es que ocurrencias tamén digo que estés tú. E tú de min estamos así 15 horas debatindo. Plácido, tienes ocurrencias, no, ocurrencias las tienes tú, no las tienes tú, no las tienes tú. Pero argumenta, ¿por qué? Tú dime por qué este papel está mal, dímelo. Y dime por qué es bueno invertir, tener deuda cero en 2019, invertir a partir de ahí y ahora no. ¿Por qué es bueno darle al banco ahora 4 millones y no dárselos después? ¿Por qué aceleras la amortización? La amortización, dímelo por qué la aceleras. Porque no lo entiendo. Se acelera una amortización cuando tienes exceso de liquidez. Pero, hombre, una provincia pobre nunca puede tener exceso de liquidez porque hacen falta inversiones. Inversiones para generar riqueza, no para generar pobreza. No necesitamos auditorios, necesitamos un centro de investigaciones donde vengan científicos. Necesitamos fábricas, suelo industrial, ¿vale? Lo que teníamos otro día de Valta Ravela. No necesitamos auditorios, los auditorios no crean riqueza. Los auditorios dan un servicio. Después, me decías del tema decías que hace las cosas bien. ¿Por qué tuvo entonces una llamada del Estado español por no presentar, ser el único sitio donde no tiene los inventarios declarados, ¿no? Y después, con la interventora que tuvo problema con el tema de la regla de gasto y con el techo de gasto. ¿Por qué? Si se hacen las cosas tan bien, ¿por qué os pegaron un tirón de orejas del Estado español por cómo hacer la gestión? No sé a qué viene a decir que hace las cosas de forma brillante. Respecto al termalismo, yo te hago una prueba del termalismo, la prueba del algodón. El termalismo es un auténtico, dices tú, generador económico, una auténtica maravilla. Bueno, pues vuelve a hacer la prueba del algodón. Aquí tienes en Las Burgas la piscina termal. La piscina termal se bañan en ella unas 30 personas al día. Cuando se cobraba 2 euros, venían 1 o 2 personas al día. Eso para ti es potencial económico. ¿Tú sabes cuánto se paga por alquilar la zona termal de Orense, la Chabasqueira y la otra, ¿cómo es? La de, do Muiño. ¿Sabes cuánto se paga? 800 euros al mes por cada uno. Vaya riqueza. Non chega nin para pagar unha semana de sueldo aquí dun bedel con seguridade social. Vale? O Muiño paga por todo ese terreno de unos 2.000 metros cuadrados ou 3.000 metros cuadrados con aguas termales, paga al Concello como canon 800 euros al mes. Si eso, ostras, 800 euros al mes, y eso genera riqueza. Home vai. Sin publicidad gastáis 1 millón de veces más. Respecto al termalismo, respecto a Espourense, nosotros estamos totalmente en contra de Espourense, de pagar las actividades, pero estamos, sin embargo, a favor de que haya infraestructuras. Es decir, nosotros criticamos que se le dé dinero al Club Orense Baloncesto, pero no criticamos que haya al menos en la provincia, pues tendrá que haber un pabellón. Es decir, no estamos en contra de las infraestructuras. Respecto a los auditorios, en Orense pues debería haber un auditorio. Oye, lo que no puede haber es 40 en una provincia que se está muriendo, ¿vale? Pero en Orense debe haber un auditorio digno y pagado con dinero público. Pues sí, creemos en las infraestructuras. Lo que no estamos a favor es de pagar después a los artistas de teatro, ¿no? Ese es el tema. Entonces, el tema del atletismo, pues obviamente creemos que ciertas actividades las tienen que pagar los usuarios. Pero la infraestructura, ahí sí que creemos siempre son de interés general. Y nada más. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Empezo polo final, agradecer o voto a favor ao Grupo Democracia Orensana e unha breve aclaración, indicarlle que carecemos de sinatura digital, co cal nos foi imposible, por máis que intentáramos, asinar nun pendrive. Non houve maneira, asinamos en papel ou senón non tal. Señor Álvarez do Baño, fálanos vostede de xestión brillante con cargo ao resultado orzamentario de 26 millóns de euros. Ben é certo que deses 26
non sabemos a cantidad de fixa, pero en torno a uns 11 é gasto que xa está comprometido ou quedou pendiente de executar do exercicio anterior. Eu aceptaría o de brillante resultado orzamentario se esta Diputación, igual que a moitos concellos e outras administracións, recaudase de seu. A maior parte dos recursos desta administración veñen transferencias de outras administracións. Control sobre o gasto, bueno, podo admitir. Non sempre un resultado orzamentario como este reflexa un resultado brillante. A veces reflexa tamén unha falta de execución do orzamento anterior, de exercicio orzamentario. Pero, máis alá diso, deso que vostede segaba, a miña pregunta é necesaria esta amortización anticipada da débeda da Diputación, do préstamo que ten? Máis alá do cumprimento da regra de gasto que o ano pasado incumprímolo. E outra pregunta, que gastos nos vai xerar esta amortización anticipada? Eu só agardo que a fagan hacia finais do ano de exercicio, para que o gasto que haxa que pagar por esa amortización anticipada sexa o menor posible. Porque estamos falando de algo moi básico, ao que debe de dar cumprimento esta Diputación. Falamos de algo que vostede sabe moi ben e por partida doble, porque en Embargantes é alcalde nun concello e secretario municipal e interventor noutro. Falamos de necesidades municipais, de necesidades que teñen todos os concellos desta provincia e que acuden a esta administración para que lles axude, que está entre os seus cometidos. Pois ben, tan difícil é ter un plan no que dentro da súa autonomía municipal os concellos poidan decir o que queren con cargo a unhos ou con cargo basados nun baremo con os criterios de reparto obxectivos. É tan difícil. Voulle poñer ainda máis claro, mire, sin máis voltas e reviravoltas. Nós votaríamos a favor, e ata lle aplaudiríamos coas orellas se estes 14 millóns de euros, que van aquí casi 15, fosen repartidos aos concellos desta provincia con cargo a uns criterios obxectivos. E eu creo que vostede, como alcalde que é dun concello, eu creo que tamén estaría de acordo. Moitas gracias. Grupo Popular. Señor Jácome, vou empezar por dicirlle que non sei cando vostede foi a Muiños, pero ou non mirou ben, ou unha sombrilliña sola no verán, seguro que non foi así. Pero bueno, invito a que veña este verán, verá como veus ten bastantes máis sombrillas. Adiós, gracias. E eu non dixen nunca, en ningún momento, que falara ou que se falsificara ningún documento ni nada. Simplemente lle dixen que o que di ese informe e o que fixo esta Diputación non é o mesmo. E non lle vou explicar aquí porque non é o momento nin o caso. Non, porque non, mire usted, o discurso que faga eu é o que faga eu, como que fai vostede, e eu xa sei que vostede actúa para un medio de comunicación e eu non, porque xa yo dixen máis veces, non estou na súa nómina nin pretendo. Entón quede claro iso. Señor Fraga Cibeira, en ningún caso as diputacións co actual modelo poderían recaudar ingresos por sí. Entonces, vámoslo a deixar así. Do plan único referirei un pouco máis adiante porque siguen insistindo nel e non quixera darlle máis datos, pero simplemente apuntarlle por que hai plan único ahora en Lugo e non o había antes, cando gobernaron esa diputación moito tempo, ou a co-gobernaron. No, claro, pero hai no cando non hai máis necesidade que habelo. Entonces, no, pero nós presentámoslo, e repito outra vez, presentámonos, e o señor presidente o dixo, a unhas eleccións cun plan que se chama 15-19, que é o que nos obliga. E eso de que el presentou un programa electoral, pois así debían facer todos, incluso creo que o novo PSOE fala de facer eso. O sea que non sei se nos copian ou lle pareceu ben a idea. Elixa usted. Pero creo que falan de que quen vai ser o próximo presidente da Diputación se os ciudadanos de Ourense o queren. É dicir, que xa copiaron o noso modelo, ou polo menos ben que é bo. O señor Pérez Jácome e o señor do BNG non nos dirán nunca quen vai ser o seu presidente porque pa qué, non? Entón non nos lo dirán nunca. Nós sí o volveremos a dicir, e porque vexo vostedes tamén. E logo que os ciudadanos voten, que iso é a maravilla dunha democracia. E sin alargarme moito, pero tan só reiterar unha vez máis
e vexo que non lles gusta, que este expediente de modificación de créditos, o repito, é unha consecuencia máis da boa xestión económica dos últimos anos, e non digo só do ano 17, dos últimos anos e din datos, lles guste ou non lles guste. Quero recordarlles tamén, señores deputados e deputadas dos grupos da oposición, que a responsabilidade, e isto non é unha chulería, enténdano ben, é unha realidade, é responsabilidade do Grupo Popular gobernar esta Diputación, porque así o quixeron os cidadáns, e parecen olvidalo, porque pretenden, de feita civilina ou de alguna maneira, impor vostedes os seus criterios. Pois non é así. Non hai máis volta de folla. Nós gobernamos e con todo o dereito do mundo decidimos a estrategia de goberno que queremos desenvolver con seriedade, obxectivos, por certo, claramente definidos no plan ao que me referín antes, 15-19. Teñen vostedes algún plan semellante ou alternativo? Téñeno? E con moito sentidiño común o facemos, quedelle claro. Todo isto, imagino que xa o saben, baixo o respetuoso criterio da autonomía municipal, o que repito sempre, non me cansarei nunca, que é o obxectivo prioritario de darlle servicio aos pequenos concellos. Xa o dixemos por activa e por pasiva, pero vostedes teiman a menor oportunidade que teñen de pretender dirixir esta institución co xa cansino, unha vez máis, plan único de equiparación entre concellos e que está tan de moda agora coas outras deputacións galegas. Xa digo por qué. E nós non somos nin Lugo, nin A Coruña, nin Pontevedra. Coruña e Pontevedra, evidentemente, por cuestións orzamentarias, e Lugo incluso por diferencias evidentes. Ainda máis, fártanse vostedes de falar nos medios das diferencias con estas deputacións no tocante ao diñeiro destinado aos concellos. Xa lle dixen aquí, en algún momento, como se repartía o diñeiro en algúns momentos nesas deputacións que vostedes ora poñen de modelo. Pero se esquecen, supoño, que non sin certa intención dos recursos que compre destinar a todos os servicios que presta a Deputación e aos que se pode acoller calquera concello, e digo calquera. Ou acaso a recadación non custa? Ou todos os servicios de recollida e tratamento de lixo saen gratis? E víase obras medioambientais? Vexo que non lles gusta nada o que lles digo. Manteñan o respeto e deixen intervir o voceiro do Grupo Popular. Nunha moción posterior lle darei datos do que subvenciona a Diputación, porque por o que vexo dame un pouco de pena que non o entendan nin os alcaldes. Dame un pouco de pena que non sepan nin o que traen entre maus. Pero yo direi despois, sexamos serios e non pretendamos confundir a opinión pública que por o que vexo é o que pretenden vostedes. E remato xa. Pero, como ben dixo o presidente no debate do Estado da provincia, esta Deputación, é a mellor aliada dos concellos da provincia, a administración máis cercana aos concellos que planifica e executa políticas que teñen que ver con cuestións medioambientais, que por o que vexo olvídanas, sociais, que por o que vexo olvídanas, culturais, que tamén vexo que as olvidan, e mesmo turísticas, que tamén vexo que as olvidan. A Diputación está sempre. Non falta e non falla. Receptividade a todas as cuestións e disposición total para plantexar ante quen sexa as propostas que persigan a defensa dos intereses provinciais. E non vou citar aquí, señor Fraga Cibeira, algún dos concellos dos 17 que vostede dixo que non foran atendidos. Non demandou nada, ou dixo 2 días antes, como, a ver se me cae algo por aí, te mando algo en un paquetito. E non quero por nombres porque intento ser moderado, non como algúns de vostedes. Somos unha Deputación que asiste técnica, económicamente e tamén xurídicamente aos concellos, pero tamén persegue e defende unha visión integral da provincia. O dicía o señor presidente, o dicimos nós todos. Outra cousa que lles faga gracia. Unha visión onde moito importa a autoidentificación, a autoestima, o orgullo de ser ourensán, a ourensanía, que tamén lle fai gracia, a aposta pola identidade, que creo que neso deberíamos estar de acordo cando menos. Señoras e señores deputados, temos vocación constructiva, quede claro. Erguémonos cada mañá para facer cousas por e para Ourense. Outros, e sin citar a ninguén, para que non as fagamos. Esa é a diferencia. No vindeiro mes de maio do próximo ano falarán os cidadáns. Moitas gracias.
Moi ben rematado o debate desta cuestión. Entramos no momento das votacións. En primeiro lugar, vou someter a votación ao plantexamento de Democracia Ourensana en relación á retirada do expediente ou deixalo sobre a mesa. Votos a favor desta proposta? Votos en contra? Queda rexeitada. En segundo lugar, vamos a votar a emenda do PSDG-PSOE. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda rexeitada. E, en terceiro lugar, votamos o expediente de modificación orzamentaria. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto, que é o Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e Mancomunidades para a súa adaptación ao Regulamento da Unión Europea 2016/679 do Parlamento Europeo e do Consello do 27 de abril de 2016 relativo á protección das persoas físicas no que respecta ao tratamento de datos persoais e á libre circulación destes datos, o Regulamento Xeral de Protección de Datos. Ten a palabra o señor secretario. Bo día de novo. O Programa Provincial de Cooperación, ao que se acaba de referir o señor presidente, foi dictaminado na Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, co voto favorable do Grupo Popular, do Grupo Socialista e de Democracia Ourensana e a abstención do Grupo do BNG, dictaminándose favorablemente a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e Mancomunidades para a súa adaptación ao Regulamento da Unión Europea 2016/679 do Parlamento Europeo do Consello de 27 de abril de 2016 relativo á protección das persoas físicas no que respecta ao tratamento de datos persoais e á libre circulación destes datos, conforme coas bases que van poder os señores diputados e que non vou reproducir por mor da brevidade. Segundo, someter este programa inicialmente aprobado a información pública por prazo de 10 días hábiles mediante un anuncio no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Deputación. Durante este prazo, as persoas interesadas poderán formular as alegacións e suxestións que estimen oportunas que serán obxecto de resolución expresa polo Pleno. En caso de non formular as alegacións en prazo, o programa se considerará automáticamente aprobado de forma definitiva, procedéndose a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Deputación. Moitas grazas. Intervencións dos grupos. BNG, cando queira. Nos vamos a votar a favor. Nada máis, gracias. Democracia Ourensana. Nós, como xa fixemos tamén na comisión, votaremos a favor. Sencillamente, facer unha pequena reflexión. Parecenos que o presupuesto destinado a esta medida, a esta colaboración cos concellos en materia de asesoría xurídica, neste caso, que é unha das competencias que ten a Diputación cos concellos, vai un poquinho raspado de cuartos, porque si miramos a cantidad total prevista para isto e a cantidad que poden solicitar os concellos e tendo en conta o número de concellos que son e tendo en conta que tamén poden acollerse as mancomunidades, pois, bueno, que a cousa vai un poquinho xusta. Según se dice, pois que é posible que algúns dos concellos non o soliciten ou que algúns arreglense con menos cuartos, pero, bueno, pensamos que para estas cousas a mellor habría que ser un pouco xenerosos e estirar un pouco o presuposto, porque, bueno, é algo que necesitan e no que non se debe, pois, como se diría habitualmente, racanear. En todo caso, sí que nos parece unha medida importante para os concellos pequenos que moitas veces non poden dispoñer de personal e de medios para esta clase de cousas e votaremos a favor, como xa dixe. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Permítame que antes de entrar no fondo da cuestión faga como o señor Alberto Baño, sin alporizarme, eso sí, solemnice o obvio, o que lle faltou a él por solemnizar. Porque todos sabemos que quen goberna é quen ten que tomar decisións. Non facía falta que non o explicase. Tamén sabemos que gobernan porque os cidadáns os puxeron aí. Pero vou solemnizar o que lle falta. Os cidadáns nos puxeron na oposición para que nos opoñamos, para que expoñamos outra visión das cousas diferentes á súa, e para que propoñamos cousas diferentes á súa. E xa lle digo eu que nós, aparte de cooperar, se chegamos a gobernar, aparte de cooperar cos concellos como fan vostedes, o que faríamos era un reparto xusto entre os concellos para que lle tocase a todos o que lle corresponde. Dito isto, e solemnizado o obvio, tamén teño que dicir que desa labor de oposición propositiva nace esta proposta, que xa propuxamos no debate de Estado da provincia do mes de novembro deste ano, que foi aprobada por todos, e que volveu a propoñer nunha moción o mes pasado.
ímola votar a favor, é dicir, aquí estamos para opoñernos, para enseñarlle a xente que é outra maneira de facer as cousas e máis tamén para propoñer cousas que ustedes que como gobernan unhas veces aceptaranas e outras non. E a cidadanía, como ben di vostede, valorará, como fai sempre. Nada novo tampouco, o obvio, de novo outra vez. Si nos gustaría, como ben dixo o señor Ojea, que a dotación fora maior. Así é todo. Ímola votar a favor porque máis vale isto que nada porque foi unha proposta nosa. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Buenos días. No voy a entrar en el detalle del programa porque ya fue debatido en el mes pasado. Entonces, lo que sí, en ese pleno del 23 de marzo, nosotros como equipo de gobierno habíamos adquirido dos compromisos, ¿no? Por un lado, crear una partida presupuestaria y, por el otro lado, elaborar de manera urgente un programa de cooperación con los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes para que puedan adaptarse a las exigencias del Reglamento General de Protección de Datos. Esto fue el 23 de marzo. Hoy, un mes después, acabamos de aprobar en el punto anterior la partida presupuestaria para este programa con una aportación de 217.000 euros para este fin y a mayores, como ustedes pueden ver en la documentación que tienen del programa, no solo incluimos a los ayuntamientos de la provincia, sino también entendemos la importancia que tienen las mancomunidades de la provincia. Entonces, no solo era el acuerdo del pasado pleno hablar de ayuntamientos, sino que desde la Diputación queremos también que este programa sea para las mancomunidades. Se establece de una manera lineal una ayuda de 2.200 euros por entidad que se adhiera a este programa que hoy aprobamos. Con este acuerdo, la Diputación de Ourense es pionera en disponer de un programa específico de implantación del nuevo Reglamento de Protección de Datos en los ayuntamientos. Y como bien dice nuestro presidente siempre, es un objetivo de esta institución: máxima cooperación y máxima autonomía local. Gracias a todos los grupos por apoyar este programa. Segunda quenda de intervención, o BNG non fai uso da palabra, Democracia Ourensana. Entón, sometemos a votación este programa de cooperación. Votos a favor do mesmo? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto séptimo, que é a ratificación da decisión de iniciar o expediente de concesión da medalla de ouro da provincia de Ourense a don Elixio Rivas Quintas. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión Informativa de Cultura, Deportes e Mocidade adoptouse por unanimidade, sendo favorable a adopción do seguinte acordo: ratificar a providencia da Presidencia do 9 de abril de 2018 polo que se incoa o expediente para o outorgamento da medalla de ouro da provincia de Ourense ao insigne escritor ourensán don Elixio Rivas Quintas. Gracias. Intervencións dos grupos. BNG. Moitas gracias, señor presidente. Igual que xa o fixemos na propia comisión informativa, vamos a, desde logo, non pode ser de outra maneira, ratificar o noso voto a favor. E simplemente, pois, gustaríame aproveitar a ocasión para facerlle unha pequena suxerencia que o mellor, pois, pode ser do interés do grupo de goberno. Elixio Rivas ten unha obra de referencia que se chama A Limia, que foi editada, se non relembro mal, no ano 85 por os servicios de publicación desta Diputación. Eu estuve mirando na páxina da Diputación e non aparece no catálogo de obras publicadas. E imagino que será complicado de conseguila a data de hoxe, entón, o mellor, pois, aproveitando este expediente de concesión da medalla de ouro, pois, unha boa homenaxe por parte desta propia Diputación sería, pois, reeditar esta obra, poñela, actualizala, poñela ao día, que poidera ser, pois, accesible para todos os interesados. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola de novo a todos. Eu, como xa dixen na comisión correspondente, pensamos que determinados premios danlle valor ás persoas que o reciben. En outras ocasións son os premios os que se ven honrados cando se lles conceden a determinadas persoas. Neste caso concreto, pensamos que a medalla de ouro de Galicia, a medalla de ouro da provincia, vese honrada por ser concedida a esta persoa, este investigador, a este etnógrafo, lingüista, por decirlo de alguma maneira, experto en toponimia e todo eso.
Creo que non fai falta falar moito dos méritos de Eligio Rivas Quintas, porque nos últimos tempos ten salido bastante nos medios de comunicación, deuselle tamén algún outro premio. Bueno, eu particularmente conozco, penso que bastante ben, a obra de Eligio Rivas Quintas, teño leído bastantes cousas del, e xa que o compañeiro Ramiro falou dese libro da Limia, pode dicir que se non cambiou, existe un exemplar na Biblioteca Pública de Ourense. Saben que hai unha parte nun piso máis superior que é estrictamente para as obras en galego relacionadas con Galicia. Nese punto hai polo menos un exemplar. Tratei de conseguirlo tamén eu fai anos, e ao final tampouco poden conseguir. Tamén tiña entendido que había editado a Diputación. Concretamente o pedín, pois eso, eu lín ese libro fai aproximadamente 30 anos, ou entre 25 e 30 anos. Lino bastantes veces, e outros del, pero bueno, xa que falamos dese concretamente, da Limia, unha obra documentadísima, é unha obra que fala pois de historia desde a Lagoa da Antela, desde aspectos xa do Paleolítico, etcétera, etcétera. E bueno, por non prolongarme, e para quitarlle un pouco de ferro institucional e falar un pouco, contar algunha anécdota, voulle contar un par de anécdotas relacionadas con ese libro. Se o leen, unha das aldeas das que fala é a aldea de Parada dos Folós, que está no cauce do río Arnoia, case arriba cerca do seu nacemento. Esa aldea, casualmente, foi a aldea na que naceu o meu pai, e quedou abandonada nos anos 70, unha das primeiras aldeas que foi abandonada. O mellor teñen oído falar dela porque teñense feito reportajes, porque despois se instalou ali unha colonia desas que se chaman de hippies, etcétera, etcétera. E nese libro fala como se viu en dificultades para recopilar a toponimia daqueles lugares, porque xa non vivía ninguén ali, e que era difícil. Este señor andaba, e atopouse con un señor que estaba de paso, paseando con os rapaces, enseñándolles o lugar onde nacera e onde se criara, que estaba de vacacións porque estaba emigrado en Alemania. Bueno, pois casualmente ese señor do que fala Eligio nese libro era o meu pai, e casualmente eses rapaces éramos nós, os fillos del. Ten outra anécdota das moitísimas que se poden falar. Hai outra parte dese libro na que fala da aldea na que naceu a miña nai, é un pueblo que está ali que se chama Xeirón. E nese libro fala da etimoloxía de moitas aldeas e de moitos lugares relacionados cas edras, non? Edreira, etcétera, etcétera. E concretamente fala dun penedo, se alguén leu o libro, pois fala dun penedo que existía nese sitio e que se chamaba o penedo do Édramo, e relacionaba tamén a etimoloxía de Édramo con Edreira, con Edras, etcétera. Eu que nunca había oído falar dese penedo, preguntei ao meu avó, que daquelas ainda vivía, e dixenlle: abuelo, como é que aquí fala este libro de o penedo do Édramo e eu non sei onde é, nunca oín falar del? E diceme: o penedo do Édramo, fixémolo fai anos os homes do pueblo para facer a casa de fulano. Daquelas desfacíanse os penedos. Entón, eu despois quedei pensando, bueno, ese penedo xa non existe máis, pero queda a súa memoria, queda o seu recuerdo, queda o seu nombre, gracias á labor de xente como esta, que de alguna maneira eternizou o lugar co nome e contar. Moitos exemplos que se podían poñer con eso da labor desta persoa. Nós, desde logo, votaremos a favor, e para min é un honor formar parte dunha corporación na que imagino que se vai a votar a favor da medalla para esta persoa. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias. Nós non imos ser menos tampouco e imos votar tamén a favor. Si nos gustaría unha consideración para posteriores expedientes de concesións de medallas de ouros, nos gustaría que máis que vir aquí a facer a ratificación previamente nacese dunha proposta conxunta. Nos tamén nos gustaría, non sei se dentro da comisión é o xeito adecuado para que a xente ou que os diputados os plantexen, e a partir de aí gustaríanos que en vindeiras ocasións fose o modus operandi fose ese. Moitas gracias. Grupo Popular. Moi bons días, señor presidente, señores deputados, señoras deputadas,
persoas presentes neste salón de plenos, persoas que nos siguen a través dos medios de comunicación e tamén aqueles que nos acompañan para dar fe do que aquí ocorre. Señor presidente, parabéns pola acertada decisión de propoñer a don Alixo Rivas Quintas para a máis alta condecoración desta institución. Don Alixo Rivas Quintas naceu en Cimadevila, Xunqueira de Ambía, no ano 1925. A súa formación en gran medida é autodidacta. Estudou latín e humanidades no Santuario dos Milagres, San Vicente de Paul Limpias, e no Colexio de Murguía. Realizou estudos tamén en Madrid, estivo destinado en Inglaterra e en Cuba como profesor. De Cuba teño que decir que foi expulsado polo goberno daquel país. O seu retorno exerceu no Colexio de San Narciso de Marín, licenciado en Filoloxía Románica pola Universidade de Santiago en 1975, con premio extraordinario de licenciatura. Doutor na mesma especialidade no ano 1979, tamén premio extraordinario no seu traballo, na súa tese doctoral de doutoramento sobre a toponimia que versou sobre a toponimia de Marín. Os seus traballos de investigación etimolóxica son un referente nos estudos universitarios referidos a esta materia. Teño que decir que é unha ferramenta que se utiliza nas universidades porque é dos traballos máis importantes, máis coherentes que existen na nosa comunidade autónoma. Etnógrafo, diplomado en portugués superior, Premio Deputación de Pontevedra en 1980, Premio Taboada Chevite, Medalla Castelao do ano 2000, restaurador do Camiño Mozárabe de peregrinación a Santiago, membro da Asociación de Ourense de Amigos do Camiño, membro da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia do ano 1978, e fundador e primeiro presidente da Asociación Galega de Onomástica da Universidade de Santiago. Colaborou en multitud de revistas, entre elas Porta da Aira, Boletín Auriense, Lucencia, Auriencia e moitas máis. Correspondente da Real Academia de Historia, no ano 2017, recentemente, o ano pasado, o padroado Museo Etnográfico da Limia, a iso que xa fixeron referencia anteriormente, concedeu o Premio Pedra Alta no ano 2017. Podería continuar, estaríamos aquí bastante tempo máis para falar da traxectoria dese persoeiro único, non solamente único da nosa provincia, senón que atreveríame a decir que a nivel mundial, por ese traballo, por ese esforzo, el me decía que dedicou todos os días, prácticamente todos os días, e o sigue dedicando 11 horas a traballo e a estudio, ao día. Don Alixo Rivas Quintas, a quen Deus dotou dunha intelixencia privilexiada, sobre todo, quixera salientar a súa humanidade, a súa xenerosidade e unha capacidade de estudo e de traballo que o fan un persoeiro único, e que, froito de todo elo, acumula unha morea de sabiduría. Coñece como ninguén a nosa realidade, pois estudouna a fondo. Por iso, estamos a falar dunha autoridade nos eidos da toponimia, da arquitectura, da etnografía, da etimoloxía, da lingua, da nosa realidade, do noso país, de todo o que fomos e o que somos. Estou disposto a afirmar que o estudo profundo, traballo incansable, o seu tesón e a súa loita, recollidos nun libro, Camiño Meridional de Santiago, continuación da Vía da Plata, foron este libro ao que el dedicou moitísimo tempo para documentar todo o que tiña que ver co camiño ca Vía da Plata, foron determinantes para o recoñecemento do camiño mozárabe ou Ruta da Plata, pois non foron poucos os atrancos que houbo que derrubar para acadalo. Estou seguro que se non fora por don Alixo Rivas sería moi difícil ou imposible que ese camiño tuvera o recoñecemento que se merece. Estudou o val, a montaña, a ribeira, sin deixar nada que teña que ver cos galegos que viven no rural e que viviron con anterioridade. Oficios, ferramentas, cultivos, costumes, contos, lendas, xogos e un largo etcétera. As terras da Limia adicou 10 anos de estudo,
fixo andando, que plasmou no libro A Limia, obra pola que lle foi otorgado o premio Otero Pedrallo no ano 1980, segundo que se otorgaba por unha sola obra. Neste momento o premio Otero Pedrallo otórgase a un persoeiro por a súa obra, por a súa... Naquel momento habíase otorgado o primeiro e a él foi o segundo Otero Pedrallo que se lle concedeu por a obra, esa obra de que todos vostedes falaron, e que desde logo é unha verdadeira xoia e que reflite o que é a Limia, pois foi concedida, como digo, o premio Otero Pedrallo. Toda unha vida adicada a investigar, o que queda recollido na súa inxente obra que puxo a disposición da sociedade e que fai posible que perdure para sempre, o que decían algún dos deputados na súa intervención. Fai posible que o que fomos, o que somos e incluso o que seremos quedará plasmado na súa obra e quedará para sempre. Un bo exemplo é o Museo Etnográfico o que nomeou de Banceiros, en Montemedo, os Milagres, que alberga apeiros de labranza, ferramentas de distintos oficios, pezas de alfarería, todas as súas publicacións e outras. Eu, sinceramente, lles invito a que o visiten, porque el disfruta enseñando e, desde logo, hai cousas que se poden ver ali que non se poden encontrar noutro lado. Utensilios que, de non ser polo seu traballo, xa sería imposible observar, pois houberan desaparecido para sempre. Entre as súas obras, só citar algunhas das 56. Non quero cansar aos señores deputados, teño aquí todas as obras, pero voulle numerar unhas cantas. Eu xa lle dixen, xa o sei que dixen broma, xa lle dixen que eu son tremendamente respetuosa. Incluso hasta pido disculpas se me alargo. Creo que merece a pena falar de don Elixo, podíamos estar falando hasta pasado mañá, e eu estaría disposto a seguir. Perdón. Tal como ben decimos, unha das máis significativas e quizá as máis emblemáticas para el, a Limia. Lingua galega, o castiñeiro e as castañas, toponima de Marín, a súa tesis de doutoramento, que foi sobre a toponimia de Marín. Historia do Santuario dos Milagres, Tear, tecido e complementos, Serra de San Mamede, a que estudou en profundidade, Historia arredor do camiño meridional de Santiago en Galicia, o muiño, labranza e auga na natureza. O último que publicou é o Dicionario Etimolóxico da Lingua Galega, que é o primeiro que se ten publicado en Galicia. E ademais é de recente publicación. A outra súa paixón o ensino. Foi ordenado irmán leigo da Orde dos Padres Paules, exerceu a labor docente en varios colexios da Orde, tamén nas universidades de Vigo, campus de Ourense, e na de Santiago, campus de Lugo. Conto un anedota tamén, cando alguén pensou que destinalo a Lugo, cando obtuvo o destino, o sea, de a cátedra, perdón, o de cousa como profesor de universidade, pois o presidente do tribunal, de algún xeito, pois fixo posible para que fora destinado a Lugo, que era a última plaza, hasta 5 que había. Pois pensando que para el sería unha mágoa, todo ao contrario, resultou ser unha sorte, pois permitiulle realizar estudos de toponimia e recoller materiais da provincia e tamén de Asturias, que non poidera haber feito de non haber sido destinado. Estudoso e defensor do Camiño de Santiago, é un dos impulsores, foi o primeiro presidente da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago. Coñece como poucos a Ribeira Sacra, tiven a oportunidade de traballar ao seu carón na Asociación para o Desarrollo desa realidade, única no mundo, donde as súas leccións magistrais sempre permitían abrir camiño. Non me queda máis que agradecer a todos os grupos o apoio, a concesión da medalla a don Elixo Rivas, e desde logo estou seguro que o señor presidente fará o posible para que esa obra, que tamén está presente como non pode ser de outro xeito na biblioteca desta institución, pois continúe sendo accesible a todos aqueles que queiran estudiar. Sin máis, eu quero pensar que xa non habrá segunda intervención, entonces, pois eu solamente decirlles que don Elixo Rivas atesoura méritos sobrados para a concesión da medalla de ouro da provincia, que non deixa de ser un recoñecemento
e de todos os orensáns. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención máis neste punto? Sí, Democracia Orensana. No, só facer unha rápida reflexión. Efectivamente, todo o que dixo o señor diputado do Partido Popular é certo, a labor de Eligio Rivas é ingente, titánica. Eu fago unha reflexión personal. Me gustaríame saber, algún día voulle preguntar cuánto diñeiro público se lle deu para iso, porque seguramente o fixo en gran parte, ou probablemente en toda a totalidade, cos seus propios recursos e co seu propio esforzo persoal. Entón, establezco esa comparación co diñeiro público que tantas veces se gasta en actividades culturales, en investigacións que non levan a nada, que non teñen absolutamente ninguna proyección nin nacional nin internacional. Entón, bueno, con Eligio Rivas, digamos que temos todavía algún destes intelectuais dos que nos deixou a historia, uns cuantos exemplos que non dependen para nada de subvencións, que traballan polo amor á cultura e polo amor ao coñecemento sin estar petando na porta das institucións para que lle subvencionen. O que moitas veces non é máis que unha desculpa para cobrar subvencións. Nada máis, gracias. Moi ben. Sí, alguna intervención? Sencillamente decirlle que el para esta institución, por lo tanto, xa que vostedes falan deste tema, el para esta institución está tremendamente agradecido porque sempre tuvo un comportamento, así mo manifestou en reiteradas veces, por exemplo, a publicación, pero non solamente a publicación, evidentemente non para el, senón para ese traballo incansable. Teñan a seguridade de que ele está moi satisfeito co trato que lle deu esta institución, con independencia de agora a proposta do señor presidente da concesión da medalla de ouro, pois, evidentemente, el foi editor das súas obras e algunha vez se encontrou como este dicionario etimolóxico que en algún sitio pretendeu que lle prometeron que o iban a editar e non o fixeron. Pero estou seguro que se houbera solicitado desta institución co anterior presidente ou cos anteriores presidentes ou co actual, teña a seguridade de que sempre vamos a estar con don Eligio Rivas, sencillamente porque o merece. E persoas como don Eligio Rivas son as que realmente necesitamos. Mais aló de obras que a veces persoas como el. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, sometemos entón a votación esta decisión de iniciar o expediente. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 8º, que é a moción de Democracia Orensana relativa á reprobación do presidente da Deputación Provincial de Ourense por usar diñeiro público para figurar no ranking de transparencia. A esta moción presentaron enmendas o Grupo Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra a Democracia Orensana. Muchas gracias. Plácido, antes simplemente retomar un tema que creo que allí en Lobios vais a necesitar más que sombrillas, pasa que no. Dices que yo acá actúo para un medio de comunicación. ¿Y tú, que pagas 900.000 euros para la región, para quién actúas? Tú actúas para tu jefe y para la región. Vale, por lo menos nosotros no le costamos 900.000 euros a la ciudadanía, ¿no? ¿Y qué haríamos nosotros con la Diputación? Pues obviamente si nosotros creemos que las instituciones no deben existir, porque para eso está, para tutelar ciertos concellos, para eso está la Xunta de Galicia, y para el reparto de fondos lo que hay que hacerlo es repartirlos directamente a los concellos. Es decir, si nosotros una vez gobernamos esta institución, pondríamos aquí simplemente en la entrada una máquina expendedora. Entonces tú llegarías, por ejemplo, tú dices que eres de Lobios, ¿no? Llegarías aquí, le das al máquina expendedora Lobios, te llevas un talón. Perdón, Muiños. ¿Oíste? ¿Qué diferencia hay? Diferencia hay. Bueno, entonces llegarías y pones Muiños, le das a la máquina expendedora, te sale un talón, basta y ya está. Nosotros repartiríamos dinero proporcional y ya está, llevas el talón a la máquina expendedora y punto. Así gobernaríamos nosotros la Diputación. Imagínate lo que nos haríamos, un 50% en gastos de gestión, que es lo que se gasta esta institución. Bueno, y decir también otro dato, Plácido, que te dice que te gustan. Saben que en las encuestas, por primera vez, Democracia Orensana va primero en las encuestas. Nunca fuimos primeros en las encuestas, imagínate cuando cheguemos o día de urnos. Van a salir fume. Si vamos primero en las encuestas, en urnas eso ten que meter medo, ¿no? Bueno, vamos a contar ya aquí una historia que para mí es una historia bonita e intentaré ser rápido, aunque la historia es realmente bonita, ¿no? Se trata que ver con realmente el típico refrán de dime de lo que presumes y de lo que careces. Y le va como anillo al dedo al presidente de la Diputación, Manuel Baltar, que antes dije que era un infantil. Es una persona que le gusta presumir de ciertos temas en plan infantil y que eso esconde su tremendamente frustración y sus complejos, ¿no? Porque realmente ahora vamos a exponer el porqué. Primero, viene aquí haciendo un tema de que es la persona, esta moción hace referente a que la Diputación ha recibido un premio de la institución más transparente, la Diputación más transparente de España. Por cierto, no sé, me dirijo a ti porque entiendo que eres la única, porque entiendo que eres
la mayor cabeza pensante del Partido Popular aquí, aunque no sé quién la va a defender. A lo mejor supongo que meten al sparring de turno a Rosendo para defender esta moción, pero no lo sé. Bueno, el sparring que pongan está bien, lo voy a respetar. Pero me dirijo a ti, Plácido. Entonces, porque como él no me hace caso, ¿no es? Tú por lo menos me haces caso. Entonces, este tema, habla de la transparencia, pero claro, lo primero que tenemos aquí es que el Tribunal de Cuentas hace poco desvelaba que le tira, obviamente, de las orejas diciendo que la Diputación de Ourense pues, no ha cumplido con lo que es el tema de la fiscalización de lo que es el inventario, ¿no? O sea, que el Tribunal de Cuentas ya hace referencia a eso, de que de transparente nada. El Tribunal de Cuentas que realmente sí se entiende que es un tribunal equitativo y no como lo que vamos a hablar aquí, que es el premio de transparencia del que ha presumido él. El Tribunal de Cuentas no tiene nada que ver y ha dicho sobre el inventario de la Diputación que falta ese inventario. Entonces, realmente, el Tribunal de Cuentas sí que es un fiscalizador y no lo vosotros me inventáis aquí, ¿no? Baltar también, dicen aquí, este medio de comunicación, Baltar presume transparencia, pero elude hacer pública su declaración de bienes, ¿vale? También una noticia que hay aquí, que ha salido publicada. Las noticias que cuentan realmente los rankings son los que da el Instituto Nacional de Estadística. Lo repito por tercera vez en este pleno. Noticia del Faro de Vigo. Ourense es la única provincia española en la que hay más población inactiva que activa. Esta es la medalla que te tienes que colgar y dejarte de rollos de todas estas historias que anda vendiendo de todos mentiras. Bueno, vamos a empezar por aquí. Antes dije cosas infantiles de José Manuel Baltar, como que presumía de que Ourense, dice, yo presido la provincia que más, ¿qué dijo? Que más internacional de España, y luego dijeron, ¿por qué? No, es que es la que más kilómetros tiene, ¿no? Antes Plácido le entró en ese juego, es triste que le entres en ese juego, Plácido, diciendo que, decías de la Diputación, ¿qué es lo que ponías aquí? Que así quisieron los ciudadanos que Baltar sea presidente de esta institución. Hombre, no mientas a la gente. La Diputación es un sistema de elección perverso. Nadie nunca vota a ese señor. La gente vota a los alcaldes. Nadie piensa en Baltar cuando se presenta. Entonces la gente vota a los alcaldes. Y me está tocando el ticket y le tengo que cambiar el ticket al coche de la hora, que lo dejé en zona hora, ¿oíste? Fíjate que cumplo con mis obligaciones, ¿eh? Tengo que chamar ahora para ir a cambiar el ticket, pero chamo para que me vayan a cambiar. Total, que entonces nadie vota al presidente de la Diputación, te votan a ti. Y luego, por un sistema perverso, los alcaldes eligen a este señor. El ciudadano en ningún momento está presente al señor. Si se presentara él de forma individual, una persona tan odiada como él y despreciada, tendría seguramente menos votos que el PP en Cataluña. Bueno, pues con todo lo que le gusta presumir de infantilidades, que soy el primero que presento los presupuestos, hace poco presumió de que era la persona con más actividad en Twitter. Ustedes lo recuerdan, José Manuel Baltar presumió que era la persona con más actividad en Twitter. Bien, nosotros, recuerden que ya, eso, la primera actividad en Twitter. Bueno, pues en esa zona, nosotros destapamos que José Manuel Baltar tiene 4.000 seguidores en Twitter, es la persona que más actividad tiene, y revelamos que ha comprado bots, que es lo más bochornoso que puede haber. Bien, es cierto que aquí hay algo tal, que a veces algunos políticos, y aquí hay que ser justos porque a Dios lo que es de Dios y al César lo que es de César, estos bots, está claro obviamente que lo hizo José Manuel Baltar, yo lo diría por qué, porque está relacionado con lo que voy a decir a continuación. Pero bien es cierto que a veces se lo meten algunos políticos fastidiarlos como quien que los compró él y se los compran a su nombre, con lo cual podría existir la posibilidad de que no lo comprara él y alguien para fastidiarlo pues se los meta y decir, mira qué patético compró bots. En este caso creemos que no porque está relacionado con algo que le vamos a decir. En esos bots que compra, aquí cualquiera puede ver la página web de Baltar, hay que reconocer que ni se ha molestado, cuando nosotros lo dijimos, se ven claramente los que son seguidores falsos, ni se ha molestado en borrarlo. Entonces, bueno, oye, pues mira, está por encima del bien del mal. Y aquí tiene 4.600 seguidores y la gran mayoría son seguidores falsos, bots que se compran, y aquí ven todos los nombres que son de Asia, todo por ahí. Hasta tiene un seguidor, Donald Trump, que le está siguiendo, que es un seguidor falso. Lo pueden ustedes ver aquí, que hemos sacado este pantallazo para que vean que ustedes que es totalmente cierto lo que dice Democracia Orensana. ¿Qué es lo triste de esto? Que esta persona, Baltar, contrató a un supuesto gurú en Twitter, un auténtico gurú, un experto, que se llama Óscar Sánchez Feijóo. Atención al dato, Óscar Sánchez Feijóo. Esta persona es era frutero en Carrefour, vendía fruta en Carrefour. Y vendía la moto este chico de que era un genio de Internet, que era un genio concreto de Twitter, no de Facebook, ¿vale? Yo soy también un tendero, empresario, no, tendero, me da igual. Entonces yo, obviamente, estamos hablando de alguien de mi gremio. Una persona vende fruta en Carrefour, pues vale. O sea, no puedo decir nada más por ser frutero. Porque se puede ser frutero y se puede ser un crack, pero no es este caso. ¿Vale? Entonces me voy a referir a él como el frutero. Podría ser un crack, entonces diría, coño, el crack de Internet que además vendía fruta. Hay cantidad de hackers, por ejemplo, el que hace poco atajó uno de los mayores virus que hubo en el mundo hace un año, fue un chaval que estaba en casa ahí metido, el chico este de color que estaba en Gran Bretaña, que estaba ahí metido, que no tenía casi ni trabajo, que cobraba 1.000 y pico euros al mes en Londres, y fue el que atajó el virus y los genios no fueron capaces de hacerlo, y este chaval sí. O sea que se puede ser un frutero en Carrefour y ser un genio, no es este caso. Y esta persona se llama Óscar Sánchez Feijóo,
presume de que tiene 40.000 seguidores en Twitter y consiguió convencer a Baltar para que lo contratara, para que le llevara el Twitter a la Diputación. Y nos vamos a examinar a esta persona y vemos que esta persona también compró miles y miles y miles de bots. Este ya no es una persona famosa, ya lo hizo intencionadamente, con lo cual se entiende que le hizo lo mismo con Baltar, porque estamos hablando que el asesor lo hizo. Esta persona vende que es un genio en Twitter y realmente es una gran mentira porque dice, porque claro, soy un genio porque mira, yo sin ser nadie tengo 40.000 seguidores. Y nosotros miramos y son todos comprados. ¿Dónde se ve que son comprados aparte de eso? Muy fácil. Cuando una persona tiene 40.000 seguidores en Twitter o en Facebook, cualquier noticia que hagas por estadística te representa un 1% de me gustas, likes, por lo menos un 1%. Esta persona publica tweets, excepto el que tiene colgado en primera, que lo tiene siempre fijo, que es lo que llaman el PINE, que lo tiene siempre fijo ahí. El otro día publicó uno del Real Madrid y tuvo un me gusta al cabo de 13 horas. ¿Cómo puede ser que alguien con 40.000 seguidores tenga un me gusta? Es totalmente imposible. Claro, ¿qué explicación hay? Que son todos seguidores falsos. Si no fueran falsos, por estadística te saldrían 400, 500 me gustas por inercia, ¿no? Y entonces ahí es donde demuestra que son falsos. Estamos hablando de un chaval que es un auténtico fraude. Bueno, pues esta persona es contratada por la Diputación, el frutero de Carrefour, se le contrata y se le dice que le pase unas facturas a la Diputación y le pagan lo máximo que permite la ley sin salir a concurso, que son lo típico eso de los 18.000 euros más IVA, los típicos, ¿no? Y le paga esa cantidad a Óscar Sánchez Feijóo, al frutero de Carrefour. ¿Vale? Un auténtico fraude, igual que fue también Juan Verde cuando lo metió a los Estados Unidos, que ahora ya no se llevan, que decía que era asesor de Obama y aquí destapamos que lo único que tenía era selfies con Obama, que era asesor nada. O sea, va a ir un asesor de Obama y que iba a trabajar con José Manuel Baltar, ¿no? Bueno, pues esa historia. Del mismo modo que metió el palo Juan Verde con las expediciones de Estados Unidos de 300.000 euros, ahora aparece Óscar Sánchez Feijóo con el rollo de Twitter y lleva 2 años cobrándole lo máximo que permite la ley, que son esos 18.000 euros masivas, diciéndole que le va a promocionar el Twitter. Y él dice, soy el número 1 de España. Mentira, simplemente compró bots, es un auténtico fraude. Y este sería el frutero de Carrefour, ¿vale? ¿Qué hizo esta historia? Bien, mira, es lo del ticket, joder, macho. A ver si me van a multar. Tengo excusa de dónde estaba, pero bueno, igual. No, esa excusa no vale, ¿verdad, Plácido? Ay, Dios mío. Bueno, total, que llegamos y aparece Baltar hace unos meses que resulta que recibe el premio de España de que es la diputación más transparente. Resulta que aparece aquí con un summit, la gran cumbre de 2017, Open Gore Leadership, y le da el premio que concede Dintra Dynamic Transparencia Index. Unos rollos, aparece publicado en la prensa, que está paga, como el número de España. Se organizó aquí un evento en Alicante, Open Gore Leadership Summit 2017, de Dintra Dynamic Transparency Index. Te vas a mirar y son todas asociaciones sin ánimo de lucro, como es Pobrense, pero con ánimo de nóminas. No hay mejor forma de ganar dinero que una asociación sin ánimo de lucros. ¿Vale? Pero tienen ánimo de nóminas, ¿no? Y esta es la historia. Entonces, cuando nos traen esto aquí, nos dice una persona que realmente es la que hizo la investigación y nos lo trae aquí a Democracia Orensana, una persona que está en el equipo de Democracia Orensana, y nos dice, aquí hay gato encerrado porque hemos mirado y quien organiza esto, quien da el premio y todo este rollo, está relacionado todo por una persona que es, aquí está, Juan Manuel Gómez Roa. Y hemos investigado a este pájaro, que se le puede llamar pájaro, de Alicante, otro como el frutero de Carrefour, que también le vendió la moto. El problema es que pagamos siempre los orensanos con dinero público, porque, joder, yo veo bien que a este señor le metan el timo de la estampita, pero, coño, que no lo paguemos con erario público, que se lo metan a él. Y entonces aparece aquí Juan Manuel Gómez Roa, y es una persona que está detrás de todas estas historias. Está detrás de estas historias entrelazadas, de varias, del summit, del no sé qué, y aquí aparece, empieza ya a aparecer aquí en revistas. Y ya aparece con Baltar, aquí aparece también con Soluncia, el señor Gómez Roa aparece en todos lados, y ya aparece aquí con Baltar, atención, al trabajo de investigación de DO, y aparece ya aquí el señor Juan, Comunicación Pública y Gobierno Abierto, otra historia de Gobierno Abierto, otra empresa que tiene a mayores, y ya aparece aquí con Manuel Baltar. La Asociación de Gobiernos Provinciales de Europa, otra historia aparte ya, ha celebrado su consejo durante los días tal, y el vicepresidente es Manuel Baltar, ya lo nombró vicepresidente, al que le concede el premio, ya empieza el rollo de pagos de paravendas, ¿no? Y aquí ya empiezan a salir en las fotos con él y todo eso. Bueno, pues entonces cuando nos dicen esto, nos dicen, obviamente estamos ante un premio falso. ¿Por qué es falso? Porque este es un ranking que obviamente no tiene ninguna validez, porque no está homologado. Podía ser privado y tener validez, pero en este caso es privado sin validez. ¿Por qué digo privado? Porque los bancos utilizan en el rating, hay 2 o 3 empresas que hacen los ratings de los países de los bancos que son privados, pero están reconocidos por todo el mundo. En este caso, este rating no está reconocido por nadie, más que por las 4 asociaciones que le meten aquí el palo y quieren engañar a la población. Entonces estamos hablando de algo que es fraudulento. Es como si yo mañana hago un ranking de audio a las personas más inteligentes, ¿no? Es más, si queréis hago uno rápidamente. Metemos de primero. ¿Quieres ir tú, Plácido, de primero en el ranking que voy a hacer? Metemos al Rosendo de número 1. Y de 3 metemos aquí a Veiga, metemos de número 3, el más listo, y 4 ese señor que casi nunca habla, el de allí. Es una broma. Bueno, sería un ranking que tendría la misma validez, ¿vale?
Y después, entonces, ¿qué haría? Eso, tenemos aquí el rollo. Entonces, cuando me traen esto aquí, dije yo, tranquilo, porque aquí tiene que haber un pago. Entonces me dicen que pidamos en la Diputación los pagos de esta historia para ver si el premio, además de no tener validez, se fue pagado. Porque si el premio fue pagado, estaríamos realmente ante un auténtico robo, una estafa susceptible de la Fiscalía. Porque esto estamos ante una estafa. Porque, claro, te dan un premio que no vale para nada, pero encima lo pagaste tú. Entonces realmente lo compraste, no vale para nada. Entonces yo dije, no hagas nada, no pidas nada, porque este tío no va a ser tan tonto de haberlo pagado. Vamos a dejar que se calme, y una vez que se calme la situación, este tío, como realmente luces non ten moitas, va a hacer el pago. Pero estate tranquilo que va a pagar tal. Oye, dicho y hecho, es como la película que dije aquí en su día de China Moon, que dice el inspector de policía, tarde o temprano siempre la cagan. Tarde o temprano siempre la cagan. Pues efectivamente, al cabo de unos meses, se produce un pago de la Diputación de Orense, también por lo máximo permitido a dedo, que permite la ley, en esa zona siempre de los 18.000 euros, un pago a la Asociación de Transparencia Pública. ¿Vale? Nos vamos a mirar, ¿y quién preside la Asociación de Transparencia Pública? El pájaro de Juan Roa, que está detrás del ranking. O sea, todo, este señor, que fue el que otorga el ranking, preside también esa asociación, todo entrelazado. Pero claro, es que esta persona, Juan Roa, que da los rankings de transparencia, está investigado por paraísos fiscales en Panamá. Vaya líder de la transparencia. O tipo que quiere meterlo en paraísos fiscales. Eche bo pájaro para dar o premio. Es como si o sea, Plácido, tú me dirás. Es como si mañana... ¿Cómo era? Muñoz. Es como si mañana Muñoz da los premios de las mejores playas fluviales del mundo, con todos los respetos. Pues, macho, pode salir ter 4 ou 5 trombillos, pero, hostia, a xente dirá, joder, que eres tú para dar o premio, carallo, non? Que as playas que hai por aí diante fluviales, non? Pois este che mesma historia, o sea, un tipo que ten os temas en paraísos fiscales es el que le da el premio Baltar de máxima transparencia. Fijaros qué medalla. Pero encima la pagó. Y la paga con la excusa de que se necesita esa herramienta para evaluar no sé qué. Sí, el típico rollo, es decir, tú me compras esta herramienta, que yo te digo que es obligatoria, y luego yo te doy el premio. O sea, una auténtica estafa. Bien. Empezamos a investigar, y os vais a escojonar, y aquí siguen los pagos y las tonterías. Se pone a decir que cuando se eligió a Baltar, número 1 de España en transparencia, se hizo un estudio exhaustivo de la situación. Y atención, se eligió a una persona para que hiciera el justificación de por qué es el hombre más transparente de España. O sea que esta asociación toda de Juan Roa de paraísos fiscales, que hizo todo este tramado, designó a una persona para justificar por qué este hombre es el más transparente de España. Hicieron un trabajo exhaustivo y firmado por un experto. ¿Y sabéis quién es? ¿Lo adivináis o no? No. El frutero de Carrefour. Diputación Provincial de Orense. Evaluado por Óscar Sánchez Feijóo, que está a sueldo en la Diputación y le pagan al año, llevan 2 años pagándole en torno a 20.000 euros al año. O sea, un tipo al que le paga la Diputación é o que fai o traballo para decir se este fai no ben, ¿sí? Como que está o tipo para falar mal dil. O frutero de Carrefour é o que acaba facendo o informe. Home, Plácido, por Dios. No me digas, Esto es más bestial que el monstruo de la Gonesta aparezca allí en el embalse tuyo. Sin sombrilla. Hostia, para mí sería bestial eso, sin sombrilla. ¿Tú te imaginas el monstruo de la Gonesta allí? Allí tiene que aparecer el frutero de Carrefour con el Baltar, carajo. Eso tiene que ser la leche, macho. Y nada, que resulta que vemos que estas personas que meten el palo, lo meten en más sitios. Entonces, el Partido Popular en Canarias, el Partido Popular denunció que le querían meter el palo al que gobernaba en Canarias. Es decir, el propio Partido Popular llevó a la Fiscalía lo que este hombre ha hecho. Como esa persona se dedica a meter esta estafa en más provincias, el propio Partido Popular dice que es una estafa, el partido de él. La Fiscalía abre diligencias en la denuncia sobre la transparencia municipal, la misma historia. Trifulca política por la gestión de la transparencia en Ingenio. El nuevo negocio de la transparencia, un reportaje del Mundo. Y esta es la historia. Santa Lucía se asesora sobre transparencia a través de una persona relacionada con sociedades en Panamá. La Fiscalía, y ojo, que esto es de abril, esto es de abril. Abril de 2018. La Fiscalía abre diligencias en la denuncia sobre la transparencia municipal. La Fiscalía. ¿Vale? En el tema de Las Palmas. Por instancia del PP, el propio PP. El propio PP, el partido de ese señor, dice que esto es una estafa. Lo que hace ese señor de ahí. Bien, la Diputación de Orense, trajimos aquí esta moción para lo que pedimos básicamente es reprobar al presidente de la Diputación Provincial de Orense por su proceder picaresco y fraudulento
utilizando dinero público para figurar en un ranking de transparencia que carece de credibilidad. Un ranking que es como el que hice yo antes de personas inteligentes de este pleno. Y luego, proceder al cese de pagos desde la Diputación que directo o indirectamente tengan por objeto figurar en ranking de transparencia cualquier galardón o distinción. Hacemos esta petición y el PP trae aquí una moción en la que fijaron lo que dice. Fai unha enmenda que se pon falar da playa de Muiños. Porque dice, vamos a hacer una enmienda y la cambian. Y dice, en aras de la máxima transparencia institucional, que se incoe un expediente de modificación de las bases de ejecución do orzamento da Diputación Provincial de Ourense os efectos de regular a asociación establecidas no mesmo por diferentes grupos. É dicir, o tipo, cando dicimos que hai que ter máxima transparencia nesta institución, que é un fraude que fixo, dice, no, que se investigue a los grupos municipales non en el dinero público, en el dinero que reciben cada mes, en clara, tirando hacia a democracia orensana, para que digamos en que gastamos el dinero. Xa cho digo eu, gastámoslo todo en comunicación, prácticamente todo, porque tenemos abogados que trabajan, ¿cómo se dice cuando trabajan por amor al arte? ¿Cómo se llama? No sé, que tiene un nombre jurídico. Pro bono. Vale, pues casi todos nuestros gastos son de comunicación para decir quién es este hombre. Así que no te preocupes, si quieres, nosotros ya sabes que gastamos todo en radio, en prensa y en Aurea Televisión. Una empresa que todos los gastos intentamos cubrirlos para, obviamente, no tener pérdidas. De todas formas, históricamente he puesto mucho dinero para poder tener un medio de comunicación que comunique la verdad a los ciudadanos. En eso gastamos el dinero. Y luego el BNG hace una moción estilo Ourense en Común, que dice reprobar ao presidente, una enmienda, reprobar ao presidente da Diputación Provincial de Ourense pola sistemática utilización criterio arbitrario de dinheiro público. Sí, bueno, pero, hombre, isto é unha moción que poderá facer en calquer momento. Realmente a específica é a nosa e queremos que ten que ver con isto que acabamos de desvelar hoy. É unha forma de querer, non sei, asomar la cabeza que non lle vemos moito sentido a isto, porque é unha forma como de englobar la nuestra que non tiene sentido. La nuestra es la específica que traemos para ahora, porque si nos ponemos de forma global a hacer todo, pues entonces matamos todas las mociones, haciendo enmiendas globales. Y esto es un poco lo que tengo que decir en la primera intervención, y estamos esperando para escuchar a ver ustedes qué dicen, nada más. Venga. Moitas gracias, señor presidente. Eu tamén estou expectante para escoitar as explicacións que van a dar vostedes. En todo caso, eu vou a defender, o que é a nosa postura a respecto do asunto este. A reprobación política, por desgracia, non deixa de ser un pouco máis que un desafogo, un auto de indignación. Pola contra, unha moción de censura, se gana ou se perde a confianza, o protagonista ten que irse. As reprobacións non teñen efectos xurídicos nin administrativos e en moitos casos, pois nin siquiera sociales. En todo caso, entrando en materia, de todo o catálogo de feitos cometidos por o señor presidente da Diputación susceptibles de ser reprobables, seguramente a razón que nos presenta hoxe Democracia Orensana quizás sea das máis cuestionables de todas, non quitándolle a importancia que ten nin a relevancia. E máis, pode dar a impresión de que o resto do diñeiro público, a mirande parte, se destina con criterios obxectivos, cousa que é falsa a todas luces. Por certo, tamén convén dicir que o que vostedes explican hoxe con máis detalle, con máis datos tamén, foi xeito de cuestionamento por parte deste grupo no pleno de xaneiro, onde non só obxetamos o feito de que se pagaran a esa empresa privada máis de 21.000 euros para que nos colocara os primeiros dos rankings, senón o feito tamén de que a empresa que fai o ranking de transparencia pois é de todo menos transparente ao ter na súa web na súa páxina, na parte referida ao orzamento, pois absolutamente en blanco, que non permite saber como e de que modo se financia, aunque, se tuvemos algunhas luces al respecto. En fin, habería un sinfín de cuestións que a bon seguro xustificarían a reprobación do presidente. Llamarse da motivación da moción, co que estamos absolutamente de acordo, nos consideramos que a parte resolutiva debería ter maior alcance, de aí a emenda que nos presentamos, porque o que vostedes consideran reprobable non tan só é o efecto e non a causa. A causa é a discrecionalidade deste presidente e deste goberno provincial a hora de utilizar o diñeiro de todos, tal como acabamos de debatir nun punto anterior, no expediente de modificación de créditos, e de aí viña a nosa emenda de sustitución no punto primeiro para darlle máis alcance, que sería reprobar ao presidente da Diputación Provincial de Ourense pola sistemática utilización clientelar e arbitraria do diñeiro público. En canto á emenda que nos presenta o Partido Popular, pois o mesmo de sempre, despistar, desviar a atención
con algo que non ten absolutamente nada que ver pois co motivo que traía a esta moción a este pleno. Estamos de acordo totalmente co grupo propoñente. De todas maneiras, tamén espero un pouco porque non entendí moi ben, que se incoe modificación das bases de execución do orzamento aos efectos de regular as asignacións establecidas no mesmo para os diferentes grupos políticos desta institución, dotando dun procedimento de xustificación e publicación dos seus gastos. Como digo, agardo tamén a súa explicación do que é esta emenda, que é unha emenda que non ten nada que ver ca moción que se trae aquí, e o único que fai é intentar desviar atencións, como se fixo en outras ocasións, como, por exemplo, cando foi o pleno extraordinario que solicitamos para debatir o plan único, no que se reprobou o alcalde do Barco, como se ten acontecido en outros momentos. En canto do caso, nós xa lle digo que vamos a votarlle a favor. Non temos ningún problema en que se arbitren eses mecanismos que vostedes falan e que as asignacións dos grupos políticos sean coñecidas onde xustificadas en todos os seus extremos. Entón, desde logo, pois vamos a votar a favor, porque se alguén defende a transparencia e a practica, desde logo somos nós. Nada máis, moitas gracias en esta primeira intervención. Pois agardo simplemente esas explicacións que nos den. Moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias de novo. A verdade é que, sabendo xa da inutilidade que teñen as reprobacións en si mesmas, como ben dixo o diputado do BNG, pois queda para un desafogo, pero danos pé para entrar no fondo da cuestión. Así a priori que esta institución figure nun bo lugar nuns rankings de transparencia sería algo que a nós nos aledaría. Significaría que se están facendo as cousas ben, que estamos cumprindo coas obrigas legais da Lei de Transparencia e bo goberno. Algo que, por outra parte, é cada vez máis demandado pola cidadanía. Pero a cuestión, coidamos que non é esa, non é a de transparencia, senón a vista do lido e do exposto aquí polo señor Pérez Jácome, e a cuestión é outra, é a de credibilidade que lle otorgamos a eses rankings. Se son feitos por organismos oficiais ou non, é sobre todo unha cuestión que non é menor e se hai que pagar por figurar aí. E certamente non semella moi creíble que para figurar nun ranking elaborado por unha empresa haxa que pagar unha contraprestación por parte de quen o ten que avaliar. É necesario pagar para que che digan que eres transparente? Eu entendo que, salvo o diñeiro que esta administración destina ao personal que figura nesa área e máis as ferramentas tecnolóxicas imprescindibles para cumprir cos requisitos da transparencia, non vemos necesidade algunha de pagarlle a ninguén para que nos diga o que temos que ser transparentes. Porque nisto, como moitas cousas, non abonda con aparentar ser, nin moito menos con pagar para aparentar ser. E pero aínda facelo con diñeiro público. É moito máis sinxelo, abonda con ser. É suficiente con ser transparentes. Por outro lado, estes gastos dos que se fala, nos metémonos dentro dos gastos en política de comunicación. Entendemos que algo se está facendo mal cando o ano pasado, no 2017, se gastou sobre preto de 1.800.000 euros en política de comunicación por parte desta administración. Tanto se necesita. Xa non sei dicir se estamos en tempos da selfie política, da política do postureo, xa non sei se de tanta modernidade líquida pasamos xa á modernidade gaseosa. Con respecto ás emendas, nós estaremos ao que diga o autor da moción en sí, pero con respecto á do Partido Popular si queremos destacar unha cousa que, xa digo, votaremos o que nos indique ou que indique o Grupo Democracia Ourensana, pero si con respecto a esa moción, si por nós fose, votaríamos en contra. E non porque teñamos nada en contra da emenda que nos parece ben, é máis, si no próximo pleno traen vostede este punto tal cal nunha moción, se lle anticipo que lle votaremos a favor. Pero o que non nos gusta, temos moito máis veces, é desvirtuar as mocións
con cousas, con emendas que nada teñen que ver co sentido da moción. Así pasou, xa se aludiu aquí, así se pasou coa reprobación dun alcalde presidente da FEGAN por mor do plan único. Hai un informe do secretario ao respecto que creo que é bastante clarificador e que debería ser tido en conta antes de presentar unha emenda como a que nos traen hoxe aquí. Moitas gracias. Grupo Popular. Señor presidente, con todos os respetos, señor Pérez Jácome, porque no fondo temos un certo aprecio persoal, digo persoal, non político, claro, e sin acritude, como diría don Felipe González nos seus tempos. Permítame, en todo caso, que a nivel personal diga que este deputado, que creo que son o máis veterano dos que estamos aquí, digo nesta casa, non en política, comeza a estar xa bastante farto de demagoxia, de mentiras, de amenazas con ir ao xulgao, de dosiers falsos, etc., etc., que parecen ser os principios que rixen a mal chamada nova política. Eu, polo menos, estou totalmente en contra. Despotricar, insultar, sementar dúbidas continuas sobre esta institución e o seu goberno, para min e para o meu grupo non é a mellor maneira de buscar o progreso da nosa provincia. Pero xe, señor Pérez Jácome, desde o respeto, vaime dar a oportunidade de poñer en dúbida algunhas das cousas que di e que de seguido tratarei de desmenuzar. En canto ao primeiro punto da súa moción, fala vostede do informe de fiscalización do Tribunal de Contas e do inventario do patrimonio inmobiliario desta Diputación. Recoñeza comigo, señor Pérez Jácome, que vostede neste caso, e permítame a palabra, manipula o informe. E por que o manipula? Porque ese informe di exactamente o que lle vou ler a vostede e a que nos escoitan. A data de finalización dos traballos de fiscalización, 31 de maio de 2017, todas as entidades fiscalizadas dispoñían dun inventario dos seus bens e dereitos, aínda que na Diputación Provincial de Ourense non se procedeu á súa aprobación por o Pleno. A referida entidade informou que o primeiro inventario da entidade data de novembro de 2011 e que se ten a súa orixe nun contrato administrativo de servicios que se celebrou para o efecto. Desde esa data realizáronse traballos de depuración e carga de información nunha aplicación de xestión do inventario que adquiriron con tal fin, prevéndose que este sexa sometido á aprobación por o Pleno en novembro do ano 17. Entre tanto, non se conte con tal acordo plenario, non pode procederse ao cumprimento das obrigacións de rectificación e de comprobación do inventario recollidas no artigo 33 do Reglamento de Bens das Entidades Locales que posteriormente se analiza. Leo tamén, para información de todos nós, en extracto, un breve informe que me pasaron os técnicos desta casa e que dice textualmente, e leo tal como mo pon. En el año 2017 se realiza un nuevo proceso de actualización de los datos del inventario, entregándose el documento actualizado con sus fichas para examen de la Secretaría General en octubre del año 17. Lo cierto es que el proceso se ha solapado con la implementación del gestor electrónico de expedientes, lo que ha impedido, junto con el gran volumen de documentación a examinar, y escoiten ben, 46.025 fichas, digo ben, 46.025 fichas, llevarlo a pleno hasta el día de la fecha. Nese traballo estamos e pronto virá ao pleno, eso espero. Di vostede que non hai inventario do patrimonio. Pois, como ve, hai inventario de patrimonio que está previo a un trámite que é a aprobación do pleno por as causas que lle acabo de explicar. En canto ao segundo punto, preséntasenos vostede como un auténtico experto, que non dudo que o sea, en materia de transparencia, e vennos aquí a dar leccións, eso sí, de credibilidade, de homologación e ata de obxectividade. Pois ben, desde a miña ignorancia no tema, que eu non son experto como vostede, os rankings de transparencia que vostede tanto despreza son unha ferramenta de mellora que ten como fin promover as mellores políticas que permitan a unha institución precisamente avanzar na dirección adecuada. Ao se facer dun xeito periódico, as avaliacións garanten a transparencia dunha institución, mostrando aos cidadáns unha comparativa entre administracións que reflicte a realidade de cada unha. Hai varios métodos, como seguro que vostede sabe, de análisis e avaliación. Non hai un criterio único e homoxeneizado, e todos miden como mínimo, e digo como mínimo, o cumprimento da Lei 19/2013
de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. E por existir varios métodos, señor Pérez Jácome, tamén hai interpretacións diversas que permiten ver resultados moi similares, o que ven de supoñer un aval de credibilidade. Hoxe, entre os métodos que avalían as deputacións destacan dous. Xa se citaron aquí, pero bueno, recordareino de novo. Transparencia Internacional, que mide o nivel de transparencia dunha diputación avaliando os datos e a información que se fai pública na páxina web a través de 80 indicadores en 6 áreas. E digo 80 indicadores en 6 áreas. E DINTRA, que mide ata 163 indicadores distribuídos en 6 áreas tamén, actualizando diariamente e onde as propias diputacións avalíanse entre sí. Dúas organizacións diferentes, pero que ofrecen resultados similares no tocante á transparencia desta deputación. Transparencia Internacional danos un sobresaliente e nos sitúa no 7º posto das diputacións españolas, a primeira, por certo, en Galicia. E sí, é certo, señor Jácome, DINTRA situounos no primeiro posto do ranking que inclúe a todos os gobernos provinciais e insulares, cun índice de transparencia do 88,1%, 5 puntos por riba do segundo posto que ocupa a Diputación de Granada e 6 por riba da Diputación Foral de Guipúzcoa, que é a terceira. E subliño este dato, están incluídos todos os gobernos provinciais e insulares, os 52. E isto que querrá decir algo? Pois sí, todas estas institucións, mal que lle pese, consideran que o investimento nestas ferramentas e plataformas está sobradamente xustificado na actualidade. E no caso de DINTRA, aínda máis, posto que coa medición de 163 indicadores é moito máis exhaustiva que Transparencia Internacional. Permite unha maior vixiancia sobre os índices e permite facer correccións dun xeito máis áxil. Falamos dunha ferramenta en continua evolución e implantada, como xa dixe, noutras administracións que sitúa a Diputación de Ourense e ao Goberno Provincial que dirixe o noso presidente en postos de liderado. E mal que lles pese a todos vostedes, as claves deste liderado en transparencia están na participación cidadá, nas políticas do goberno aberto impulsadas por o noso presidente e na eficiencia e innovación na cooperación cos cidadáns e cos concellos. E recoñeza comigo vostede, señor Pérez Jácome, que aí vostede e o seu compañeiro, e permítame que personalice neste caso, son de todo menos un exemplo, xa que non aparece nómina algunha e unha soa declaración da renta que é a do 2016 precisamente do seu compañeiro. Porque a día de hoxe están atendidas todas as peticións de información feitas ao Departamento de Transparencia polos cidadáns e contestadas o 100% as solicitudes de información feitas polo seu grupo. Con todo isto, señor Pérez Jácome, é normal que lideremos estes rankings e tamén é normal que sexa a asociación ou empresa allea a que realice as avaliacións, porque se as fixera a propia institución carecerían de obxectividade, como é obvio, e non me cabe a máis mínima dúbida, tamén sería motivo de crítica por todos vostedes, segurísimo. E todo isto ten un custo, como non, como ten para todas as institucións que avalían a súa transparencia. E este traballo merece un recoñecemento, pois se é así, benvido sea. Polo tanto, transparencia sí, señor Pérez Jácome, para un bo goberno, para ser máis eficaces, transmitir confianza e xerar credibilidade. Demagoxia, por suposto, non. E adiántolles, como é menester, que votaremos en contra do texto da moción e da emenda presentada. De momento, nada máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Orensana. Hola. Vamos a ver, ¿me puedes explicar esto, Plácido, Pumar o quien sea? O sea, vamos a ver, tenéis una persona que es el diputado en transparencia, que es ese señor de ahí, el señor Pumar, el que está al lado de Baltar, el de los WhatsApps que está con el Baltar. Vamos a ver, diputado en transparencia. No lleva el transparencia, ¿sí? Sí. No es el presidente. ¿Quién es el presidente de la comisión? ¿Quién es? ¿Quién es? Bueno, pues entonces nos dijeron, bueno, mal, no pasa nada. Entonces, ¿cómo es? ¿Cómo es? Humanen erraren ist, ¿no?
Errar es humano. Señor, corríjame, señor Rosendo. Corríjame. ¿Cómo es? Errar en humano es. Errar en humano es. La gente ahí de letras destacando. Bien, no como yo que no soy ni de letras ni de ciencias. Bueno, total, que primero, el BNG, muy rápido, para no aburriros. El BNG hizo una falacia que hay que hacer como en la teoría de la física, que es la teoría de la unificación. No sé si, Armando, en física se persigue. Campo unificado. Se persigue el campo de unificación. En las falacias también hay que hacer como un libro donde unifique todas. Entonces el BNG hace una falacia que dice, como vosotros aquí en esta enmienda os centráis en criticar esto, dijo, entendemos que no criticáis otros malos gastos. Hombre, no. Ahora estamos, el hecho de, eso es como falacia de prioridad, perdona. Hay muchísimas cosas que hacer. El hecho de que hagamos esto no significa que no nos importen otros mal gastos. Ahora estamos centrados en esto. Entonces, por eso no aceptamos la enmienda del BNG. Ahora estamos en este tema, en este mal gasto. Pero por supuesto que hay muchísimos más mal gastos, como antes decíamos en la región. Respecto al del PSOE, le damos las gracias en este apoyo y en decir que en ese sentido opinamos igual que ellos, que la enmienda del PP, que es un poco lo que yo también decía antes, no procede. La verdad que no entendemos cómo se permite que se haga una enmienda que no tiene nada que ver con la moción en sí. La enmienda que hacen ustedes para pisar no tiene nada que ver. Obviamente esa enmienda que hacen ustedes, lo que piden se puede votar a favor, que es lo que dice el PSOE. Claro, votaríamos a favor. Pero la enmienda que dicen no tiene nada que ver. Es realmente una tomadura de pelo, es simplemente para matar la moción. Entonces es tal. Bueno, respecto a Plácido, primero, has utilizado el tema del tema de que nosotros manipulamos el informe del Tribunal de Cuentas. Vamos a ver, es público, cualquiera lo puede ver. Y ahí se puede ver, no leyendo los párrafos que tú leíste, leyendo todo lo que dice la Diputación de Orense. Entonces, como lo medible no es opinable, cualquier persona con Internet puede ir a ver esa sanción de lo que es es público, el Tribunal de Cuentas, y lo que hizo la Diputación de Orense, y ver quién manipula realmente, ¿no? Respecto a dices que nosotros amenazamos con ir al juzgado. Democracia orensana, ¿sabes que no solo amenazamos, vamos al juzgado? O sea, ¿cuándo amenazamos nosotros en ir al juzgado y no fuimos? ¿Vale? Nosotros no nos tiramos faroles en ese sentido. Y en este tema, por supuesto, para la semana ya va al juzgado. ¿Vale? Bien, dices que no te gusta nada esta forma de hacer la nova política que facemos nós, de rollos así, de shows y tal, y de buscando, que no te gusta esta nova política, no, é mellor a bella política de Cifuentes, e a de Rato, e a dos sobres, é mellor a bella política, igual é mellor a bella política. Dices que yo hago esta crítica cuando yo no soy un experto en transparencia. Oye, no hagas falacia ad hominem. Lo que yo haga en transparencia o no es otro tema, lo discutamos cuando quieras. Pero no tiene nada que ver con lo que discutimos aquí. Que ese señor pagó con dinero público para figurar primero en un ranking de transparencia sin valor. Utilizas argumentos absurdos, como decir, es que solo hay dos en el mundo, y una de estas es esta y esta. Oye, perdona, es como si mañana te tima un tío, y dice, oye, perdona, que muy malo no debe ser que solo hay dos de esos en el mundo, ¿eh? Ahora mismo gente que te time hay dos, uno en Madrid y uno en Valencia, y nosotros hemos ido al de Madrid, ¿eh? Hay dos, es lo mismo, o sea, hay dos empresas que hacen esta evaluación, una es Transparencia Internacional y otra DINTRA, y nosotros hemos cogido DINTRA, perdona, y esto, que haya dos no significa que sean correctas. Estamos hablando de una empresa privada, sin validez ninguna, que lo único que hace es darle un premio al que le pagó. No tiene ninguna validez. Tiene lo mismo que el ranking que te hice yo antes. Mira, fíjate hasta qué punto calazos tienen estos tíos todos de presumir majaras, que acaba de salir una publicación hace nada, que me la acaban de mandar, y en esta publicación dice claramente, para que veas tú qué paranoias aquí hay aquí, y aquí está, ya con José Manuel Baltar a la cabeza, Robert Kennedy Jr. y David Levine y Juan Manuel Roa, el de la transparencia, en la Paternalia de Mediados de Mayo en Orense. Vale, pues aquí está esta historia. La Diputación de Orense anunció que este martes que Robert Kennedy Jr., jurista y fundador de la ONG Waterkeeper, con el Juan Roa, estos rollos, es la forma de pagarte, sales aquí en la prensa, tú me sacas en tu revista, yo en la mía, yo te pago por detrás, porque quien paga siempre es la Diputación. Y lo que se hace es pagar con dinero público para que si no se cuelgue una medalla. Al final no has contentado, tú, o sea, ¿qué ejercicio de transparencia has hecho cuando no has contentado a ninguna pregunta que te ha hecho ni el Bloc ni el PSOE? Ah, mira, nos mandan aquí un tema que fíjate hasta qué punto acabáis de meter la pata, que si esa señora o señorita, perdón, señora, y madre de un niño muy riquiño, que lo veo en un supermercado a veces con ella. Bueno, pues esa señora dice que es la presidenta de la dependencia, fíjate hasta qué punto sois opacos, que viene aquí ahora mismo en la página oficial, Transparencia de Administración, presidente Jorge Puar Tesouro. Oye, ¿pero de qué vais? Acabas de decir que no. Resulta que Transparencia, Administración Provincial, el presidente es ese señor. Y... no, Baixiño sí, pero oye, que no minta. En la página web oficial, voy a decirlo bajo, Doval, lo voy a decir bajo. En la página web oficial de la Diputación viene ese señor de... silencio. Viene ese señor de presidente de la Transparencia, Administración Provincial.
O sea que nos tomasteis el pelo, lo acabáis de negar y viene aquí. ¿Por qué no habla él? ¿Por qué hablas tú, Plácido? ¿Por qué hablas tú? ¿Por qué no soltaron al bulldog allí a Rosendo? Por que hablas tú nesta moción? Que hable aquel. Fainas e despois escondamao. Fainas e non sabes. Bueno, ¿qué más podemos decir aquí? Que es una tomadura de pelo y que además lo más triste que me da es lo burros que sois porque hacéis el ABC de la triangulación de facturas, que es yo te pago a ti, yo te encargo un trabajo a ti, me da un premio a aquel y yo le pago a aquel y luego aquellos están entrelazados. Es el ABC de la triangulación de facturas. Cuando se quiere hacer un tema así de malversación, de rollos, yo no te puedo pagar a ti directamente, le pago a aquel y a aquel le pasa el dinero a aquel. Triangulación de facturas. Vamos, lo más básico, el ABC de la tomadura de pelo. No has comentado nuestras preguntas y luego lo más importante, oye, Plácido, respóndeme esto, si tan transparente es y si tanto le gustan estas historias, ¿por qué? Respóndame esto, Plácido. Tiene aquí el comité ético. En el momento que el comité ético tuvo que pronunciarse sobre lo que hizo en el Hotel Francisco II, dimitió en bloque y no volvió a nombrarlo. Entonces, ¿ves cómo es toda una mentira lo que hacéis? Cuando hay algo que os pilla los dedos, no lo activáis. Es toda una auténtica mentira. ¿Vale? Y responde a las preguntas que te hemos hecho. Respóndeme en esto que he dicho yo, de si realmente te parece normal que le estés pagando al que te dé el premio, y además por detrás, y además con picaresca. ¿Qué validad tiene un premio al que has pagado? Y que además no está reconocido, escúchame Plácido, oficialmente no está reconocido, porque las agencias que le dan a los bancos, que puntúan a los países para los créditos, esas agencias están reconocidas por todos. O cuando hay que me corrijan aquí los de derecho, hay temas que se llaman arbitrajes. Entonces, las partes se someten a un arbitraje cuando todos lo reconocen. Si todas las empresas, todas las diputaciones de España reconocieran a DINTRA y se sometieran a DINTRA, ¿vale? Podría ser, pero es que no es así. Las diputaciones de España no han reconocido a DINTRA como realmente el juez que dictamine. Son solamente los parvos y paletos que pagan, pero con dinero público. Venega. Sí, moi brevemente. Bueno, nos insistir na nosa emenda, desde logo isto é entendemos que é unha parte de como se gastan os cuartos nesta Diputación, da forma sistemática que teñen de utilizar en beneficio propio o diñeiro público, non deixa de ter a súa importancia, pero se seguíramos este criterio, nos poderíamos, ou non sei se o mellor a partir de agora vai a ser así, vamos a estar asistindo por parte de Democracia Orensana cada pleno a unha reprobación do señor presidente ou unha moción de reprobación por un asunto en concreto. Entón, a nosa emenda iba nese sentido, nos pensamos que se debe reprobar, efectivamente, pero é globalmente, unificadamente, por sistemática utilización clientelar e arbitraria do diñeiro público que se ven facendo e que nos vimos denunciando, non sei, o resto dos grupos, reiteradamente, pleno tras pleno e ano tras ano. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Nada que engadir ao respecto, tan só é como se existen antecedentes sobre esta cuestión de mandar informe do secretario, se nos pode informar, acerca de a legalidade de votar unha emenda que non garda relación algunha, entendemos nós, co contido da moción que é emendada. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Pois ben, pois, por recapitular un pouco, simplemente dicirlle ao señor Fraga Cibeira que antes non tuve a oportunidade de dicirlle que en ningún momento eu cuestionei o seu labor constitucional da oposición. O mesmo respeto para vostedes como pedimos para o goberno, nin máis nin menos. E non é solemnizar o odio, é falar da realidade, porque senón entonces teríamos pouco de que falar e votamos aquí moitas horas, moitísimas, ás veces demasiado, para perder o tempo. E con referencia ao programa que presentou no seu momento don José Manuel Baltar para presentarse ás eleccións no ano 15, por o que vexo xa empezan a falar outras moitas persoas de que o van a facer o mesmo. Non sería ningunha ocurrencia, como digo eu. E é un claro defensor desde fai moitos anos de cambiar precisamente a normativa de elección dos presidentes da Diputación para que sexa por elección directa. É un máximo defensor, o sea que non se está escondendo como outros. E, señor Pérez Jácome, non pisamos nada, home, non se trata deso. Hai unha moción que se votará e hai unha emenda que se votará. Sin máis ni menos, estamos falando das dúas cousas. O sea que non se pisa nada. Estamos falando das dúas cousas. E en relación ca nova política non estou de acordo co que dixen. E moito menos, señor Pérez Jácome, co que dixo vostede. Sean do meu partido ou sexan de outro. Non vou entrar na demagoxia de citar de outros partidos. Con ningunha das dúas cousas. Entonces non me compare que vostede neso é habilidoso, pero non compare.
que é que non defendo aquela, pero tampouco defendo a presente. A de algúns, por suposto. E con respecto ao que se dixo aquí de que é un malentendido, don Jorge Pumar é presidente da Comisión de Transparencia. Perdón, e a diputada delegada de Transparencia é doña Montserrat Lama. O sea que eu simplemente lle informo, nada máis. O demais é cousa súa. Con respecto ao que fala de Dintra, simplemente darlle un par de datos, porque os meus argumentos creo que quedaron bastante claros, o que pasa é que é un diálogo de sordos, non? Dintra é utilizada a nivel internacional na Unión Europea, nos Estados Unidos e ata en África. En España valía máis de 500 institucións públicas nos 3 niveis do Estado, Administración Xeral do Estado, comunidades autónomas, deputacións e gobernos insulares, tribunais de contas, defensores do pobo, partidos políticos, sindicatos, universidades e case 400 concellos. Busco dato, senón que yo pasen. Por certo, nos procesos de validación participan activamente, e isto é un dato importante tamén, cidadáns voluntarios, institucións, universidades e expertos, o que legitima ao extremo os resultados do índice de Dintra. E, dado que o señor Jácome, o Pérez Jácome, pois ven hoxe con ansia de que isto sea máis transparente e os grupos da oposición parece que tamén, pois nós, en ánimo positivo, e como nos vemos moi preocupados por o uso dos cartos públicos, imos presentar esta moción, e se vostedes non queren transformámola en moción, non pasa absolutamente nada, precisamente para conseguir que a nosa actuación, a de todos que estamos aquí, esté presidida por unha transparencia total e absoluta. Pero digo, en todo, e para todos. En todo e para todos. E que se dé por aludido que se ten que dar, e os demais que non se enfaden. E dou lectura outra vez á emenda que a podemos transformar en moción, como lle acabo de decir. Desde o Grupo Popular instamos ao presidente da Deputación co obxectivo de conseguir maiores cotas de transparencia que incoe un expediente de modificación das bases de execución do orzamento desta institución aos efectos de regular as asignacións establecidas no mesmo para os diferentes grupos políticos, empecemos a dar exemplo, representados nesta corporación dotando dun procedimento de xustificación e publicación dos seus gastos. Isto é o inicio de algo que pretendemos e que propomos desde o Grupo Popular para que o señor presidente no futuro tramite esta iniciativa e pasará por a comisión correspondente, por a xunta de portavoces, etcétera, etcétera, etcétera. E entonces, repito, predicar co exemplo. Polo tanto, señor Pérez Jácome, e xa que vostede empeza a súa moción cun refrán, permítame que eu remate a miña intervención con outro, moito máis sencilliño, que dice máis facer, menos predicar, que van a ser o contrario de aquelo de fai o que eu digo, non fagades o que eu fago. Moitas gracias. Breve turno de peche, democracia orensana. Primero, pedir entonces que si podéis retirar la enmienda y la presentáis con moción. No, sí, así ya no tiene que pronunciarse el señor Cacharro, el presidente. Vale, entonces queda retirada la enmienda, ¿no? Y lo presentáis como moción. ¿Cuándo lo presentáis? Hoy, por vía de urgencia. Por favor, remate a su intervención. Vale. Después, vale, está, ¿no? Vale, respecto a lo que acabas de decir de máis facer e menos criticar, bueno, sei como dixaxe exactamente, oye, isto é cando Fraga le decía a la oposición, ustedes sigan falando que seguirán facendo. Perdona, os que están traballando, os que podes traballar sodes vos. Eu non podo mañá chegar ao teu despacho e mañá traballar, eu só podo criticar ou propoñer. Entón, me estás dicindo que faga as miñas competencias. Claro que tú tens que facer, eres o que estás gobernando, eu non teño. Se eu pudera gobernar, eu faría. Lo que me dijiste antes de la Presidente y que al parecer, está claro que quedó que él es el Presidente, tenía que hablar, pero que en cualquier caso la diputada tal es ella. Oye, ¿qué más da? Como antes, Lobios y Muiños, ¿qué más da? Oye, ¿qué más da? Que hable ella. O sea, ¿por qué habla la persona que no es lo que lleva transparencia? ¿Por qué? Porque queríais un sparring más duro y tú sabes que eres el mejor sparring, Plácido. Lo sabes. Tú debías querer esos rankings de transparencia. Luego hiciste una falacia. Es que Dintra tiene 400 ayuntamientos, perdona. No está reconocida por todas las administraciones de este país. Pero si Dintra, en su base de datos, puede tener 400 o 400.000. Que Dintra tenga una base de datos, yo tengo una base de datos mayor en Holper. Y no todo el mundo de Holper, si hago un ranking, me está reconociendo el tema. Vaya tontería, ¿qué dices?
Dintra, claro que tiene su base de datos 400 ayuntamientos, ou pode ter 400.000. Que ten que ver eso para decir que Dintra é unha merda, unha institución privada, que é unha auténtica estafa, junto con unha persona? Que credibilidad pode tener Dintra cuando es unha persona que está investigada por paraísos fiscales en Panamá? Hombre, por favor. No está reconocida por nada. Dintra no tiene nada que ver con las agencias de ratings de los bancos. No tiene nada que ver. Y en Transparencia Internacional todavía no la investigué, pero Transparencia Internacional, a los que quedáis séptimos de España, de 50 quedasteis séptimo. Ahí no le pagasteis. No le pagasteis. O sea, al que no le pagáis, ya no quedáis primero. Habría que ver si igual le pagasteis también, aunque no sé de qué va Transparencia Internacional. Pero en ese ahí quedasteis los séptimos. Ahí no pagaste, claro, pagaste o no quedasteis primero. Mira, todo esto y luego otra cosa. Explícame por qué el PP del Partido Popular, que es vuestro partido en Canarias, dice que esto es una estafa y lo llevó a la Fiscalía. Vuestro propio partido está diciendo que lo que hace este señor es una estafa. Bueno, simplemente rematar con la siguiente reflexión, muy rápido. Este señor, fijaros en lo que se puede concluir de esto que acabamos de despelar nosotros. Mirad, para estar sentado ahí, para estar sentado donde está, su padre tuvo que emplear a 109 personas. ¿Cuántas fueron, Nacho? ¿100? No sabes. 104. Fueron 104 personas que denunció aquí mi compañero del PSOE y fue condenado a 8 años de inhabilitación por haber hecho algo totalmente ilegal. Enchufarlas para que consiguieran desequilibrar en la votación del Partido Popular y consiguiera quedar primero en el Congreso del PP. Es decir, su padre tuvo que ser condenado a 8 años y meter a 104 personas enchufadas para que ese hombre estuviera ahí sentado. Fijaros. Pero es que esa persona, para que el periódico de la región hable bien de él, ¿sabes lo que tiene que hacer? Pagarle 2.700.000 por un archivo histórico que la Xunta evalúa en 150.000 y todos los años dedicarle 1 millón de euros además de dinero público a la región y Telemillo para que hablen bien de él. Y para que en Santiago le tengan respeto, ¿sabéis lo que hace este señor? Gasta 200.000 euros, 250.000 euros en el periódico de Santiago, en el Correo Gallego. Y además, fijaros que su vida es una mentira, para que esta persona eche una canita al aire, para que eche una canita al aire de sexo, involucra a toda la provincia, a toda la población, involucrando a la Diputación de Orense, yendo a un hotel en el que no está registrado que estuvo ahí esa noche, aunque luego lo reconoció y están las grabaciones, sin embargo no está registrado. O sea, imagínate tú hasta qué punto tuvieron que involucrar al hotel para que el hotel no le diera a la policía que esa noche estuvieron allí, porque la policía está obligada a decir que estuvo una habitación ocupada y por quién. Y no salen los registros de la policía, aunque esa persona reconoció, y en las cintas está, que estuvo allí aquella noche y que ofreció prebendas, aunque no fue condenado porque la jueza dictaminó que no es un tema penal, diciendo tal, pero obviamente los hechos están ahí, es totalmente reprobable. Por lo que hizo este señor, en Estados Unidos están dimitiendo por los acoso sexual a patadas. Bien, pues llevamos esas 3 historias. Para echar una granita al aire tiene que hacer lo que hizo. Y ahora, para recibir un premio, tiene que pagar con dinero público. Oye, este señor es una mentira. Su vida es triste y es una mentira. Alguna cousa máis? O Grupo Socialista había plantexado... Sí. Ben, bo día. Bueno, sobre esta cuestión xa me pronunciei efectivamente no caso do pleno extraordinario do mes de agosto nun informe escrito, un asunto que agora mesmo está subjúdice. Tamén é certo que neste momento non dixera nada porque ninguén me preguntara e porque no seu momento ese criterio que eu expresara fora rexeitado polo grupo mayoritario, co cual pareceume que non viña a conto abondar nesta cuestión. O criterio meu é simplemente que o dereito a facer emendas ten como límite que as emendas se cingan ao obxecto do asunto da moción, porque se a emenda se sae do asunto da moción, o que está a ocurrir é que estamos a alterar a orde do día. É dicir, estamos introducindo un asunto diferente na orde do día do pleno. Naquel caso, e aquí hai un matiz diferencial entre o que sucede neste pleno e o que sucedeu no pleno de agosto, naquel caso estábamos ante un pleno extraordinario no que, como saben, non é posible alterar baixo ningún concepto orde do día introducindo asuntos novos. Hoxe estamos nun pleno ordinario, nos plenos ordinarios existe a posibilidade de que se o pleno aprecia por maioría absoluta a urxencia de tratar un asunto, ese asunto se trate ou se pode tratar aínda que non estea contemplado na orde do día. Entendo que por aí, non sei se como moción urxente, pero non como emenda neste punto, senón como moción urxente, que é o que entendo que se dixo, non sei se hoxe ou noutra sesión. Moi ben, entón, Grupo Popular. Autor da emenda. Anunciolles logo que retiramos a emenda por non entrar en cuestión de tipo xurídico, aunque eu adiantei que aquí se falou do texto da moción
e se falou da nosa emenda e se votarían separadamente. Non vou entrar en cuestións formais porque non ven o caso. O que sí que lle anuncio que presentaremos esta emenda transformada en moción por urxencia antes de rogos e preguntas. Moitas gracias. Moi ben, entón retirada a emenda, vótase esta moción de Democracia Ourensana. Votos a favor? A emenda do BNG. Votos a favor da emenda do BNG. Votos en contra? Queda rexeitada. Votos a favor da moción de Democracia Ourensana. Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Pasamos entón ao punto 9, que é a moción do Grupo Popular para a creación dunha base da UME na provincia de Ourense. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas grazas, presidente. A verdade é que a exposición de motivos e o argumentario está en poder de todos os deputados e deputadas deste plenario, incluso dos medios de comunicación, porque a máis foi dado a coñecer do seu momento con a profundidade. E eu, por lo tanto, he coñecido, pero en todo caso, este grupo o que considera necesario é a creación dunha UME na provincia, tal como propoñemos, por as seguintes razóns. Primeiro, o acrónimo UME, Unidade Militar de Emergencias, é para intervir en casos de situación de emerxencias, sexan riscos naturais, sea inundacións, nevaradas, fenómenos meteorolóxicos, e sempre dirixidas polos seus mandos. Teñas en conta que os mandos son militares. Que non afectará para nada, en nada, nin entra en competencia en absoluto cas actuais competencias dos axentes forestais e bombeiros forestais, porque, entre outras consideracións, a UME non realiza tarefas de prevención. Valoramos, como non pode ser de outra maneira, e si o fixemos saber ao Comité de Empresa do Medio Rural, cando estivemos hai uns días con eles, valoramos e apoiamos os axentes forestais e os bombeiros forestais e consideramos que se debe potenciar a estos colectivos, independentemente de que se ubicara ou se ubique a UME na provincia de Ourense. Nos preguntamos por que pode haber 5 unidades deste tipo en España, Madrid, Sevilla, Zaragoza, Canarias e León, e non en Ourense, que sería tamén que Galicia dispuñera dunha unidade deste tipo, e ademais tendo en conta que en Ourense estamos en fronteira con Portugal. Debe considerarse que tamén que a UME, ubicada en León, cubre o Cantábrico, todo o Cantábrico, Asturias, Castela e León e Galicia en estes momentos, unha superficie ampla, e considérese tamén que unha unidade destas características comporta habitualmente 1.000 persoas, e co cal o impacto demográfico e económico hai que telo tamén en conta. Por lo tanto, en vista destos e de outras moitas razóns, consideramos solicitar ao Ministerio de Defensa a creación dunha unidade militar de emerxencias para a provincia de Ourense. Por a miña banda, neste momento, nada máis e moitas grazas, presidente. Intervencións dos grupos. Ten a palabra o BNG, que presentou unha emenda en relación con este tema. Cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Ben, nos discrepamos do criterio que acaba de expoñer o señor Rosendo Luis Fernández. En todo caso, vamos a aproveitar a ocasión para ir ao que nós si entendemos que é o fondo da cuestión, ou que a cuestión que trasluce o que está por detrás da creación desta base, que, desde o noso punto de vista, non é outra que precisamente a loita contra os incendios forestais. E aí pensamos que a legislación non é axeitada para combater os lumes e que iso vai se evidenciando co paso do tempo. Non é unha legislación acaída que ataca os principales problemas do monte, pois non aborda unha planificación do territorio no sentido de ordenar o espacio forestal de maneira axeitada, nin as principais debilidades do monte, que son as que provocan os incendios. Non trata de maneira acaída o fraccionamento da propiedade, tendo en conta que o único instrumento que conta con apoio para reordenar as propiedades son as SOFOR, as Sociedades de Fomento Forestal, uns órganos cuya complicación derivada da súa natureza mercantil. O PP empeñase en penalizar outro tipo de figuras como as SUXFOR, unidades de xestión forestal, que son máis participativas e democráticas e que deron resultados importantes. A legislación forestal
Un paso adiante e outro paso atrás pon de manifesto que a norma non protexe o suficiente a superficie agraria e, en consecuencia, permite que moitas terras agrarias acaben forestadas coa utilización, sobre todo, do eucalipto. Galicia xa conta con 2 millóns de hectáreas de monte en relación aos 3 millóns de hectáreas de territorio. Temos as 2/3 partes do monte e temos pouca superficie agraria útil. É absolutamente necesario determinar os usos da terra, que quede claro en cada parte do territorio cal é o seu uso e a que uso concreto hai que destinalo para evitar o monocultivo, que na costa é fundamentalmente do eucalipto e no interior, especialmente na nosa provincia, fundamentalmente é o piñeiro. A nova legislación forestal ao servizo do lobby da madeira supuxo que vai supoñer un retroceso moi grande a respecto do que se trataba de facer na época do goberno bipartito, que era a protección das persoas, das propiedades e dos núcleos rurais. O Partido Popular modificou a través da Lei de Montes e da Lei de Prevención de Incendios en dúas cuestións fundamentais: unha, reducir as distancias mínimas nas que hai que manter limpas as parcelas forestais e vixiar o cumprimento da normativa. Ao reducir a distancia, póñense en perigo os núcleos rurais e os incendios así o constatan, pois obligan a desaloxar aldeas. E isto debería nos facer reflexionar a respecto de como temos organizado o espazo. O Partido Popular tamén cambiou a legislación da época do bipartito, eliminando a indicación que prohibía as masas continuas de máis de 50 hectáreas da mesma especie. Tratábase de evitar que pasase o que pasa, porque nunha masa continua de eucaliptos ou de outras especies faise difícil acabar co lume. De haber discontinuidade das especies facilitaríase tanto a extinción dun incendio como a erradicación dunha praga. O Partido Popular tamén eliminou a Lei de Prevención e Colaboración Económica da Xunta de Galicia cos concellos para desenvolver medidas que contribuísen a manter os terreos limpos, tanto no caso de camiños ou pistas de titularidade municipal como particulares. De aí que teñamos que ver ano tras ano imaxes dantescas de xente atemorizada tratando de defender a súa vida, a súa casa e as súas explotacións. Vostedes tratan de agochar unha problemática profunda con variables complexas co termo terrorismo incendiario e homicida, cando na realidade non dicimos que non haxa casos de incendios provocados premeditadamente para facer dano con obxectivos oscuros, mais os incendios están relacionados normalmente con causas máis simples, e isto non o dicimos somente nós, senón que tamén o di a Fiscalía. A Consellería do Medio Rural, durante o bipartito, creara unha especie de CSI forestal para investigar a nova tipoloxía de lumes que o Partido Popular suprimiu cando chegou á Xunta, porque, señores e señoras do Partido Popular, hai unha nova tipoloxía de incendios que a Xunta non quere investigar e que se comenzaron a detectar entre 2005 e 2006. Son aqueles que afectan a zonas periurbanas ou a infraestructuras e cuxa orixe é diferente a dos incendios tradicionais que levan anos asolando o interior de Galiza. En 2006 falábamos dun cambio da tipoloxía dos incendios e era a primeira vez que o lume afectaba de maneira tan masiva e intensiva a faixa atlántica. Nunca antes houbera lumes tan concentrados, por iso, a raíz deste fenómeno, a Consellería do Medio Rural dedicou importantes esforzos a investigalos coa creación das BIF, as Brigadas de Información e Investigación Forestal, pero que, por desgracia, non tuveron moito recorrido porque o Partido Popular suprimiu unas dun plomazo cando chegou á Xunta. Insisto, o abandono da superficie agraria útil representa un dos perigos máis grandes que hai. Non só arde o monte, tamén o fai a superficie agraria que está pegada ás casas. E na vaga de lumes do ano pasado comprobamos que as unidades disponibles, auténticos heroes, só puideron defender as aldeas e non puideron ir combatir o lume no monte. A clave é o abandono, como digo, da superficie agraria, e isto representa un dos perigos máis grandes que hai porque é superficie abandonada, pegada ás casas. Na actualidade, a Xunta de Galicia mantén na UCI o Banco de Terras, só falta vontade política para xestionar, mas a Consellería do Medio Rural funciona só para a xestión do día a día, sen ter unha política deseñada clara. Señor Presidente, señores deputados e deputadas do Partido Popular, o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais está ancorado nos lumes dos anos 90. Como xa se dixo, a situación a día de hoxe é moito máis peligrosa, con incendios cada vez máis virulentos, nos que interveñen causas multifactoriais, como o abandono do rural, a meteoroloxía ou a nova distribución das edificacións. A nosa posición diante desta moción é o voto en contra, principalmente en base á defensa dun sistema público de prevención e extinción de incendios forestais, porque consideramos que canto máis se multipliquen os centros de decisión, peor será a coordinación.
O centro de decisión debe estar na Xunta de Galicia por operatividade e competencias, as brigadas deben ser profesionais, é dicir, con formación e preparación para a prevención e extinción de incendios, non militares. Se queremos mellorar o servicio, que, como din, é insuficiente e innecesario, haberá que dotar de personal e medios ás brigadas e reordenar o monte. E se se quere tomar en serio a tallar o gravísimo problema dos lumes, o principal é activar o rural, ordenar o monte e a observación estricta das faixas de protección de núcleos e infraestructuras. Non se precisa o exército, o que se precisa é ter unha plantilla de traballadores e traballadoras ben dimensionada, cubrir as plazas vacantes, dotalos das ferramentas necesarias para recibir a formación imprescindible para facer fronte a esta tipoloxía nova de lumes, tanto no plano técnico como psicolóxico, e desto dependerá en boa parte, a corto e a medio prazo, tanto a eficacia na extinción como a propia seguridade dos traballadores e da población civil. O escenario cambiou e, mentras non se adapten os instrumentos aos novos tempos, estamos, como vemos de comprobar, por desgracia, recentemente, en más do azar e da climatoloxía. Remato esta miña primeira intervención, non vou facer referencia á emenda, deixareina para, bueno, si vou a facer referencia, deixareina para a segunda quenda, porque a nosa intención nesa segunda quenda, cederlle a palabra a un representante dos traballadores para que eles mesmos, porque non o que traemos aquí, pois é un escrito do Comité de Empresa, avalado por a CIGA, por Comisións Obreiras, por o CESIF e por UGT, donde, bueno, pues eles se posicionan a respecto desta petición. Entonces, nos vamos na segunda quenda de intervencións, cederlle a palabra para que eles mesmos sean os que expliquen o contido deste escrito e que expliquen pois, os seus argumentos que nós trouxemos en forma de moción porque os suscribimos na súa totalidade e queríamos que aquí se puxeran sobre a mesa. De momento nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Muchas gracias. Vamos a ver, ayer salía publicado en el Faro de Vigo y en La Voz de Galicia que Democracia Orensana desvelaba un informe que hay, lo desveló ayer los dos periódicos y había sido una primicia de Democracia Orensana, desvelábamos un documento que hay del Estado español en que ya que le informa al PSOE, que creo que fue quien tuvo esta iniciativa, de que negaba, o sea, que decía que no había necesidad de instalar esto aquí, con lo cual era una negativa de que no iban a instalar esta moción que hacen, ¿no? Nosotros dijimos que eso se ocultaba a la población, de hecho creo que hoy se desveló también, se ratificó, que lo que decía Democracia Orensana, lo que anticipó ayer Democracia Orensana, creo que hoy el PSOE decía que efectivamente es cierto. Y entonces nosotros creemos que esto también es un poco una tomadura de pelo por ocultar ese papel y porque seguramente el Partido Popular conoce esto de aquí. En cualquier caso, nosotros creemos que, a pesar de ese papel, que nosotros hoy día dijimos que esto es una tomadura de pelo y que podría parecer que la moción ya no tendría sentido, creemos que el hecho de que el Estado español haya negado conceder aquí el tema este de la UME antes de ser la moción, no quita de que nosotros podamos insistir las veces que nosotros queramos. Esto me recuerda que en Orense, en el concello de Orense, los volardos, que volveremos a llevar el tema de los volardos cuantas veces sean necesarias hasta que se quiten porque están destrozando los coches y también a la población civil. O sea, los coches civiles y la población civil, porque incluso los viandantes, los volardos le hacen daño. Entonces, lo llevaremos. Entonces, no vemos mal que esto se vuelva a traer, aunque el Estado español no lo haya negado. El argumento del Estado español que dice que ahora no lo ve, que dice que entiende que las necesidades estén cubiertas, no es argumento, porque también en el País Vasco están las necesidades cubiertas y le van a hacer una estación soterrada de varios kilómetros, con entrada de túnel soterrado. Entonces ese argumento no vale. Hay que invertir, lo que pasa que para invertir hay que invertir donde se tenga fuerza el gobierno amigo y en este caso José Manuel Baltar no consigue inversiones del Estado para aquí. Bien, respecto a este tema en el que se pide que se venga para aquí un destacamento de la UME para llevar a cabo unas labores, tiene una serie de efectos positivos para Orense y es que si traemos a gente de fuera con dinero público, porque la UME en algún sitio tiene que estar, una unidad militar de emergencias, si está en Orense, es dinero público que se queda en Orense. Por ejemplo, la Televisión de Galicia tiene un presupuesto que es igual al Concello de Orense. Cada año la Televisión de Galicia tira a la basura 100 millones de euros. Bien, ese dinero de esos 100 millones de euros se quedan en Santiago, es decir, están mal tirados, pero quien se beneficia es Santiago, porque hay 1000 empleados principalmente que viven en Santiago y claro, Santiago enriquece. Entonces, a mí me gustaría que la TVG estuviera en Orense, porque aunque fuera un desastre, la Xunta está metiendo aquí a 1000 empleados con dinero que gastan dinero en Orense. Lo mismo ocurre con la UME. Si estas personas vienen de centenares de personas a vivir a Orense, esto va a crear riqueza. Además de que van a hacer una labor que no solo son extinción de incendios, sino también es detectar a personas que están extraviadas, perdidas, hacen cantidad de labores. Bien, yo quisiera aquí decir varias historias que hay, conflicto de intereses. Número uno, que muchas personas que trabajan en este tema podrían ver amenazado su puesto de trabajo y que están en contra, obviamente, de que venga esta unidad, no ya por el tema de que sea algo españolista, no porque sea nacionalista y estén en contra de que sea el ejército, porque al fin y al cabo el ejército es público, sino porque dicen que
yo creo que ponen en riesgo su trabajo, ¿no? En este sentido creemos, claro, que lo que nosotros nos tenemos que mirar es que, primero, no tiene por qué ser incompatible, sino que puede ser un refuerzo. Y segundo, que es como si nosotros, en la siguiente moción que tenemos de inteligencia artificial, algún científico dice que nos puede quitar a nosotros trabajo, a los que estamos en Orense. Es decir, la competencia no solo ocurre en los campos privados, sino también en los públicos. Si se expande muchísimo la sanidad pública, pues los de los hospitales privados dirán, hombre, esto nos hace daño. Desde luego lo que Democracia Sana quiere es que no quede nadie en el paro. Y por el hecho de que venga aquí la UME, que esto no puede incrementar el paro. Nosotros creemos que si gobernáramos esta provincia, entendemos que el Estado tiene que dar aquellas condiciones en las que exista trabajo para todos, y lo que no podemos hacer tampoco es dejar a la gente que podría quedar en el paro, pues tirada. Obviamente tenemos que intentar conseguir trabajo para todos. Y luego el segundo conflicto que veo de incongruencia con este tema es el tema de que no entiendo por qué el Partido Popular trae aquí esta moción o por qué la trae el PSOE. Porque cuando nosotros trajimos aquí una moción sobre la inteligencia artificial, que hemos hablado antes con el PSOE y nos dicen que la van a apoyar, nosotros traemos en la siguiente moción, bueno, dos después, una moción que es parecida a esta, que se trata de que el Estado español cree en Orense un centro de investigación de inteligencia artificial. Y es muy parecida a la UME. En vez de militares, van a ser investigadores. O sea que prácticamente es la misma naturaleza. Se trata de que el Estado, tal. ¿Qué ocurre? Aquella va a crear más riqueza, porque la inteligencia artificial con investigadores crea más riqueza que esto simplemente es un mantenimiento y es un servicio que le dan para Orense y que gente con dinero público viva aquí. La otra crea muchísima más riqueza, la inteligencia artificial. Pero la naturaleza es la misma. Se trata de que el Estado, con sueldos públicos, los ubique en Orense para ayudar a la provincia de Orense indirectamente, no solo en la labor que hacen, sino por el tema de fijar población con un alto poder adquisitivo, porque aquí tienen unos sueldos considerables. Entonces no entendemos por qué el PSOE, el PP votó en contra de nuestra iniciativa cuando lo trajimos aquí en noviembre de 2016 y el PSOE también votó en contra. Entonces, claro, oye, nosotros vamos a votar a favor de esto y el PSOE ahora trae algo, o sea, va a apoyar algo, y el PP también, que es lo mismo que lo nuestro cuando votaron en contra. Es una tremenda incongruencia. Es más, creo que hoy el PSOE va a apoyar lo de la inteligencia artificial. Entonces no entendemos por qué en noviembre de 2016 nos votaron en contra de aquella iniciativa. Nada más. Grupo Socialista. Moi ben. Xa lle anticipo o noso malestar por perder o tempo con cuestións estériles. E xa postos a pedir cousas, pedirlle que se poñan en contacto con Canadá, co Circo do Sol, porque tamén pode vir para esta provincia, tamén é xente que ven para esta provincia. Mire, nós non temos nada en contra da UME, e máis, está vindo esta provincia. Se quere ter un batallón aquí estable, que o teña. Pero non nos ten que convencer a nós. A quen ten que convencer é aos seus. Ten que convencer ao presidente do goberno. Porque en carta mandada ao noso secretario xeral, autor desta iniciativa, dille, e leulle un extracto, di: por ello, le comunicamos que, con el mencionado despliegue actual, referido a UME, el Ministerio de Defensa no considera necesario el establecimiento en estos momentos de una nueva base permanente de la UME en Ourense. Por lo tanto, señor Fernández, esta moción aquí sobra. Instar o que? Vai cambiar de parecer o señor presidente do goberno? Está dicindo que non. Minte aos cidadáns o señor presidente do goberno? Ou cambia de parecer como unha veleta? Eso por un lado. Tampouco estamos de acordo, xa digo, non temos nada en contra da UME, é certo, sería xente que viría para esta provincia. Esa vinculación cos efectos demográficos xa nos xenera máis dúbidas. Nunha cidade como Ourense, a incidencia demográfica coa población que se está perdendo cada ano apenas se notaría. Nun sitio pequeno? Pois probablemente sí. Pero o que tampouco nos gusta e rexeitamos é esa vinculación da UME co Servicio de Extinción de Incendios. Xa foi explicitado aquí e exposto unha postura con respecto ao Servicio de Prevención e Extinción de Incendios. E xa digo, nós non creemos que esta sexa unha cuestión exclusivamente militar, únicamente como unha emerxencia, pero consideramos os incendios que asolan esta provincia ano tras ano como unha emerxencia.
cando é ano tras ano, unha emerxencia. Eu creo que é algo que non se está atacando como se debera atacar, sobre todo porque non se atacan dúas cousas. O abandono do rural, que se nos enche a boca de falar continuamente de abandono do rural, pero a verdade, as políticas para atallar ese abandono do rural son fume, non hume, fume. E despois levámonos queixado tamén aquí de a dotación dos servizos de extinción. Un servizo precarizado, un servizo con abondosas prazas sin cubrir, externalizado en moitos casos, coa difícil coordinación que eso supón. Eso non o dicimos ahora, xa o dixemos no ano 2015, en unha moción que trouxemos aquí sobre ese servicio, e posteriormente no ano 2016 tamén. Nese senso, apoiamos, como non pode ser de outra maneira, e xa lle lo dixo o secretario xeral do meu partido na provincia, as demandas e reivindicacións plantexadas polo comité de empresa. Outra cousa é que, tal e como está plantexada a emenda, que é unha emenda de sustitución, non nos é posible apoiala. Teremos que absternos, aínda compartindo e estando completamente de acordo cos postulados desa emenda. Pero o que se plantexa é sustituir algo que a nós pois non estamos en contra delo tamén. Se vai vir a UME, que xa está vindo cada ano e quere ter un destacamento aquí, que o teña. Ahora ben, que eso sexa empregado como un sustitutivo do Servicio de Extinción de Incendios. Ollo que non é gratuito, que a Xunta de Galicia firma todos os anos un convenio que o noso diñeiro nos costa para que veña un servicio de emerxencias para algo que deixa de ser emerxencia porque se produce todos os anos. O que non estamos de acordo é que sexa empregado como un sustituto dese servicio, precarizado xa de seu. Remato sobre todo dicindo que o malestar ven tamén por o que entendemos nós é un motivo espurio desta moción. Ustedes copian unha iniciativa sin vergoña ninguna. Tan faltos están de iniciativas para traela aquí. Tan faltos están. Como primeira intervención, sí, que, bueno, por un lado xa estamos afeitos porque, como ben dicía antes o señor Alberto Baño, vais a chegando o mes de maio, o maio do ano que ven, non deste, e claro, empezan a aparecer pois as promesas, que si dos coches eléctricos, que si unha empresa cárnica que si va a instalar en Xinzo, outra para comercializar a pataca, a cidade do motor en Verín, a base de avións non tripulados para defensa, ou algo así se chamaba. Bueno, pois, que ímos facer? Estamos afeitos xa. Moitas gracias. Segunda quenda do Grupo Popular. Moitas grazas, presidente. Como cuestión previa, señor Fraga Cioeira, a veces cando se di algo hai que ou ir á hemeroteca ou acordarse un. Fala usted de externalizar. Cando os grupos chamados, digo, autoprogresistas, porque se chaman progresistas a sí mesmo, eu me considero máis progresistas con ninguén, pero non o estou dicindo sempre. Pero vostedes, os progresistas, cando falan de algunha iniciativa e poden botarlle ese pequeno apelido, externalizar, recortar, sempre a mesma, para o roto para o descosido, para unha iniciativa e para outro. Eu quero lle dicir, como fala vostede de externalizar por parte do Partido Popular, do que estamos falando, se vostedes gobernando co bipartito crearon a Sociedade Seaga? Eso sei que foi externalizar. Ou non se recorda ben? Segundo, xa lle dixen, e creo que fun claro, non queremos que afete para nada e en nada os actuais competencias dos entes forestais e bombeiros. E máis, reclamamos e reivindicamos en voz alta que se potencie os servicios forestais e de bombeiros forestais. Non sei se o podo dicir máis alto ou máis claro, ou con máis palabras, pero debe quedar claro. Señor Rodríguez Suárez, os te puxeronlle diante o texto, empezou a falar embaladamente, pero non reparou en algo. Cantas veces nomei eu que as emerxencias eran só os incendios forestais? Falou vostede de penalizar outras figuras, de terras agrarias, 2/3 da parte do Monte de Galicia son montes, lei de montes, cambiou a legislación o PP, cambiou a Xunta a relación cos concellos en este tema, tipoloxía dos incendios, abandono do rural. Eu que lle estou dicindo, e digo sempre, en este tema, é que a UME é unha central de emerxencias, unha unidade de emerxencias,
Está para riscos naturais, inundacións, nevaradas, fenómenos meteorolóxicos, etc. etc. Non lle falei que só era para os lumes. Afortunadamente, dentro das desgracias, os lumes atacan a determinada época do ano, poden atacar a todo o ano, en determinados momentos e dependendo da meteoroloxía. Estou de acordo. Por iso deben estar sempre e potenciar os servicios forestais e de bombeiros forestais. Pero vostede falou de todo non, falou do lume, pero de nada máis. Por lo tanto, mire, falar de incendios e nos falamos de emerxencias, que os incendios son unha parte mínima de todas as emerxencias. Por iso nos falamos da UME. Señor Fran Cibeira, na misiva de Rajoy ao seu secretario provincial socialista non dixo non. Usted me entende eso de non dixo non. Dixo textualmente o que acaba de dicir. El Ministerio de Defensa no considera necesario en estos momentos el despliegue. Ojo, en estos momentos el despliegue. E tamén lle vou dicir, consideramos que non ostenta a mesma forza reivindicativa a petición de un grupo político, por iso non fai falta ir a Canadá, que a solicitude institucional mediante un acordo mayoritario en este plenario. Ou ten a mesma forza. Por lo tanto, nos reivindicamos, expoñemos e queremos que veña esta unidade militar de emerxencias. Non unidade militar de incendios, señor Rodríguez Suárez, non. Porque tamén lle vou dicir algo. A UME non realiza, e xa lle dixen tamén, tarefas de prevención, e os seus efectivos sempre están encadrados da unidade a que pertencen e dirixido por seus cuadros de mando, que son militares. Aí non vai actuar para nada a Xunta. Segundo, os militares que forman a UME dispoñen dunha preparación específica e radica principalmente en unha formación sanitaria de emerxencia, que se obviou, non sei se consciente ou inconscientemente, pero debe saber, se é que non o sabía, que teñen este tipo de preparación sanitaria de emerxencia e tamén son instruídos para a actuación, efectivamente, frente a incendios forestais, pero inundacións, nevadas, derrumbes, riscos tecnolóxicos, etc. etc. Por lo tanto, que quede claro o tema. Consideramos necesaria unha unidade militar de emerxencias, e remato, porque a ver por que motivo hai 5 en España, e nós temos que pertenecer a unha ubicada en León, que cubre Cantabria, Asturias, Castela e León e Galicia. Por que non podemos ter unha? Pois creo que sí. Por lo tanto, expoñemos e demandamos unha unidade da UME para as zonas, para a zona de Galicia, en Ourense, e para actuar en casos de emerxencia. Non necesariamente dos incendios, aunque poderá ser. Da mesma maneira que teñen que vir ou se reclaman desde León cando teñen que acudir aquí. Pero eso non sería a parte fundamental da demanda da UME para Ourense. Nada máis e moitas grazas. Segunda quenda de intervención sobre BNG, ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Bueno, eu pediría, como xa anunciei, que se lle cedera, se non hai ningún inconveniente por parte de ningún grupo, a palabra a un representante dos sindicatos para que nos exprese a súa visión do asunto. En todo caso, moi brevemente, simplemente un apuntamento ás palabras que dixo o señor Rosendo. Desde logo, nós entendemos o falar de emerxencias, vostede fala dunha parte ínfima, os incendios, unha parte ínfima das emerxencias. Nos pensamos que, prácticamente, no noso caso, o 100%, senón, vostede que é tan habilidoso vendo as hemerotecas, díganos ou fáganos unha estadística de que intervencións fixo a UME nos últimos anos en algún outro tipo de emerxencia desas das que vostede fala na provincia. En todo caso, gustaríame cederlle a palabra a un representante dos sindicatos se non hai inconveniente, como digo, por parte de ninguén. Moitas gracias. Si non hai inconveniente por parte de ningún voceiro, entón, cando queira. Bo día, prego que diga o seu nome e apelido os efectos de redacción da acta. Bo día, son Óscar Rodríguez González, son o presidente do Comité de Empresa do Servicio Público de Defensa contra Incendios Forestales na provincia de Ourense. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer ao Grupo Parlamentario do BNG darnos a oportunidade de expor ante este pleno o malestar
do SPDCID, o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, pola moción presentada polo Grupo Parlamentario Popular, para solicitar a instalación dunha base militar da UME na nosa provincia baseándose na problemática dos incendios forestais. Antes de entrar a expor os motivos polo que dende o SPDCI nos opoñemos á solicitude de instalación dunha base da UME na nosa provincia, desde o Comité de Empresa non entendemos como os nosos políticos provinciais non están máis preocupados en pedir máis medios por o servicio público da nosa provincia a Xunta de Galicia, cando nestes momentos a Consellería de Medio Rural está a falar dunha reestruturación do SPDCID. E onde a nosa provincia ten unha singularidade especial, non só por o número de incendios, senón tamén por o número de montes conveniados. Tampouco entendemos porque non hai preocupación por exixir a cobertura de todas as plazas do servicio de incendios actualmente desocupadas na provincia. Por pôr un exemplo, no distrito 14, Verín Viana, o ano pasado houve máis de 500 incendios. O distrito de Verín Viana ten máis montes conveniados que toda a provincia da Coruña. Entrando no obxecto da moción que hoxe aquí se debate, imos expor os motivos polo que os bombeiros forestais solicitamos o voto en contra desta moción. Unhas motivacións técnicas. A UME é un corpo militar e non somos un corpo civil. A UME, como corpo militar, ten a súa propia estructura xerárquica e non interrelaciona na extinción dos lumes cos bombeiros forestais. Por pôr un exemplo gráfico, os bombeiros forestales non podemos tocarlle nin a mangueira, inda que isto sone gracioso. Tamén nos gustaría explicarlle que o tempo de reacción é o tempo entre que se localiza un foco e se actúa o DIL da UME é excesivo. Por que? É excesivo porque, como mandos militares que son, teñen que solicitar autorización, recibir a orden e logo actuar, polo cual, cando entran a actuar, ese lume xa se foi. Podríamos poñer aquí moitos máis exemplos, pero todos van na mesma dirección. Pódese resumir nun, a UME ten moito de pantalla e pouco de efectividade na extinción dos lumes. Temos outras motivacións sociais. O Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais da provincia de Ourense está distribuído en 5 distritos forestais. Está distribuído o Ribeiro Arenteiro, Miño Arnolla, Van de Xinzo, Verín Viana e Barco Tribes, co que elo conleva a distribución de persoal e postos de traballo por toda a provincia. No que se trataría é de que ao mesmo tempo que se reforzan as brigadas do SPDCID e se reforza o dispositivo público, tamén se está propiciando a creación de postos de traballo e, polo tanto, a fixación da poboación no rural, cousa que desde esta Diputación que representa aos entes locais e, sobre todo, os máis pequenos, se debería estar potenciando. Non podemos entender como esta Diputación non é sensible e receptiva a esta medida estratégica de incentivar o rural. Tamén se tocou aquí outro tema, que é o tema das emerxencias. Eu creo que, por descoñecemento mellor dos diputados e diputadas que aquí están a día de hoxe, en relación cos bombeiros forestales. Desde xaneiro de 2016, a Lei Estatal do Sistema Nacional de Protección Civil, a Lei 17/2015, recoñece os bombeiros forestales como servicio de emerxencias, tendo entre as nosas competencias a maiores da prevención e a extinción, o apoio en continxencias no medio rural e actuar como primeiros intervintes en accidentes ou emerxencias. Por isto, a Xunta de Galicia conta a día de hoxe cun servicio civil no medio rural para actuar neste tipo de emerxencias. Só fai falta que se desenvolva e se implemente axeitadamente. O colectivo de bombeiros forestais creemos que a instalación dunha base da UME na provincia, nos termos que plantexa esta moción, roza o intrusismo laboral. Só desde os descoñecementos se pode facer unha proposta deste tipo, xa que a Xunta de Galicia conta a día de hoxe con noso colectivo civil, profesional e cualificado para afrontar as emerxencias do rural. Sen máis, dicirlle como tantas veces repetimos nas nosas movilizacións e reivindicacións, aquela proclama que resume a contía desta intervención. Quen apaga o lume? Somos nós e non a UME. Moitas gracias. Grupo Socialista, ten a palabra. Democracia Ourensana. Bueno, simplemente recordarles que el Estado español ya ha dicho que no va a instalar aquí nada de la UME, entonces que el debate este es un poco estéril, aunque
es una forma de posicionar un poco de que los partidos pues aclaren sus posicionamientos políticos, y la preocupación que puedan tener los trabajadores de Orense porque pueda venir de la UME no va a suceder porque no se va a instalar. Y en ese sentido nosotros creemos que es por desgracia. Nosotros, desde luego, no queremos que venga la UME y deje sin trabajo gente de Orense, porque entonces estaríamos, como se dice, desvistiendo a un santo para vestir a otro. Es decir, no tendría sentido. Nosotros creemos que Orense tiene un gran déficit de inversión pública y lo que queremos es que venga la UME para, obviamente, que Orense solucionar un problema demográfico, que hay que hacerlo importando, si hay que hacerlo y con dinero público, pero que no deje sin trabajo a las personas que se dedican a extinguir los incendios. Creo que se puede hacer un refuerzo y Orense tiene un déficit de trabajo, es decir, no solo basta con extinguir los incendios. Nosotros decimos aquí que lo más importante es la prevención. La prevención no se está haciendo y normalmente los militares no hacen prevención. Entonces, ahí se podría, en caso de que vinieran, primero, los de la UME no están solo para eso, porque han intervenido incluso en accidentes como el Prestige, es decir, tendrían una base en Orense y socorrerían a muchas zonas del noroeste español, con lo cual estarían dándole riqueza a Orense por vivir aquí, pero irían a trabajar muchas veces fuera de Orense, la mayoría de las veces. Han estado en temas marítimos como el del Prestige. Entonces, nosotros creemos que lo fundamental en los incendios es la prevención. Hemos dicho aquí 1000 veces el tema de desbrozar, el tema de vigilar, el tema de hacer cortafuegos, el tema de replantar, y entonces creemos que hay cantidad de personas que están trabajando en la extinción, se pueden reciclar, y lo que hay que hacer es crear más empleo y que no venga la UME para destruir empleo. Si viene la UME y va a destruir el empleo local, obviamente no estamos a favor de eso. Pero creemos que sería compatible y que incluso no debería afectar para nada el empleo, porque si no, mal vamos. Y nada más, simplemente decir que estamos a favor de que siempre haya discriminaciones positivas con Orense, y en este caso pues pedimos lo que la moción que nosotros llevamos posteriormente pues es un poco similar a esta. Queremos que el Estado español invierta en Orense, y esto es un modo de invertir en Orense, pero de luego no queremos que destruya empleo, el empleo local. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Para aclarar algúns conceptos e replicar algunhas cousas. Non podemos estar máis de acordo co exposto polo presidente do Comité de Empresa do Servicio contra Incendios, en canto ao diagnóstico da situación e as necesidades do servicio, e tamén en canto a que a UME non interfira no seu traballo. Dito isto, e deixado claro, señor Rosendo Fernández, pode que a estas alturas da miña vida, coa edade que xa un ten, as conexións neuronais xa non sexan as que deberán ser, polo tanto pode que me esquezan cousas. Pero da súa vinculación con incendios da que vostede fala, home, está ben máis cerca. Vostede na súa moción dedicalle 2 parágrafos á vinculación da UME con incendios. Ese é un fallo neuronal así sobrevido ou é intencionado? 2 parágrafos, polo tanto, algunha vinculación fan. É certo que despois di vostede, para curarse en saúde, lembremos que estas unidades non só actúan en caso de incendios forestais, por se acaso non tiñamos claro, algo que tamén é certo, pero basicamente, e vostede tamén o pon, que a maior parte das intervencións que ten a UME nesta provincia é con ocasión de incendios forestais. Nós non estamos en contra, para aclararlle os conceptos, en contra da externalización porque si determinados servicios. Aqueles servicios que unha administración pública poida prestar dun xeito menos gravoso para os cidadáns, pode externalizalos. Aqueles servicios. Pero vostede, que estaba aí sentado cando nós trouxemos unha moción sobre o Servicio de Extinción de Incendios, o Consorcio Provincial de Extinción de Incendios, e a súa carácter público, dixemos daquela que hai determinados servicios que polas súas consideracións, polas súas actuacións, teñen que ser públicos, ou cando non maioritariamente públicos. En concreto, no Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, esa fragmentación en canto aos operativos, por un lado da Xunta, por outro lado dos concellos, por outro lado de empresas privadas, helicópteros que se contratan con brigadas, eso xenera unha descoordinación tremenda, que non é nada boa á hora de extinguir incendios. Por eso entendemos que este servicio, primeiro, está precarizado e, segundo, externalizado. E deberían de estarlle vostedes á Xunta de Galicia, ou polo menos xa que fan tanta forza, empurren todo o necesario e empurren tamén no presidente Rajoy a ver se lles fai caso. Porque aquí na carta non di el Ministerio de Defensa si considera necesario.
Di, non considera necesario. Non convirtamos o non nun sí. Non é non. Entón, eu quero que isto lle quede claro. Por lo demais, se haga unha sociedade pública, hasta onde eu entendo. Pero remato dicindolle unha cousa, deixando clara outra. Nós queremos un servicio de prevención e defensa contra incendios civil e non militar. E segundo, mire, se vostedes con esta moción pretendían que nós votáramos unha cousa diferente a que propuña o noso secretario xeral, xa lles digo que para isto excusaban traer esa moción aquí porque non iban conseguir. Mais alá dar nosos posicionamentos particulares. Por iso lles digo con motivos espullos desta moción. Eu agradeceríalles que coa problemática que ten esta provincia, que estamos pleno tras pleno falando dela, nos preocuparamos de outras cousas que son ben urxentes para esta provincia. Porque, miren, con esta moción, sabe o que indica? Sabe o que indica? O fracaso das políticas de prevención e de extinción de incendios. As súas políticas. O que implícitamente están recoñecendo con esta moción é o fracaso desas políticas de extinción de incendios. Moitas gracias. Breve turno de peche ao Grupo Popular. Vamos a ver, tanto yo podía respostar que, bueno, o Ministerio de Defensa, a través do señor presidente do Goberno, contestoulle a un grupo político. Estamos de acordo? Que xa lle dixe que é moi diferente que vaya unha iniciativa aprobada maioritariamente por unha institución. Primeira cuestión. Segundo, quero deixar claro que o risco, como dixeron aquí, de sustitución dos axentes e bombeiros forestais ou de incompatibilidade, nada de nada. Non. E se queda claro. Pero, mire, o que non se pode xogar, señor Fraga Cibeira, é a dúas bandas. E vostede que oín atentamente e copiei para que non se me olvidara tamén se ese é un problema neuronal, que podera ser tamén. Mire, dicen que é unha iniciativa copiada por nós. Oye, cando entonces usted puxeron a iniciativa, que non a puxeron, que non aparece por ningún lado, dixeron, o que pasa que os frenaron. Pero, en todo caso, se puxeran a iniciativa, estaban tan de acordo co comité de empresa? Porque usted dixo, esa iniciativa foi copiada de nós. Entón, cando vostedes puxeron esa iniciativa, que non a puxeron, estaban de acordo co comité de empresa? Porque dixo que non podera estar máis de acordo co comité de empresa. Mire, estamos falando dunha unidade militar de emerxencias. Estamos de acordo? Segundo, o terceiro, este falou de externalizar. E dixenlle o que lle dixen de externalizar. Pero que nós cando falamos de externalizar, e o facemos, sin autochamarse progresistas, estamos falando de eficiencia. E cando algo hai que xestionar e resulta máis eficiente con un modelo ou con outro, hai que ir a pola eficiencia. Estamos de acordo? Por lo tanto, non nos é alleo para nada o de externalizar se resulta eficiente. Estamos de acordo? Por lo tanto, mire, creo que non é estéril, como dixo da primeira intervención, pedilo, solicitalo, reivindicalo, argumentalo e que queden os conceptos claros que nós queremos unha unidade de emerxencias e que o lume en un momento dado é unha emerxencia máis e que queden claro que non hai colisión de ningún tipo ni risco de colisión porque a UME ten os seus cuadros de mando que son militares e ten outro tipo tamén de formación, como dixen da miña primeira intervención ou da segunda intervención, e non lle vou aclaresar máis. Por lo tanto, señor Fraga Cibeira, non se pode estar repicando as campanas e ir pola procesión, porque iso de dicir que foron vostedes os que crearon a iniciativa e ao mesmo tempo tratar de defender, que eu tamén trato de defender e non quero que colisione para nada cos axentes e bombeiros forestais, pero claro, este se lle notou moito. Nada máis e moitas gracias. Rematado o debate desta iniciativa, pasamos ás votacións. En primeiro lugar, a emenda presentada polo BNG. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada e votamos ahora a moción do Grupo Popular. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai. Queda aprobada. Moitas gracias.
O punto D da orde do día é a moción do Grupo Socialista sobre apoio á declaración institucional do Eixo Atlántico do Noroeste Peninsular sobre o Corredor Europeo de Transporte Ferroviario. Ten a palabra o Grupo Socialista. É que ainda estaba recapitulando o que me dixo o señor Rosendo Fernández. Ainda estaba... Mire, sobre esta moción moi breve, porque se chegou a un acordo entre os diferentes grupos desta Cámara, ou deste plenario, perdón, decir que nos en aras a ese acordo que recolle un plantexado polo señor vicepresidente neste caso, recolle un acordo unánime do Parlamento de Galicia que coincide coa petición que se nos fixe unha declaración institucional por parte do Eixo Atlántico. Nos, en aras disso, foi falado co resto dos grupos políticos e estamos de acordo en convertir esta moción nunha declaración institucional que supoño que o señor, non sei se o señor Rosendo Fernández ou o secretario, darán conta do lectura dos acordos. Se non, leo eu mesmo, como queiran vostedes. Bueno, pois leo eu, entón. Non sei os outros grupos se están de acordo en aprobar. Digo, porque como teñen dereito a como unha moción, se se queren expresar, si BNG. Ou se estamos de acordo, pois procede a dar a lectura. Perdón. Sí, nos estamos de acordo no que se plantea que se aprobe ou que se adopte como declaración institucional o texto do acordo do Parlamento de Galicia. Eu xa había expresado na comisión informativa que nos se va como declaración institucional, pois íbamos a apoiala. Moitas gracias. Moi ben. Sí, Grupo Popular. Vamos a ver, efectivamente, como dixo o señor Fraga Cibeira, encadra perfecto das conversas que tivemos, que se teñen, como debe ser, independentemente de discrepar, porque discrepar é inevitable e enriquece, pero moitas veces che chega a acordo. Pois nos demos conta que a finales de ano, do ano pasado, pois hubo unha unanimidade ao respecto do tema que estamos a tratar, onde 67 diputados e diputadas do Parlamento Galego aprobaron un texto. Non vamos a ser nós, creo que non vamos a ser nós desde esta Diputación os que emendemos ao Parlamento de Galicia, habendo ali diputados e diputadas de todos os grupos políticos, a CAS, a GAS, por DDO, que non están representados, pero dos demais sí que hai, e se aprobou en definitiva. Por lo tanto, aí recopilamos, eu creo que os demais grupos teñen o que sería a declaración institucional. Nada máis. Moi ben, alguna outra intervención? Pois, se desexa vostede dar lectura. Moitas gracias, señor presidente. Declaración institucional da Diputación Provincial de Ourense sobre o Corredor Atlántico de Mercadorías. A Deputación Provincial de Ourense insta a Xunta de Galicia a: primeiro, defender a redefinición do Corredor Atlántico de Mercadorías de xeito que incorpore e priorice a conexión ferroviaria dos portos galegos de Vigo e A Coruña co seu trazado español actual, a través de Monforte, O Barco, Ponferrada, León e Palencia. 2. Demandar do Goberno de España que defenda nas instancias europeas esta redefinición do Corredor Atlántico de Mercadorías. 3. Impulsar a colaboración doutras comunidades autónomas, concellos e deputacións provinciais para facer avanzar esta proposta. 4. Establecer o ano 2018 como referencia para acadar esta redefinición, de xeito que poida incluírse o seu financiamento no próximo período comunitario de programación. 5. Demandar do Goberno de España que dea traslado desta demanda á Comisión Europea, ao Parlamento Europeo, ao Consello Europeo, ao Comité Económico e Social Europeo e ao Comité das Rexións. E sexto punto e derradeiro, dar traslado deste acordo aos gobernos e parlamentos autonómicos de Asturias e Castela e León para continuar avanzando na fronte común iniciada coa declaración institucional conxunta de apoio e impulso á modificación do Corredor Atlántico, asinada polos 3 gobernos autonómicos en Santiago de Compostela na data do 9 de outubro de 2017. Grazas. Tendes aprobada por unanimidade, ao tratarse dunha declaración institucional. Pasamos entón ao punto 11º, punto 11 desta orde do día, que é a moción de democracia ourensana relativa a instarlles a Xunta do Estado español para que construan na provincia de Ourense un centro de investigación de intelixencia artificial. Ten a palabra a democracia ourensana. Hola, bons días de novo. Bueno, todos vostedes teñen no seu poder a
o texto da moción, podio facer así un repaso pois reflexivo sobre ela en vez de lela de xeito textual. A inteligencia artificial vai ser a seguinte revolución tecnolóxica, según indican os expertos, non? Repasando pois as revolucións científicas e técnicas que revolucionaron o ser humano desde a noite dos tempos, pois sería comparable pois a invención do lume ou ao descubrimento do lume ou a invención da roda, aos principios básicos das palancas e demais artilugios que estudiou Arquímedes, a revolución que trouxo consigo a máquina de vapor, por exemplo, e os estudios sobre os motores do siglo XIX, os estudios de electromagnetismo tamén no siglo XIX, e as revolucións do principio do siglo XX que tuveron pois unhas consecuencias importantes pois sobre toda a tecnoloxía, todo o tema dos semiconductores e todo eso pois basease moito na ciencia que se construiu a principios do siglo XX, concretamente a mecánica cuántica, etc. Agora, e despois veu a revolución digital, que tamén fundía as súas raíces no siglo XIX coa parte matemática do estudio do álgebra de Boole, os primeiros intentos da máquina de Babbage, etc. Todo eso xa coñecen seguramente de ler artigos. E agora os expertos din que os próximos anos, os próximos 3, 4 ou 5 anos van a ser claves na explosión deso que se deu en chamar inteligencia artificial. Eu particularmente penso, claro, o termo foi xa bautizado fai xa décadas, antes de que se conoceran un pouco por onde iban os tiros, non? Eu particularmente penso que debería chamarse intuición artificial, máis que inteligencia artificial, porque o que se pretende nesta revolución que se aveciña é o que as máquinas imiten non a razón ou non os aspectos racionais da mente humana, que eso xa o fan os ordenadores actuais, sino precisamente, curiosamente, o que está sendo máis difícil de automatizar e de imitar polas máquinas é iso que habitualmente chamamos a intuición, non? O sea, os aspectos pois heurísticos, etc. etc. Bueno, total, que como son temas un pouco mellor técnicos, demasiado técnicos para poñerse a falar deles, e os aspectos fundamentales están na moción, o que sí que nos temos que quedar é que, primeiro, esa revolución vai ter lugar nos próximos anos ou aquí ou en calquer lugar do mundo. Está a punto de explosionar. Vai a ser unha revolución que vai a medrar exponencialmente e, como suele suceder nestas cousas, aqueles que tomen as primeiras posicións, o que habitualmente se chaman os pioneiros, van a ser os que marquen a pauta do futuro. O noso país nunca foi prácticamente o pionero en ningunha revolución de tipo técnico, de tipo científico, de tipo industrial. Hai algunhas excepcións, temos, por exemplo, o caso de Ramón y Cajal en España, que curiosamente, moito da dirección que leva a investigación en inteligencia artificial vai polo estudio das redes e ten moita componente extrapolable de como Ramón y Cajal estudiou o cerebro humano, a conexión entre as neuronas, as redes neuronales, etc. En ese sentido, sí que temos ese antecedente. Tamén temos un antecedente en Torres Quevedo, que foi un científico que primeiro casi fixo unha máquina, concretamente era unha máquina de xogar ao xedrez, moi limitada en cuanto a tal, pero bueno, pensamos que España tería que, o noso país tería que, de alguna maneira, quitarse ese San Benito que ten de nunca ser pioneiro ou nunca pretender ser pioneiro en ningún tipo de investigación. É famosa aquela frase que inventen ellos, que se decía noutros tempos. Entonces, por un lado, pensamos eso. Xa vai sendo hora de que o noso país exporte coñecemento científico e técnico ao resto do mundo. Como se fai eso? Pois invertindo diñeiro en investigación. E no caso concreto de investigación artificial, tamén se fai referencia a iso na moción, empezaron invertindo diñeiro as empresas privadas, concretamente as empresas de informática, esas que se asentan no famoso Silicon Valley,
Google, etcétera, etcétera, pero ahora empezan a darse conta os gobernos que o futuro hai por aí e xa empezan en distintos países do mundo a invertir en investigación de inteligencia artificial, porque a inteligencia artificial vai a ser a que solucione seguramente os problemas cotidianos das sociedades do futuro inmediato, podríamos decir, desde a condución intelixente de coches autónomos hasta o diagnóstico de enfermedades que vai ao mellor ou incluso a prescripción de terapias ou de tratamentos que en gran medida ao mellor van a ser feitas por robots, etcétera, etcétera. Quer dicir que vai cambiar a nosa vida de feito radical e seguramente de xeito máis rápido do que pensamos, porque algo pasado, podemos facer a comparación co que pasou cos móviles, non? Fai 10 anos nadie tiña un móvil destos na mão e agora andamos todos con eles, non? O sea, en poucos anos, pois, bueno, en 20 anos cambiou totalmente os hábitos, o das redes sociales fai 20 anos nin se sabía de que iba, etcétera, etcétera. E algo así vai suceder seguramente. Como eso vai suceder, o ideal sería tomar posicións pioneiras, o sea, asumir unha posición dianteira e combinando eso co feito de que a provincia de Ourense, xa neso temos insistido centos de veces o meu compañeiro e eu, aquí en outros foros, combinando que a provincia de Ourense está sendo eternamente discriminada en inversións de calado, antes se falaba todo o tema da UME, pois o que propoñemos é que se instale en España o centro punteiro de investigación artificial ou a ser posible, o máis punteiro do mundo. En España non hai ningún, hai un mediocre, creo que por a zona de Cataluña, como tamén tiene unha moción, pero unha aposta do Estado español por a inversión en inteligencia artificial e, ademais, que ese centro de inteligencia artificial que debería contar co suficiente presupuesto como para atraer as millores mentes do mundo, en vez dunha fuga de cerebros que fora ao revés, unha recaudación de cerebros para aquí, para a provincia de Ourense, que se dotase de un centro así, con todas as infraestructuras, con todos os medios, e, sobre todo, o factor humano, que é o máis importante nestas cousas, o sea, traer a eses expertos que están espallados polo mundo, como fixo Estados Unidos despois da Segunda Guerra Mundial, que gran parte do posiblemente o maior factor que catapultou os Estados Unidos foi o exportar cerebros de Europa e do leste, sobre todo, pois algo así que se pudera facer. Por iso é, leendo xa a nosa proposta, que desde la presidencia de la Diputación Provincial se inste a la Xunta de Galicia y al Gobierno del Estado español a que financien y construyan en la provincia de Ourense el mayor y más equipado centro de investigación de inteligencia artificial de España, dotándolo de los medios técnicos y humanos precisos para estar en la vanguardia mundial, lo que haría que a Ourense pudiéramos llamarla provincia inteligente con todo el sentido. Esta é a nosa proposta, valiente, revolucionaria, ambiciosa, porque nós pensamos que non somos menos que ninguén. Cando nós comentábamos isto con algunha xente, dice, bueno, sí, ahora vai vir Ourense isto, pero vamos a ver, a que ven ese complexo de inferioridade que temos sempre que pensar que nós non podemos ter o que se pode ter en calquer lugar do mundo. Esa é a nosa proposta e isto é todo na miña primeira intervención. Gracias. Grupos que queran intervir, Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, de todos coñecidos que na actualidade o campus de Ourense xa posúe entre as súas titulacións de grado o grado de Enxeñería Informática, Enxeñería Aeroespacial e un doble grado en Administración e Dirección de Empresas Enxeñería Informática. Enxeñería Informática, desde logo, sen dúbida ninguna, unha titulación de presente e de futuro. As salidas son múltiples e moi variadas. Temos potencial, mas, por desgracia, non hai un goberno que aposte por esta provincia situada nesta esquina do noroeste peninsular. Noutras latitudes xa nos levan moitos anos de adianto e as novas que imos coñecendo tampouco son optimistas a respecto do noso futuro inmediato. En Cataluña, por exemplo, funciona desde hai máis de 2 décadas o Instituto de Investigación en Inteligencia Artificial, creado por parte dun grupo de investigadores procedentes do Departamento de Inteligencia Artificial do Centro de Estudos Avanzados de Blanes, grupo que investiga desde 1985 e en marzo do ano 94 creouse oficialmente este Instituto de Investigación.
trasladouse á súa sede actual que está no campus da Universidade Autónoma de Barcelona. Tamén en Oviedo hai un centro de inteligencia artificial dependente da Universidade de Oviedo que na actualidade está a investigar, entre outras cuestións, na construción de sistemas automáticos de recuperación de información e tecnoloxías da computación. Tamén recentemente vimos de coñecer que a firma de servicios profesionais EY, antigamente Ernst & Young, elixiu España para situar o seu novo centro de inteligencia artificial e analítica de Europa, Oriente Medio, India e África, que en 2 anos sumará un personal de cerca de 200 profesionais. Este centro estará situado nunha das plantas das Torres Azca en Madrid, dará servicio a clientes de todo o mundo e funcionará como un laboratorio para diseñar novas formas de administrar e monetizar datos de unha factoría de solucións de propiedade intelectual. Tamén Google levantará en Francia un centro de investigación sobre inteligencia artificial. Se, como dicimos ou como dixemos antes, tiveramos un goberno que apostara verdadeiramente por o país, aproveitando as nosas vantaxes competitivas, aproveitando os recursos dos que dispoñemos, non esquezamos que en Ourense, por exemplo, está a Tecnópole, pois outro galo nos cantaría. Seguramente resultará moi pretencioso pedir que en Ourense se faga o mellor e máis moderno centro de inteligencia artificial do mundo. A nós chegábanos con que se poidera traballar neste ámbito, pois como se fai en outros sitios, como se dixen, como en Cataluña ou en Oviedo. De todas formas, vamos a votar a favor da iniciativa, porque sí nos parece interesante, porque por o seu contido e por a aposta que fai, pois neste sentido, pois parecenos que merece o apoio que merecería, pois por parte do grupo de goberno, un esforzo para que de alguma maneira se poidera pois ter un centro destas características pois na nosa provincia que pois contribuirá pois a tirar partido dos recursos dos que xa dispoñemos e que eu expliquei un pouco na miña intervención, enxeñería informática, Tecnópole, que desde logo pois contribuiría pois a situarnos nise mapa da inteligencia artificial que vai a ser clave no desenvolvemento futuro de toda, non só do entorno máis próximo, senón de toda a humanidade. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que é ben certo que os plenos desta Diputación dan para todo, incluso para estirar as capacidades intelectuales que un poida ter, porque desde o tema da UME ata a modificación de créditos, a protección de datos, falaremos tamén do xurés, en fin, que eu non sei se terei a suficiente inteligencia natural para centrarme neste tema. Xa digo que artificial descoñezo completamente a cuestión e o tema, pero non vai ser óbice para que, como estamos acostumbrados a pronunciarnos sobre todo, nos pronunciemos sobre isto tamén. Bueno, estamos diante dunha moción, entendemos nós, con unha exposición de motivos ben traballada. Felicito ao señor Armando Ojea. É unha moción que eu calificaría sin paliativos de intelixente. A intelixencia, sin dúbida, é o denominador común desta provincia. Entendo que ao longo da súa existencia demos sobrada mostra delo. Creo que na actualidade é máis. Eu creo que hasta na actualidade nos podemos atopar con exceso de intelixencia, que eu entendo que convén coordinar debidamente. Porque, por un lado, temos a provincia intelixente que empeza a ser premiada. Descoñecemos, eso sí, se previo pago ou non. E, por outra, o que se nos propón agora é un centro de investigación de inteligencia artificial de España que amaga con converter esta provincia nun novo Silicon Valley e, mesmamente, pasarmos a ser explotadores de coñecemento. Nada a coxetar, estamos de acordo, votaremos a favor. Inteligencia, como decía, eu entendo que temos pois abondo. O que xa non temos tanto é oportunidades. Por iso, nós, o Grupo Socialista, estamos valorando seriamente traer a plenos vindeiros unha moción na que pidamos un gran centro de oportunidades a nivel internacional para esta provincia, para que, unha vez, nós que estamos sobrados de intelixencia, teñamos, hallarnos as xentes, teñamos as oportunidades que nos merecemos. Queremos que a xente non teña que emigrar, teña a oportunidade de quedarse aquí. Por iso, digo, eu creo que está máis fundamentado, e así valoraremos, traer a vindeiros plenos
para que nesta provincia se dote, ou polo menos existe ao goberno, para que financie un gran centro de oportunidades de referencia internacional en esta provincia. Por lo demais, xa digo, imos votar a favor, xa dixen, non queremos pecar de falta de inteligencia e que no futuro, cando veña ese gran centro de inteligencia para aquí, nos digan que nós, o Grupo Socialista, estábamos en contra, xa digo, aínda que de inteligencia artificial non controlemos moito. Malamente nos costa aínda coa inteligencia natural. Moitas gracias. Grupo Popular. Se preguntásemos a 20 persoas que é o que fai para que serva a inteligencia artificial, obteríamos con moita seguridade ata 20 respostas diferentes, e cada unha desas persoas poderían estar no correcto. Esta é a grandeza desta disciplina, pero tamén é o seu gran problema, xa que, segundo falemos de investigación pública, iniciativa privada ou empresa, os seus fins serán de seguro moi diferentes. Laboratorios de inteligencia artificial dotados de centros de investigación en moitas áreas xa existen en grandes empresas vencelladas ao mundo da comunicación, dos dispositivos móviles que se falou, ou da automoción, pero tamén en centros públicos. Teño que decir que na Universidade da Coruña, onde traballa un dos investigadores de referencia a nivel mundial, e na nosa comunidade autónoma, a inteligencia artificial xa ten, entendemos, un notable desenvolvemento. Eso non quere decir que non pare aí e vai a seguir desenrolándose. Agora topámonos que vostedes aquí a proposta que fan pretenden convertir Ourense nun centro de referencia, non xa solamente a nivel nacional, sino internacional, de investigación. Unha proposta, entendemos nós, máis que artificial, na que só se pon a idea e pasan a pataca quente ao resto. Dicir, bueno, mire, que fagan a ver se colocan aquí o centro mundial de cosas. Bueno, pois eu creo que isto é así un pouco un brindis ao sol. En algo tan xenérico, tan valero de razóns, en demasía, para que sirva como proposta. Entendemos que isto como unha proposta pois é así, moi xenérico e tal. O tema é sinxelo. Se se quere facer unha proposta neste sentido, habería que centrala nunha faceta determinada da inteligencia artificial, porque por haber hai moitísimos campos nos que se pode traballar, razoar o seu desenvolvemento, defender a súa ubicación na provincia e presentar un proxecto ben definido. En todo caso, tendo os pés na terra, sabendo onde estamos. Vostedes creen que algún catedrático dunha das mellores universidades do mundo, deses que están punteiros, estarían dispostos a vir a Ourense? Eu, desde logo, creo que non. Ningún catedrático, ninguna eminencia de cousa dirían, ainda que aquí se crease o centro de inteligencia máis grande do mundo. Pode ser unha opinión personal. Todo o demais, entendemos nós, pois, bueno, é un pouco do que ustedes a veces falan, un brindis ao sol, algo de un rimbombante, pero por ser moi ruidoso, pois temos que ceñirnos á realidade. Lendo a súa moción, teño a sensación de asomarme a un mundo etéreo, a unha cuestión inconcreta, intangible, pouco determinada. Lanzan a idea, que a idea nadie pode estar en que a inteligencia artificial non se vai a desarrollar, non é desarrollada, pero bueno, eu creo que lanzan unha idea. A idea, evidentemente, nadie está en contra dunha idea, pero desde logo hai que ter os pés na terra. Como se nada, o que outros fagan. Mais é unha moción, máis que unha moción, é un texto que presentan, parece tratado dun xénero literario que forma parte da didáctica, que consiste nunha exposición integral, obxectiva e ordenada, de coñecementos, non teño ninguna dúda, de coñecementos sobre o tema concreto, con definicións, datas, pero sen, digamos, un argumento axeitado. Din vostedes que con esta proposta Ourense sería unha provincia intelixente, pois tamén é unha bagua que non entendan este concepto que está a desenvolver o noso presidente cun obxectivo claro e moi ben definido, que non é outro que unificar e centralizar esforzos na procura dun xeito e que aglutine a xestión pública e dé solucións aos seus habitantes. Iso é o que eu acabo de enumerar aquí, é o que significa a provincia intelixente. Facilitar esos cidadáns vivan na cidade ou vivan no rural, porque ustedes ademais falan Ourense cidade, o sea que non sei se a provincia para ustedes tamén sigue formando parte na súa mente. Este grupo de goberno xa traballa no eido da procura de novas tecnoloxías e seguiremos facendo que fagan máis doada
e eficiente relación cos cidadáns, coas súas administracións. Esa é a idea de provincia intelixente, que figura no plan de mandato 15-19 da Deputación de Ourense. O proxecto que ten como obxectivo impulsar no territorio provincial unha auténtica rede coa tecnoloxía como aliada que permita unha eficiencia modélica en competencias municipais que exercemos vía delegación, como poden ser a recollida e tratamento de residuos, a xestión da auga, a teleasistencia, entre outros ámbitos de xestión, fomentando a innovación na xestión pública. Estas son as nosas obrigas. Parece que nin se lembran de que xa esta Deputación e as compañías Vodafone e IBM asignaron un convenio Provincia Intelixente que ten entre os seus fins estudar a creación dun centro tecnolóxico para a innovación co obxectivo de crear novas oportunidades de progreso económico, tamén falan alguén do progreso económico, o señor portavoz do progreso económico e social na provincia de Ourense. A idea de provincia intelixente é un equilibrio entre a política e a tecnoloxía, unha estrategia para o crecemento económico ao redor das tecnoloxías e aplicada aos ámbitos como o medio ambiente, co obxectivo de optimizar os recursos naturais e racionalizar o consumo de enerxía. As infraestructuras para xestionar a forma máis eficiente de os equipos cos que conta a Diputación, vehículos ou outras maquinarias. A economía e facenda para potenciar a economía da xestión a través do uso intensivo das tecnoloxías da información e da comunicación. Benestar, cultura e deporte para mellorar a calidade de vida dos cidadáns a través do uso desas tecnoloxías nos ámbitos da teleasistencia, a xestión de emerxencias, a seguridade cidadán, a cultura e os deportes. Cooperación, regulamento de recursos humanos, co obxectivo de fomentar a colaboración entre concellos e aumentar a transparencia na xestión. En materia institucional e de proxección exterior, favorecer o emprendemento e desenvolvemento do turismo. Así, outras corporacións provinciais españolas mostran interés en implementar o modelo no seu territorio. Desde logo, isto é o prioritario e entendemos que este é o camiño. Segunda quenda de intervencións, Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, vou empezar por orden. En primeiro lugar, agradecer o voto a favor do BNG, que debo agradecerlle ese amor propio polo noso, non? Porque nós, os galegos en xeral, quizás os ourensáns en particular, temos ese atávico complexo de inferioridade que tamén foi retratado polos dibuixos de Castelao, non? Que sempre pensamos que somos menos que os demais, que o resto de España, que o resto do mundo. Non, nós aquí somos tan listos, entre comillas, como calquer outro. Somos seres humanos, somos sapiens, como calquera de calquer... Non temos un defecto xenético que impida que podamos acadar niveles de desenrolo como en calquer outro lado. Esa actitude é importante, porque ao mellor ese acto fallido colectivo de que non podemos ser como os demais é causa tamén bastante do atraso que temos. O señor portavoz do Partido Socialista decía que non sabía moito de inteligencia artificial. Bueno, eu tampouco. Primeiro, por varios motivos. Primeiro, porque a inteligencia artificial non é unha disciplina concreta hoxe en día, como tamén xa dixo o señor Doval. Como tampouco era a informática fai 20 anos. O sea, a inteligencia artificial é un nome xenérico hoxe en día no que se misturan un montón de disciplinas heteroxéneas, pero co ese fío conductor que consiste en conseguir simular nunha máquina capacidades especificamente humanas, máis alá mesmo da razón racional, que iso é calculadora, que iso de alguna maneira xa se conseguiu. Pero tampouco fai falta ser ningún experto neso para pedir un centro, igual que tampouco hai que ser médico para pedir un hospital. Podemos pedir un hospital, o mellor hospital de España para Ourense, e para iso non tens que saber medicina. É unha cousa totalmente lóxica, non? Non fai falta saber de que vai o asunto, basta con saber que é o futuro inmediato que vai revolucionar a vida nos próximos anos de un xeito exponencial, ou sea, unha velocidade que nos vai costar
asimilar, sobre todo os que vamos tendo máis edade. Xa saben vostedes que as persoas de máis edade son as que lles costa máis adaptarse aos cambios tecnolóxicos, e os que sean nativos xa do asunto, pois xa non van a poder vivir sin eso, e xa terán outras estructuras mentais e sociais para convivir con todo eso. Decía o señor Doval que non virá ningún catedrático. Vamos a ver, non existen catedráticos de inteligencia artificial, porque, xa digo, é unha disciplina que non existe ainda académicamente como tal. É un conglomerado de disciplinas, desde informática hasta terían que vir expertos en temas xurídicos, porque a inteligencia artificial vai ter que traer hasta filósofos. E poño un exemplo. Un exemplo concreto. Estáse desenrolando ahora, por exemplo, o coche autónomo, o que é capaz de, un se mete nel, e o coche dice, levame a Coruña, e vai el solo e levo a Coruña. E se de repente se atopa cun rapá que cruza a calle e ten que esquivalo, e ao esquivalo, ao mellor hai un matrimonio de ancianos no arcén, e para esquivar ao rapá ten que matar o matrimonio, ou como fai. Esa decisión vai ter que tomar o coche autónomo. E aí encontrámonos en aspectos éticos, filosóficos. Sí, non sei de que se ríe o señor Plácido, porque esa decisión, estaría falando de outra cousa, vale? Porque esa decisión, que é unha decisión acerca da cual ahora se están preguntando os que están diseñando o coche, esa cuestión concreta, no caso de ter que decidir entre matar a un rapá ou a dous ancianos, nós facémoslo de xeito automático. Usted, se de repente fai, e ao mellor, según o grado de destreza que teña no coche, estou seguro que un experto, digamos, da unidade militar de emerxencias tería xa un adiestramiento para tomar esas decisións, ao mellor protocolizadas en décimas de segundo, e nós actuaríamos o noso instinto, pero, bueno, seguindo un comportamento humano, non? Esa clase de cousas que van a exigir a presencia hasta de filósofos, hasta de xuristas, porque vai traer cambios nas normativas legais por moitísimas cousas, expertos en cuestións laborais, porque vai quitar moitísimo traballo. Bueno, todo eso vai ser o futuro, e acerca de todo eso vai haber que investigar en moitas disciplinas. E a persona que lle interesa eso é capaz de moverse dunha parte do mundo a outra, porque as persoas que están, digamos, nas fronteiras do conhecimento ou que investigan, sempre son as persoas creativas. Non son as persoas que se acomodan, ao mellor, nun puesto previamente estructurado de funcionario. Esas persoas son distintas. Son as que son capaces de ir de un continente a outro para traballar. Hasta o siglo XVII, bueno, desde a época dos grandes navegadores, como dicen os portugueses, pois esa xente era a que descubría territorios, a que iba a Antártida, aínda que quedaran ali na neve, etc. Ese tipo de xente existe tamén hoxe, e hoxe, como xa non hai territorios xeográficos que descubrir, bueno, ao mellor agora empezar co tema do planeta Marte e o resto do sistema solar, pero, bueno, as fronteiras hoxe son as da inteligencia artificial, e esa xente móvese dun sitios para outros sin ningún problema, e move a todas as súas familias, a parte que é unha cuestión de cartos. O sea, ahora dígame usted que non se movería un investigador con toda a súa familia pagándolle suficientemente. Home, ao mellor algún non, ao mellor é tan patriota que quere quedar no seu país, pero tamén hai algúns que queremos quedar ao mellor en Ourense e ao mellor teríamos oportunidades laborais noutro sitio e nos quedamos, non? E despois está a cuestión que decía o compañeiro Ramiro. Ao mellor non hai por que traer a ninguén. Aquí tamén hai canteira, como suele dicirse. Aquí tamén hai canteira nas escolas de informática. Aquí hai tamén rapaces novos. Había un físico chamado Leo Szilard, verme ahora a cabeza, que tiña unha frase que decía: nadie es tan inteligente como a los 16 años. Frase de Leo Szilard. Pois, efectivamente, se aos xóvenes se lle dan as oportunidades acerca das cuales tamén abogaba o portavoz do PSOE, tendo oportunidades, invertindo cartos aquí, facendo un centro de investigación artificial como este, pois ao mellor non tiñan que marcharse os moitos xóvenes que se marchan. Mire, voulle dar outro dato. Non é por, non sei, non é por nada. Nos anos 80, eu fui unha das primeiras persoas que impartiu clases de informática nesta cidade. Eso pode corroborar, pois, xente que foron os meus, nos anos 84, 85. Tuve en era a época pionera na que
explicabas as cuestións básicas de aqueles lenguaxes arcaicos de programación, Fortran, Pascal, RPG, todo aquilo, épocas moi primitivas. Pero tuve algúns alumnos que hoxe están traballando en multinacionales, están traballando en París, están traballando en Londres, están traballando os chavales que colleron aquelo aos 14 e aos 15 anos, enseguida, bueno, atoparon o seu. Agora están, pois eso, traballando noutros países e traballando en grandes empresas. Se esos chavales houberan tido oportunidades aquí, non se houberan tido que marchar. Todos os días vemos na prensa, sobre todo nas contraportadas dos periódicos, entrevistas a ourensanos polo mundo que están desarrollando labores pioneiras de investigación, de estudios, de medicina. Temos aquí esta ourensana que traballa en Atapuerca ou nos Martinón e toda esta xente. Por que non se poden quedar aquí a xente e promocionar esta provincia? Eu creo que a mí pareceme a cuestión obvia, pero bueno, ao mellor é este complexo de inferioridade ao que me refería antes. Nada máis, gracias. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente. Simplemente, pois, tres ideas. En primeiro lugar, o portavoz do Grupo Popular falou ou calificou a iniciativa, neste caso de Democracia Ourensana, de idea, de sin concretar. Home, eu creo que a veces non as pensan, porque as mocións que temos asistido en outras ocasións, ou, por exemplo, sin ir máis lonxe, unha das que nos queda pendiente deste pleno, que nos traen vostedes aquí, pois tampouco se pode decir que veñan absolutamente pechadas, documentadas, explicadas, cerradas, etcétera, etcétera, senón teremos ocasión máis adiante de falar. Nos, na miña primeira intervención, xa dixen que o mellor eso de aspirar a un centro de referencia mundial, un centro punteiro, o mellor era, pois modestamente, pois podía ser o mellor excesivo, pero sí que poderíamos facer un centro para aproveitar os recursos que temos, para aproveitar, como dixo o portavoz de Democracia Ourensana, pois a canteira que xa existe e que poidera traballar nesta cuestión como se están facendo en outros sitios. E iso ten que ser unha aposta do grupo de goberno. E aí tamén teño que dicir, e xa remato, que desde logo non somos moi optimistas. Non somos moi optimistas porque vemos que o Partido Popular, neste caso, desde o goberno do Estado, non ten como prioridade, desde logo, nin a investigación, nin o desenvolvemento, nin a innovación. Eso non é unha opinión, nin é unha percepción abstracta. Non, ten números concretos e pódese concretar. Supoñemos que están máis preocupados de outras cousas e isto, desde logo, non é unha prioridade. E digo, afirmo con datos sobre a mesa. No ano 2017, o Partido Popular, a nivel nos orzamentos do Estado, tiña presupostada unha partida de 4.635 millóns de euros para I+D+I. Bueno, executaron 1.376, é dicir, non chega o 30%. Este é realmente o compromiso que teñen con a investigación, co desenvolvemento e ca innovación. Aí, se houbera un pouco de compromiso, non poderíamos decir que non habería cuartos e non habería partida onde quitalos, porque xa lle digo, dices 4.635 millóns, restándolle os 1.376 que executaron, pois quedan máis de 2.000 millóns que poderían, por exemplo, tranquilamente, pois dedicarse a este centro que desde aquí reclamamos. Nos, desde logo, vamos a seguir apostando por a idea, porque nos parece unha boa idea, e por iso pois vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias. Moi brevemente, para reiterar o noso voto a favor, decirlle ao portavoz do BNG que non o dea por perdido se Rajoy é capaz de cambiar no tema da UME, porque non vai cambiar nesto tamén. E entón, pois é cuestión de facer forza, como dixo o vicepresidente, e facendo forza igual o conseguimos. Nos, de todas maneiras, imos apoiar e vamos pedir que se faga forza tamén para que se consiga este Centro Internacional de Intelixencia. Grupo Popular. A coherencia tamén é un factor importante en todo o que un pretende poñer en marcha. Eu, do que aquí falei e do que vou a seguir falando, pedir á Xunta e ao Estado que financien e creen un centro de inteligencia artificial, sin avanzar nada máis que un desexo. Ao fin e ao cabo non deixa de ser un desexo.
nin un estudio previo, nin a financiación como sería, nin un boceto, nin un borrador do chamado centro de inteligencia, nin comparativa con outros similares que pudieran existir. Pudiera existir un xa... Eu, sinceramente, diría que facer torres no aire. Pero, bueno, para propaganda non está mal, de verdad. O sea que, sinceramente, se decimos que solicitamos un centro de inteligencia a nivel mundial aquí en Ourense que se crearía aquí, pois a verdade é que está ben. Aquí falou o portavoz do bloque, falou de un tema que é tremendamente interesante, no que eu entendo que por aí deben ir as cuestións. Nun mundo tan tecnolóxico do que vostedes falan, no que o home será sustituído por a máquina, que eu entendo que non, a resposta é que a maior desarrollo tecnolóxico, máis humanidade necesitamos. Máis en cousa. Entonces, onde está nas persoas? Na formación, na educación. Aposta por educación, aposta por inversión en educación. E aposta por inversión no que o señor portavoz do bloque fixo referencia, a Escola de Informática, que é todo un exemplo, ao gallá que todos os informáticos se quedaran en Ourense. Pero se non é así, os informáticos que salen magníficamente preparados e que hai que seguir dotando de máis medios esa escola de informática, pois o gallá que podan traballar neses sitios, en cualquier sitio do mundo, porque teñen información, que se podan desplazar, o que decía don Armando Agea, se ali lle ofrecen un gran sueldo, pois que podan ir ali. Cando eu falaba de que un catedrático, dixen un catedrático nas disciplinas que existen catedráticos. Fíxese usted cantos catedráticos veñen de universidades a nivel mundial ou a nivel incluso das máis punteiras de España e que veñan a Ourense á universidade e puderon haberlo feito, porque con pedir a plaza pois podían ser así, e por aí é por onde iba. A gran preocupación que debe desde aquí e que debe en todos os que estamos tomando decisións políticas é que os nenos, as nenas e todas as persoas reciban a maior formación posible, porque eso é a grandeza dun país. Invertir en educación, invertir en formación e, desde logo, que os nenos e as nenas, nosa comunidade autónoma e en todas as cousas, conten coas maiores innovacións tecnolóxicas. Innovacións tecnolóxicas para utilizar como ferramentas. Nunca a tecnoloxía podrá sustituir ao profesor. Ao revés, cada día máis o profesor xoga un papel importante na educación, xoga un papel importante no traballo en equipo, máis aló das novas tecnoloxías. As novas tecnoloxías por si solas non resolverán o problema. Iso non quere dicir que non haya que invertir en novas tecnoloxías, en medicina, en investigación, en todo eso. Por lo tanto, eso é a postura. É a postura de que algo que hai que ir un pouco que sexa acorde ca realidade. Podíamos aquí decir que había que crear aquí o aeroporto máis grande do mundo e traer aquí todos os avións do mundo que volaran todos desde aquí. Hombre, pois tamén sería bo, enriquecería a provincia. Pero eu creo que a coherencia é moi importante. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche para a democracia orensana. Bueno, só un par de apuntes, porque creo que xa se falou bastante do tema. O señor Doval critica que pidamos un centro de investigación de inteligencia artificial sin detallar o proxecto. Iso é como se me dice usted que pida un hospital e que lle adxunte xa os planos, a plantilla. Para iso están xa os arquitectos, os gerentes de hospitais, etc. Se pedimos un hospital, o mellor hospital de España para Ourense, pois é así, o mellor hospital. Xa serán o apito. Cando pedimos a pista de atletismo tampouco fixemos os planos e os tuveron que ser os técnicos os que concretaran eses aspectos. En todo caso, o que nos decimos é moi sinxelo. Ademais, que aquí na proposta, usted dixo antes que falábamos da cidade. Non, a proposta fala da provincia, instalar na provincia. Tampouco dicimos onde. Mire, outro aspecto que deixamos aberto, porque pensamos que non procede especificar o sitio, como tampouco se especificou antes o sitio concreto onde iría a UME, caso de que se aprobara. Na provincia de Ourense, xa se vería onde. O mellor centro artificial, xa se viría como, eso xa cousa de expertos. Despois fala tamén vostede dos catedráticos que non viñen. Mira, nestas actividades pioneiras, habitualmente os catedráticos, digamos, as persoas que levan moitos anos en determinadas disciplinas non son as millores para innovar. Habitualmente, xa basta con que mire a historia dos recentes avances tecnolóxicos, suelen ser pouco máis que adolescentes. Pouco máis que adolescentes, por qué? Porque, bueno, son os que as persoas maiores están viciadas nos vellos procedimentos, nos vellas formas de traballar, e non son os millores. Ollo, non estou dicindo
que unha persona, por ser maior, non pode ser unha experta en cualquier cousa pionera. Pero, estadísticamente, que aña se ven interesados, chamados, dispostos a sacrificar o mellor unha vida laboral por esta clase de cousas, suelen ser persoas recién salidas da universidade, con inquietudes, máis que catedráticos que levan 30 anos na súa cadeira, e que o mellor, como conocín eu algún, que manexaba ainda a regla de cálculo. O mellor nos anos 90 algún ainda usaba que era a famosa regla de cálculo, oye, que ten o seu mérito, pero que non quería usar ordenadores, que sabía de memoria a tabla de senos e cosenos e a tabla de logaritmos, porque non quería utilizar, oye, é un mérito, pero esa clase de xente, oye, non é a veces a mellor. Pero, bueno, en todo caso, iso serían os mellores expertos, con independencia da idade que tuveran, e que viñeran, pois, a parte dos que se pulleran aquí. Xa lle digo, non pensamos que sea ninguna ocurrencia. É unha cuestión de cartos e de autoestima, nada máis. Ten que haber as dúas cousas, claro. Se non hai cartos, nada. E se non temos tamén autoestima, pois tamén dicen, non, eso para nós é moito. Bueno, pois eso xa, como dixen antes, xa desde os dibuixos de Castelao, sempre tivemos esa personalidade chorona, que tamén foi reflexada polos poemas de Rosalía. Bueno, nada máis, gracias. Rematado o debate, sométese á votación esta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Queda rexeitada. Os puntos 12 e 13, segundo se acordou en Xunta de Portavoces, van a ser obxecto dun debate conxunto e votación separada. Punto 12, a moción do Grupo Socialista sobre o Plan Reitor do Parque Natural da Baixa Limia, Serra do Xurés, e o punto 13 é a moción do BNG en apoio das demandas das comuneiros comuneiras do Parque do Xurés. Ten a palabra, en primeiro lugar, o Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Vamos a ver se baixamos da inteligencia artificial á inteligencia natural. Esta moción ven a este plenario con motivo de que estuvo en fase de exposición pública o documento de inicio para redactar o plan de uso e xestión do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Un plan que, segundo a Lei 9/2001 de Conservación da Natureza de Galicia, debe incluir entre os seus contidos un programa económico-financeiro e unha programación de actuacións para este espacio protexido e para os 6 anos seguintes dende a súa aprobación. Aparte de ser unha vulgar copia do decreto 64/2009 de 19 de febreiro polo que se aproba o Plan de Ordenación dos Recursos Naturais do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés e do Plan Director da Rede Natura 2000, non se mencionan cuestións tan importantes a ter en conta como as previsións de uso, as normas xerais de xestión ou o propio programa económico-financeiro, por exemplo. O Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés, que agora que podemos chamalo por unhas siglas, é con diferencia o maior parque natural de Galicia, con case 30.000 hectáreas de superficie que por sí só representa o 40% do territorio declarado como figura de parque natural en Galicia. Este parque é a zona de Galicia con maior recoñecemento ambiental, parque natural, zona de especial conservación da Rede Natura 2000, zona de especial protección para as aves, parque transfronteirizo e reserva internacional da biosfera da UNESCO, xunto co Parque Nacional Portugués do Peneda Xerés. Ademais, é o parque natural que conta con un maior número de habitantes dos 6 existentes en Galicia, acollendo máis do 60% da poboación que vive hoxe dentro dos parques naturais galegos. Poboación merecente dunha atención preferente, posto que son os propietarios do parque e son os que sofren as limitacións para que os demais poidamos gozar del e, polo tanto, merecen as compensacións ambientais correspondentes conforme a legislación. Malia esta realidade, é o enorme patrimonio natural e cultural que atesoura a comarca da Baixa Limia, a Xunta de Galicia abandonou hai anos e con motivo da crisis a tutela e as súas responsabilidades sen que ata o momento haxa motivos para pensar nun cambio de actitude. Como resultado deste abandono, detéctase dende hai tempo unha clara desafección tanto na poboación como incluso dos propios concellos. Este desapego tradúcese en moitos casos en oposición ou, como pouco, indiferencia a todo o que ten que ver co parque natural. Situación tanto máis lamentable se temos en conta o inxente esforzo que se fixo no seu día para que o parque natural implantado sobre montes veciñais en Mancomún
de propiedade dos veciños fose admitido e asumido pola poboación residente como un proxecto de futuro. Un proxecto que podería non só conservar os valores naturais do territorio, senón tamén mellorar a calidade de vida da poboación residente, creando emprego e riqueza. Son moitas as circunstancias e a casuística polas que se chega á presente situación, destacando o abandono das tarefas de mantemento e conservación do espazo que outrora fora fonte de creación de emprego estable na comarca. Ademais, produciuse un abandono explícito de certos programas de conservación e dinamización do parque, tal como o programa Parques para Vivir, que tiña como obxectivo a mellora nas condicións de vida dos habitantes da zona. A isto, engadiúselle o paro no programa de camiños naturais do Mapama, sinaladamente dos camiños da Vía Nova e de San Rosendo, que ben poderían servir de promoción e atraer visitantes á comarca. A falta de iniciativas en materia de promoción do parque e de creación de equipamentos turísticos está a provocar que este parque apenas teña uns 5.000 visitantes ao ano, mentras que outros parques con similares características esa cifra aumentase ata 10 veces máis. Este abandono por parte da Xunta das súas competencias e responsabilidades para co parque e coa comarca provoca que esteamos ante unhas das bisbarras máis deprimidas do noso país, cuns niveis de avellentamento e falta de reposición xeracional arrepiantes. A todo anterior debemos engadir así mesmo a escasa interacción co noso país veciño, Portugal, co que compartimos parque transfronteirizo e reserva da biosfera da UNESCO, así como a outros programas e convenios de colaboración e proxectos de traballo conxunto que se atopan paralizados. Mentras se anuncian plans que fican no esquecemento, o parque arde cada ano, a razón de 8.000 hectáreas só nos últimos 2 anos, sen que se desenvolvan accións específicas de protección transfronteiriza, vixiancia, mellora de equipamentos, etc. O tempo desbotouse continuar co proxecto de creación da primeira aldea medioambiental galega en Salgueiros, propiedade da Xunta de Galicia, xunto coas súas 6.000 hectáreas de monte, despois de que o goberno do bipartito investira nela uns 2 millóns de euros nese proxecto. Hai tamén unha clara intención por parte da Consellería do Medio Ambiente de non dotar de recursos persoais suficientes o parque, male o abandono crecente, tales como aumentar o número de técnicos ambientais destinados no parque ou o personal necesario para unha correcta xestión sostible do mesmo, demandada polos propios concellos da comarca e tamén polos habitantes deste parque. Por todo isto, propoñemos este plenario, primeiro, solicitar da Xunta de Galicia a elaboración dun plan rector de uso e xestión, que ese plan rector de uso e xestión se faga dun xeito consensuado cos propietarios do territorio, primeiro, cos concellos afectados e cos diferentes colectivos implicados na xestión responsable e sustentable do medio ambiente que se preserva neste parque. Segundo, solicitar que na redacción dese plan de uso e xestión se contemplen como mínimo todas as zonificacións existentes, respetando usos e costumes da poboación que pertence e vive no parque, facilitando as súas labores tradicionais dentro dos límites legais que permite o parque. Exixir que no plan se introduzan os mecanismos económico-financeiros necesarios para atallar as deficiencias anteriormente enumeradas e dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta, á Consellería do Medio Ambiente, de Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. De momento, nada máis e moitas gracias. Venega, ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Ben, como a problemática pois xa está explicada, xa todos somos coñecedores pois basicamente dela, eu non vou a facer referencia nin vou a ler toda a exposición de motivos, vou a concentrar no que consideramos máis relevante. Para iso, bueno, vou a leerlles, trasladarlles 2 ou 3 párrafos e despois voume a parar así un pouco máis no que é o documento que nos presentamos como para que desde esta Diputación se lle preste o apoio.
xa se dixo, a Consellería de Medio Ambiente publicou no DOGA do 21 de marzo deste ano un anuncio polo que se sometía a exposición pública o documento de inicio do Plan Rector de Uso e Xestión do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Ese prazo rematou o 16 de abril. Este documento publicouse sen escoitar e sen ter en conta a opinión das comunidades que teñen monte na zona delimitada polo parque. Estamos a falar que nada menos que de 15 comunidades, contravindo o criterio de participación pública que exixe a normativa europea para a xestión dos parques naturales. En concreto, a respecto do parque do que falamos, o Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Tampouco é de recibo que desde a Administración galega non se lles dea contestación aos escritos presentados e se teñan que enterar pola páxina web dos Parques Naturais da Xunta que Medio Ambiente iniciará este ano os traballos de redacción do plan de usos xestión do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés, o que nos pensamos que é un auténtico despropósito. Non se pode consentir esta falta de transparencia nin sobre nin en que vai a consistir o plan de usos do parque nin en que se están a gastar os fondos europeos. Trátase dunha mostra máis do desleixo da Xunta por protexer a riqueza cultural e natural de Galicia. Nos os acordos que plantexamos son basicamente dous. O primeiro sería que o Pleno da Deputación asumira como propias as achegas presentadas polas comunidades de montes da zona o documento inicial do PRUX do Parque Natural, agora referireime brevemente a elas, e en segundo lugar que o Pleno da Deputación inste a Directora Xeral de Patrimonio Natural a deixarse en efecto esta resolución e a reunirse cos lexítimos propietarios do monte para escoitar as súas demandas aos efectos de aprobar un plan de uso e xestión consensuado que teña en conta non só os intereses da Xunta, senón tamén os lexítimos intereses dos comuneiros e comuneiras. Como digo, a Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais dirixiu un escrito á Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Consellería. Este escrito está estruturado en 6 puntos que son para os que nos pedimos o apoio. En primeiro lugar, demandan que para a elaboración do documento final deste plan deban ser consultadas as comunidades de montes titulares das terras que conforman o territorio do Parque Natural. As súas opinións e propostas deben ser consideradas, xa que non en van estánse facendo unha planificación sobre as súas terras. O plan rector, en segundo lugar, o plan rector de uso e xestión debe conter unha descripción da estrutura da propiedade das terras que conforman o Parque Natural. Nesta descripción debe figurar o tipo de propiedade, pública, privada, veciñal, en mancomún, a superficie das mesmas e os contornos. En terceiro lugar, din que o plan rector de uso e xestión deba contemplar un protocolo de actuación para casos extraordinarios de inundacións, catástrofes e incendios forestais. Este protocolo debe contemplar tanto medidas de prevención como de métodos para sacar a madeira destruída ou queimada, redes de vías de sacas, outros sistemas para sacar a madeira como poden ser tracción animal ou aéreos. En cuarto lugar, o plan de rector de uso e xestión debe contemplar un seguro de responsabilidade civil subsidiaria que cubra as comunidades de montes que teñen o seu monte veciñal no ámbito territorial do Parque Natural. En quinto lugar, o plan rector de uso e xestión debe contemplar os usos permitidos con certas condicións e usos prohibidos. Esta planificación significa que as comunidades de montes vexan certos usos hipotecados. Por estes usos hipotecados que as comunidades de montes asumen en aras do ben común deben recibir compensacións e estas compensacións e a súa concreción tamén deben figurar no plan rector de uso e xestión. Sería un erro contemplar estas compensacións como gracias, dádivas ou regalos. Estas compensacións na realidade non son senón unha xusta redistribución dos custes medioambientais. O que beneficia a toda a sociedade non pode ser sufragado somente por unha parte da sociedade, neste caso por parte das comunidades de montes. E, en sétimo lugar, demandan que o plan rector de uso e xestión deba contemplar que as comunidades de montes teñen que estar presentes en todos os órganos de xestión e de decisión do Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés. En definitiva, nós pedimos o apoio para este documento e que, como consecuencia, aí ven o noso segundo punto, que se retiren as resolucións que hai hasta a data e que desde a Dirección Xeral de Patrimonio se senten cos afectados para negociar isto dun xeito no que sea participativo e que se chega a un consenso que nos poida beneficiar a todos. Nada máis de momento nesta primeira intervención. Moitas gracias. Democracia de Ourensara. Hola de novo, gracias. Decía alguén, unha cousa que se me veu na mente, decía alguén que é unha pena que non podamos
cambiarnos os problemas uns cos outros, porque a cada un sempre lle parece moi fácil de resolver os problemas do outro. Entonces, isto ven a conto de que a veces é moi fácil desde un despacho, sin vivir no sitio, elaborar planes como este, sin vivir no sitio, en abstracto, elaboranse plans dese tipo, para parques naturais, para entornos arqueolóxicos, etc., etc., e non se escoita os que viven no sitio, porque cando se vive no sitio, pois, como un ten que probar da medicina do que decide, pois ve as dificultades que ao mellor seguramente non ve se non está, digamos, sufrindo as consecuencias das súas decisións, non? Entón, aquí temos un caso así. O que debería ser unha fonte de riqueza e unha fonte de desarrollo, o mellor para unha zona, ás veces é un entorpecemento e ás veces é todo ao contrario, non? Non se lles deixan facer determinadas cousas ou determinadas actuacións, e iso foi porque quen o diseñouno desde un despacho sin que exista o feedback, o sea, a retroalimentación de que ahora vas a sufrir tú as consecuencias das túas decisións, non? As consecuencias das túas decisións, como sufren outros, pois tú podes seguir, digamos, aquí sí, creando castelos no aire, non? Entonces, vamos a votar a favor das dúas, que, bueno, son moi semellantes, a verdad, das dúas mocións do Partido Socialista e do BNG, porque nos parece do máis normal, a parte de todas as argumentacións perfectamente explicadas, que os comuneiros e os propietarios do territorio teñan algo que decir no asunto este, a parte de todos os outros puntos. Parecenos especialmente ben redactadas e especialmente testimoniais de que saben do que están falando as achegas que fai a Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais en Mancomún, estas achegas que veñen coa moción do bloque. Realmente, léndoas, un dase conta de que saben do que falan e saben o que queren, non? Moi ben argumentadas e moi ben explicadas. Como xa todos vostedes saben ao que me refiro, porque teñen no seu poder a moción, sencillamente decir que nos parecen totalmente asumibles e que votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular. Sí, gracias, señor presidente. Vamos a tratar de agilizar un pouco para que non nos pille aquí o Pentecostés. Señora Lama, ao marxe de certas consideracións que se fan na exposición de motivos, anunciolles que votaremos a favor da moción do seu grupo porque a consideramos positiva no seu plantexamento conxunto e concordamos no esencial cas propostas de acordo que se fan. A xestión do parque no seu conxunto, e a min que me toca vivilo moi de cerca, e da aldea de Salgueiros, en Muiños en particular, que me toca máis, e a miña opinión ao respecto é sobradamente coñecida, é manifestamente mellorable. Quero pensar que o novo plan de reitor de uso e xestión, unha vez consensuado cos propietarios do territorio, só faltaba que non se contara con eles, por suposto tamén cos concellos afectados e cos diferentes colectivos implicados na xestión sustentable e responsable, iso sí, do medio ambiente, e remarco isto, suporá un cambio de rumbo radical na atención que a Xunta de Galicia lle ven dando ao parque nos últimos anos e tamén no funcionamento dos seus órganos de decisión, tanto unipersoais como colexiados, e digo de poder de decisión ou incluso meramente consultivos, e supoño que saben de que estou a falar. Esta é unha reivindicación que eu diría que é unánime de todos os cidadáns dos concellos do Parque da Baixa Limia e Serra do Xurés, dos 5 concellos da Baixa Limia e incluso de Calvos de Randín na parte que lle afecta. É a miña modesta opinión ao respecto e espero e confío que este novo plan de uso e xestión supoña ese cambio radical do que lles falo. En canto á moción do BNG, teño que dicirlle, señor Rodríguez Suárez, que votaremos en contra por razóns obvias.
o que buscan, me dá impresión, señor Rodríguez Suárez, ou que buscaron xa nunha recente reunión en Lobios, que non en Muiños, señor Pérez Jácome, é confundir a xente dentro do oportunismo político e a ver, me dá impresión de que, como ven aí maio do ano que ven, a ver se conseguimos ter representación en algún concello. Creo que non é a mellor maneira de apoiar a mellora necesaria do que é o funcionamento do Parque de Baixa Limia Serra do Xurés. Nada que dicir ao respecto da exposición de motivos. Vostedes sempre están na súa línea alarmista e dunha visión pois sempre torticeira e partidista da realidade, pero bueno, é o seu estilo e eu o respeto como fago sempre. Con respecto ás propostas de acordo, señor Rodríguez Suárez, estou seguro que vostede mesmo recoñece que non as podemos apoiar. Vostede mesmo, seguro que cando a redactaron estaba pensando nelo. Quere que a Diputación asuma como propias, sen máis, as achegas presentadas, según vostedes, polas comunidades de Montes, 15, como vostede recordou, e que nos axuntan coa súa moción, por certo, asinadas en Vigo, polo presidente da Organización Galega de Comunidades de Montes. Nin siquiera en Muiños, señor Pérez Jácome, xa ve, en Vigo. O que resulta curiosísimo, porque a UTE encargada de redactar ese plan rector de uso e xestión, xuntamente cos representantes das comunidades, concellos, etc., aínda non se reuniu con ninguén, e digo aínda. Pero vostedes xa tocaron a campá, señor Rodríguez Suárez, para facer barullo, o que mellor se lles dá, eso é verdade. Pero a xente, chegado o momento, sabrá quen vai de serio e quen vai de outra maneira. E con respecto ao segundo punto da súa moción, teño que dicirlle o seguinte. O anuncio polo que se somete á exposición pública o documento de inicio, e digo documento de inicio, que aquí se dixo, do Plan Reitor de Uso e Xestión publicouse no DOGA de 21 de marzo pasado. E iso que é? Pois é un simple trámite de participación cidadá anterior, e digo anterior, á elaboración do PRUX. Nada máis, nin nada menos. Paciencia, polo tanto, señor Rodríguez Suárez, aínda falta un aniño para as municipais, entonces, de momento, tranquilidade. Moitas gracias. Abre unha segunda quenda, Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente, moitas gracias, señor portavoz e principal afectado desa bancada do parque. Xa nos gustaría a outros ter parques naturais con estes recoñecementos, con ese nivel de recoñecementos. Pero tamén nos gustaría que vostede tuvera un parque no seu concello como teñen os de Caldas de Xerés, cos mesmos visitantes que ten Caldas de Xerés, por exemplo. Me parece que é digno de envexar. Ou outras aldeas pequeniñas que hai na zona de Portugal, onde fan moitísimas inversións porque queren atraer xente, queren atraer turismo, queren defender que a xente que vive ali poda seguir vivindo ali, como quere, no seu territorio. Por lo tanto, non vamos a estendernos moitísimo, simplemente decir da moción do BNG que nos parecen acaídas, ou no primeiro punto, as achegas que fan as comunidades de Montes, porque é lóxico, señor Plácido, as comunidades de Montes, cando alguén se entera de que teñen un documento de inicio para redactar un plan de uso e xestión, pois preocúpalle, que van a facer ca miña terra, que vou poder facer naquil monte, vou poder cortar leña, vou poder sacar a leña así que ardo monte, vou poder construir, arar. Imagino que iso é lexítimo. Son os propietarios e teñen inquedanzas. Queren seguir a traballar, a vivir e a facer máis ou menos o mesmo que veñen facendo nos usos e costumes. Polo que respecta ao segundo punto da moción do BNG, pensamos que, o mellor, a directora xeral do Patrimonio Natural deixar sin efecto a resolución, ese punto non o vemos tan acaído. Por que? Porque, de momento, o que hai é un documento de inicio. E, a partir de aí, nós o que reclamamos é que ese plan que se vai a redactar por parte da UTE, pero baixo a dirección desta consellería, pois que ese plan teña en conta os lexítimos propietarios, os concellos e todas as asociacións con intereses en defender un patrimonio natural que está aí e que por iso se conserva. Por lo tanto, na moción do BNG, se retiran o punto número 2, nós votámoslle a favor e nada, anticiparlle e darlle as gracias por o voto favorable á nosa moción. Moitas gracias. BNG. Sí, moi brevemente. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, na súa línea habitual, o portavoz do Grupo Popular pois contesta con chascarrillos
os lugares comuns habituais, pero como dixo il, como estamos tamén tarde, tampouco vou entrar a ese trapo. Solo a facer dos apuntamentos, ou tres. En primeiro lugar, decirlle que a UTE xa se reuniu cos veciños ou cos representantes a pasada semana. Aclarar tamén que nós, neste caso, precisamente non lle está dicindo vostede que non ao BNG, está lle dicindo vostede que non á Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais en Mancomún. É dicir, terá yo que explicar a eles por que vostede non está de acordo ou en que non está de acordo nas demandas que les plantexan. Están asinadas en Vigo? Pois están asinadas en Vigo. Eu non sei, isto é a Federación Galega de Comunidades de Montes Veciñais. Eu non sei onde ten o seu enderezo particular o señor ou a organizativo o señor Alfredo Pereira Martínez, pero en todo caso que se lle podo dicir é que estas demandas están consensuadas cos veciños e veciñas da zona, están traballadas sobre o territorio. E nos, bueno, pues mantemos a moción tal como está plantexada, porque a nos parecenos que é absolutamente lóxico e de xusticia que se atendan as demandas dos comuneiros, que son, ao fin e ao cabo, como eles mesmos expresan no seu documento, insisto, eles mesmos expresan no seu documento os que fan esta serie de achegas que nos lle pedíamos á Diputación que respaldara de algún xeito pois co voto favorable a esta moción neste plenario. Nada máis, sinceramente, non lle busque vostede ninguna complicación, nin tres pesos ao gato, nin obxectivos partidistas, nin electoralistas, nin nada de nada. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, nos lembrar que votaremos a favor de ambas as dúas mocións, un pouco no espírito de que os propietarios teñan algo que decir, polos motivos que xa o resto dos portavoces argumentaron e que por outro lado parecen bastante obvios. Esperar que as súas achegas e as súas presións e o diálogo da administración con eles fagan que ese recurso que é de todos os ourensanos, bueno, en realidad é de todo, é público, é de todo o mundo, pero é unha riqueza que temos, ese parque, basta ver a diferencia que hai no xeito de xestión da parte portuguesa e a parte española. Esperemos que se millore e que seas realmente unha fonte de riqueza tanto para todos, non? Especialmente para quenes viven ali, non solamente polo manido tema do turismo, sino porque, como dicía a portavoz do Partido Socialista, se podía, sin interferir nos aspectos de conservación e de patrimonialización, etc., sin interferir con eso, que poden ter lugar explotación económica e generar traballo, que é o que fai falta tamén moito nesa zona, que xa sabemos que históricamente foi bastante, bueno, estuvo especialmente deprimida, non? Históricamente alonxada da capital, con malas comunicacións hasta fai pouco, e agora a cuestión esa da autovía, etc. O Ayuntamento de Muiños tamén históricamente mal comunicado, ainda hoxe tamén. E, bueno, esperemos que esa zona toda, que sempre foi unha especie de grano, cando o mapa provincial era do PP casi total, unha das poucas zonas que se resistía a entrada do PP era esa zona da Baixa Limia. Estaban ali, estou falando fai anos, en trimo con aquel Cerqueira, Ferreira no Enlobios, o predecesor que era Rafael de Plácido, despois Plácido entrou aí xa, despois a partir de aí xa non houve nada que facer. Esperemos que pois bueno, que nas próximas vai probablemente entrar Democracia Orensana. Ainda estamos pensando si por Lobios ou por Entrimo primeiro, pero bueno, esperemos, ou por Muiños. Aquí o meu compañeiro, creo que antes cando dicías cubano, creo que quería dicir o restaurante Lusitano, aunque cubano tamén existe, pero bueno, pois nada, que esa zona se vexa, si conocemos moitos restaurantes, si, que esa zona se vexa promocionada en base a decisións como as que propoñen o PSOE e o BNG nestas mocións. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Brevemente, isto como hai que marchar, isto xa non encende ben. Pois ben,
A empresa que apoia, a que me refería antes, a redacción do plan de uso e xestión do parque é unha UTE composta por a empresa Ambiotec e a Universidade de Vigo, digo para xeral información. E esta UTE aínda non ten pechado a día de hoxe, e digo a día de hoxe, coa Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Consellería de Medio Ambiente o cronograma de actuacións que se levarán a cabo para escoitar, e digo escoitar, aos comuneiros, concellos e demais colectivos. Constame que o vindeiro día 2 de maio haberá a primeira reunión seria coas comunidades de montes. A previsión que manexa a Xunta de Galicia para rematar os traballos é no mes de outubro do presente ano, sin por un límite tamén cerrado, pero esa é a previsión. E con respecto ao que dicía a señora Lama da preocupación das comunidades de montes, máis ben nestes momentos creo que a preocupación é do BNG e de algunha organización entendo que próxima a eles. As demandas das comunidades de montes e parece ser dos concellos e de outros colectivos que parecen olvidarse, será que representan menos para eles, pois serán escoitados, seguro que serán escoitados. Eu estarei aí ao lado para reivindicar que así sea e así será. E entendo, señor Rodríguez Suárez, e eu volvo a dicir, e non son cascarrillos, ni moito menos, que parece que non lle gusta que yo diga. Eu pedinlle tranquilidade, paciencia, e se mo permite, ahora lle vou a pedir algo, aparte disso, lle vou a pedir que tanto vostede como o seu grupo colaboren para que este plan de uso e xestión resulte ben e deixemos a demagoxia a un lado. Moitas gracias. Breve turno de peche neste debate conxunto. Grupo Socialista, ten a palabra. Gracias, presidente. Nada máis, reiterar simplemente que se o BNG retira o punto número 2, votaremos a favor, senón non nos queda máis remedio que absternos. E gracias aos dos grupos que apoian, me imagino que o BNG tamén apoiará a moción do Grupo Socialista, nada máis. BNG. Sí, tamén moi brevemente. Solo dous apuntamentos. En primeiro lugar, pois a nós, xa o dixen na miña primeira intervención, e iba na exposición de motivos, extrañanos que ese espírito de colaboración do que vostedes falan, de transparencia, que teñen a respecto de cualquier asunto, diste en particular, porque os comuneiros se teñen que ter a prórroga do plan e non se fala previamente con eles, non se lles comunica, non se negocia, etc. etc. En segundo lugar, volvo a insistir, o documento é un documento da Federación Galega de Montes, non me dixo o señor portavoz do Grupo Popular se está de acordo ou non co documento, ou se o hubieran presentado eles directamente si estaría de acordo, e o feito de que o traigamos nós fai que automáticamente deixe de estar de acordo. E xa remato, en aras dise consenso e dise apoio que nos solicitábamos para estas achegas e para estas demandas dos comuneiros, vendo a petición que nos fan desde o Partido Socialista, como digo, en aras de obter o máximo apoio, pois accedemos a retirar o segundo punto para que, nese caso, pois entendemos que eles apoyen esta moción. E, desde logo, nós tamén vamos a votar a favor da súa. Nada máis, moitas gracias. Rematado o debate, entón sometemos a votación separadamente as dúas mocións. En primeiro lugar, a moción do Grupo Socialista. Votos a favor. En segundo lugar, a moción do BNG suprimindo ese punto segundo, segundo acaba de dicir o seu voceiro. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada. O punto 14 é a moción do BNG respecto á situación da depuración de augas residuais na provincia. Ten presentado o PSDG-PSOE unha emenda de engádega. Ten a palabra o BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Ben, moi rapidamente, nós na exposición de motivos facemos debullamos pormenorizadamente cual é a situación da depuración de augas residuais na provincia de Ourense, o que ten acontecido nos últimos anos a respecto deste servicio que é fundamental, o que entendemos todos nos concellos. É unha materia na que siga habendo, logo de tantos anos e de tantos millóns de euros investidos, siga habendo graves carencias que nos redactamos ou expoñemos na redacción do que é a exposición de motivos, e en realidade a moción era moi sinxela. O único que pedíamos era, ou que solicitamos,
é que desde a Diputación, con cargo remanente de Tesorería, se implementara unha liña de axudas específicas destinada a mellorar a depuración das augas residuais a que poideran acollerse todos os concellos que así o desexaran. Nos entendemos que isto sí sería de interese por parte de todos os concellos da provincia, porque a situación de depuración das augas pois é como é. Seguramente todos os alcaldes que están aquí pois podrían darnos pois abondosa información a respecto de todos os problemas que hai habitualmente nos concellos. É unha materia pendiente, como digo, logo de anos e anos de investimentos e de obras. Nos entendíamos que sería importante pois, que parte dos recursos que esta Diputación destina á cooperación se destinaran en concreto a mellorar este servicio. De momento, na primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, nós tamén votaremos a favor. Parece ser que o remanente de tesorería pois, vai ter que ser estirado, non? Porque, por un lado, fálase de repartir ese remanente nas diferentes necesidades dos concellos, según criterios obxectivos. No caso concreto da moción do BNG, pretende destinarse, se non de xeito exclusivo, si unha partida importante a este tema das augas residuais. Particularmente, nós non sabemos se este problema teñen realmente todos os concellos, en que medida o teñen, se para uns é unha prioridade 1 e para outros é unha prioridade 3, ou 5, pero, bueno, en principio pensamos que unha vez gastado a parte do remanente que un debe gastar según como ten que gastala pola regla de gasto, pois é unha parte ben gastada dese remanente, desde logo que sería esta que trae a moción do bloque. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Hola, bons días a todos e todas. Nos estamos de acordo ca moción, presentamos unha emenda porque creemos que sería factible, xa que o que é a propia moción, como non hai remanente de tesorería, pois sería imposible, inda que se aprobara, que se ejecutara. E nós o que presentamos, non vou a volver a entrar nunha moción que trouxemos no seu día, que podría ser repetitiva, que ao final o que se ven propoñendo que a Deputación de Ourense revise os convenios de cooperación que as entidades locais para que salga máis económico e así poder facer o baleirado de limpieza das fosas sépticas. Como ben dice a moción, é un problema que ten toda a provincia de Ourense. Eu como alcalde sei que é así. Xa trouxemos no seu día unha moción para que se rebaixara ou se aumentara a participación da Diputación para que fora o convenio máis atractivo. É polo que, estando de acordo ca moción, pero sabendo que é inviable porque o remanente de tesorería se acabou, pois o que presentamos é que a Diputación revise os convenios, se ben non é para este ano, para que entrara en vigor para o ano que ven. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Iba a dicir algo ao señor Rodrigo Suárez, pero ausentouse, debeu non presentir. Pois ben, eu anunciolles que vamos a votar en contra a moción, e o vamos a facer porque siga a chover sobre mollado. E anunciolles tamén que estaríamos dispostos a votar a favor da emenda de engádega, pero non está na nosa man. En todo caso, votaríamos a favor con unha apostilla, é dicir, eso que nos piden sí, pero unha vez vistos os informes desde o punto de vista xurídico e tamén económico, hasta onde poidamos chegar, porque as dúas vertentes están aí e espero ser breve e dicilo dunha maneira un pouco máis xusta. E como chegou o señor Rodríguez, pois lle vou a dicir que, mira, hombre, non mezclo usted a transparencia co que non ten que ver. Eu digolle que non necesitamos nin na Deputación de aquí, nin nos concellos da Baixa Limia, ningún intermediario con sede en Vigo para que nos digan que representan os comuneiros da nosa zona. Non se preocupe que xa os representamos nós e eles se representan ben. E teña usted por seguro que os vamos a atender individualmente e colectivamente, non o dude. E eu na cabeceira, se se dá o caso. E probas delo teño dado, non como vostedes que van ao que van. A caza e captura de algo, sempre. E en momentos oportunos. Digo oportunos políticamente, claro. E digo 3 veces, esta é a terceira vez
en un ano e medio que o tema da depuración das augas se presenta diante do Pleno e van nos obrigar a repetir por terceira vez a nosa resposta. Pleno extraordinario do debate sobre o estado da provincia de novembro do 16. Pleno ordinario de xaneiro do 17 e agora pleno ordinario de abril no que estamos. En todas estas ocasións, vostedes e o Grupo Socialista insisten en falar da depuración de augas residuais na provincia e do custo do servicio que esta Deputación presta aos concellos nesta materia. Unha e outra vez explicámoslle que tiñan un difícil encaixe, e digo difícil encaixe, por eso falaba de informes xurídicos, pois ten un difícil encaixe legal as bonificacións ou achegas da Deputación que pedían para financiar estes servicios, que xa prestan a través dos convenios asinados cos concellos da provincia e que sí representan un aforro moi importante respecto do custo de mercado por ter un prezo moi competitivo, e eu recordo, 53,3 euros máis IBE por metro cúbico de lodo, prezo que inclúe toda a xestión en un só, como algunha vez discutía aí o meu colega alcalde, don Vicente, que me precedeu na palabra. Non só a retirada dos lodos, non convén olvidar todo isto. Partimos do recoñecemento dunha xestión pouco axeitada dos sistemas de depuración por parte dos concellos, e digo pouco axeitada, e me incluyo. Algo que, por certo, non é exclusivo desta provincia, xa que prima o impacto económico, sempre, moi elevado, por certo, fronte ao impacto ambiental. Pero tamén compra apuntar que esta deficiente xestión tampouco é exclusiva dun determinado sistema de depuración. Unhos, como vostedes saben, consumen moitísima enerxía, outros producen moitos lodos, outros ambas as dúas cousas. Uns precisan de produtos específicos, outros de persoal especializado, ou mesmo grandes investimentos de implantación ou de reposición. A existencia de tantas alternativas e tecnoloxías no proceso de depuración é unha clara proba de que ningún tipo de sistema é mellor que outro, sobre todo, máis económico. Depurar as augas residuais é un servicio caro, que a ninguén lle digan o contrario porque estarían mentindo. Nin punto de comparación compoñer auga potable nas vivendas e, aínda así, os prezos que pagamos distan moito dos países da nosa contorna. Fíxense vostedes nun dato curioso. Só en Europa, de cada 100 euros que se pagan polos servicios referidos ao ciclo da auga, 10 son para alcantarillado, 30 para abastecemento e os restantes 60 para a depuración. Dato curioso e a ter en conta. Pide vostede, en todo caso, señor Rodríguez Suárez, que a Deputación abra unha liña de axudas específicas para os concellos co fin de que poidan reducir o custo da depuración. Pois ben, imos repetir o que xa dixemos en algunha ocasión e a ver se o digo brevemente. O convenio de cooperación que desenvolve a Deputación nesta materia xa ten un custo inferior ao mercado, como xa o dixen, e beneficia tanto aos concellos como aos usuarios. Ademais, teño que dicir que estamos a falar de 32.000 euros ano que aporta a este tema. Ademais, a xestión intermunicipal no transporte de lodos permite a utilización conxunta dos medios da Deputación que asume así o custo de funcionamento e operativa. Neste caso, alguén que non lle parecía ben o que dicía na miña primeira intervención, estou a falar de 160.000 euros que pon a Deputación para este tema. Aquí queda claro que temos pouca marxe de reducción de custos. Outra vía de axudas é a da subvención para o funcionamento ordinario, pero aquí chocamos con todas as as legislacións, xa leo mal, autonómica, estatal e comunitaria. Todas elas consagran e obrigan, téñano en conta, a cumprir co principio de recuperación de custos nos servicios do ciclo urbano da auga, que combinado co principio aceptado universalmente de quen contamina paga, ou debe ser así, determina que o custo deses servicios deben ser soportados polos usuarios. Polo tanto, se facemos achegas públicas ao funcionamento destes servicios, serán os cidadáns en xeral os que soporten os custos e non os usuarios, botando por terra algo tan importante como é promover a conciencia cidadá sobre o custo dos servicios que lle presta as administracións. E ainda pode ter maiores consecuencias esta cuestión das achegas, xa que de incumprir, e digo de incumprir, xa o dixemos varias veces, a legislación europea nos arriscamos a fortes sancións económicas e a imposibilidade de acceder
ao financiamento comunitario. E non olviden tamén que podemos citar o financiamento das infraestructuras a través de plans de obras, que tamén esta Diputación colabora nese sentido. Polo tanto, e resumindo, estamos de acordo en ter en consideración a emenda de engádega que presenta o Grupo Socialista, pero sempre desde o punto de vista de que hai que ter en consideración, e a elo me referín así a bote pronto, os informes xurídicos e tamén económicos dos técnicos desta casa para ver hasta onde podemos chegar. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benega, cando queira. Moitas gracias. Sí, moi brevemente. En primeiro lugar, teño que contestar porque así o fai vostede o referente ao punto anterior. Aquí o que parece o mellor moi preocupado por as eleccións é vostede, porque é o que reiteradamente me fala do asunto das eleccións. E en segundo lugar, decirlle que a Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais está perfectamente legitimada para defender os intereses dos comuneiros e así o están facendo. Temos probas. Ahora estaremos agardando e expectantes por as súas achegas neste asunto. Despois, con respecto á moción, a nosa moción, pois, a nos tampouco nos chegou a emenda do Partido Socialista. En todo caso, pois, non teríamos ningún problema en incorporala e votarlle a favor. E nos, tamén o digo na exposición de motivos, nos pedíamos esta liña de axudas porque hai... Eu creo que é un mal generalizado, que todas as depuradoras que se instalaron co plan Daredo teñen un consumo enerxético altísimo, que é un lastre absoluto para os concellos e que fai que non poidan estar funcionando as 24 horas do día. Eu non sei se no seu momento o problema foi que non se avaliaron estes custos ou non se informou o Concello destes custos, os concellos, mellor dito, destes custos, pero esta é a realidade que temos e que eu podo dar fe en primeira persona no Concello de Xinzo. E nós por eso pedíamos que se destinara esa línea de axudas específicas para que os concellos que teñen problemas neste sentido poideran acollerse a ela. Teño aquí ahora sí a emenda do Grupo Socialista e, como digo, non teríamos ningún problema en incorporarla na nosa moción e votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Bueno, eu xa insinuei na miña primeira intervención que tiña dudas de que o remanente de tesorería fora suficiente para isto, non? Dixen que habría que estiralo. Unha forma irónica de decir que dudamos de que o remanente sea suficiente. Pero, bueno, en todo caso, como unha maneira simbólica de decir que é unha maneira de gastar os cartos ben gastadas e que entra dentro das competencias desta Diputación. O tema da auga é un tema básico e fundamental. Decía o señor Plácido que costaba moito máis depurar. Eso suele suceder. Sempre é máis caro, sempre é máis barato estropear que arreglar, non? O sea, sempre... Bueno, ese é un pouco... Derramar fai non calquera. Construir, ensuciar auga é sinxelo, volvela a poñer en estado de potabilidade é moito máis caro, non? Estou de acordo tamén co que decía, é un principio universal, que quen contamina paga. No caso da auga, nun exercicio de responsabilidade, un concello debe devolver a auga aos cauces e ás cuencas de maneira que non perxudique os que se encontran máis abaixo no cauce do río. Eu penso que o señor Plácido, mellor algo desto, pois creo que sabe, non? E, bueno, nada máis. Nós tamén nos acolleremos aceptaremos tamén, votaremos a favor da emenda do PSOE, porque, como dicía antes, máis que algo que se pode facer de facto, o que entendemos é, o que estamos votando é o espírito, de alguna maneira, das mocións, non? Porque a súa implementación na práctica, como tamén xa explicou o señor Plácido, 3 veces, como era? Lo que digo 3 veces es verdad, decía un personaxe. Coñecedores desas dificultades, tanto económicas como xurídicas, só faltaría que non se lle fixera caso aos informes técnicos, pois votaremos a favor, digamos, pola intencionalidade que teñen as mocións. Gracias. Grupo Socialista. Bueno, señor Plácido, ao final reproduciume a intervención que tuvo no pleno de xaneiro. Foi calcada.
calcada exactamente igual. Por suposto que o convenio que hai, supóñeme que terá informes xurídicos, técnicos, co cual a redacción simplemente sería o que é un convenio similar a aquel, solo que con máis aportación. Pero é que cando lle parece falan, antes cando estaba no debate falaba que no debate da provincia o Partido Popular se comprometía co aspecto medioambiental. O señor Doval, noutra intervención que non tiña nada que ver, nós estamos aquí polo medio ambiente, para favorecer o medio ambiente. Isto eu creo que é medio ambiente, naquela moción explicaba, queira ou non queira, sei que posiblemente xurídicamente tiña razón, pero na práctica eu creo que os que somos do medio rural sabemos as dificultades que hai para a limpieza de fosas sépticas. Mire, naquela vez eu dicíalle, recórdase que lle decía que había unha empresa que incluso eu facía máis barato porque a Diputación ten un convenio no cual a Diputación paga o transporte e o personal e os concellos pagan prácticamente o que son, que lle cobra 53 euros por metro cúbico. Eu había dito que tiña un presuposto dunha empresa que o facía a 45 nunha fosa solo, imagínese o convenio da Diputación con 1000 e pico fosas, co cual podría ser bastante máis económico. Usted díxome que un prazo públicamente a que nos trae a factura trouxiña o presuposto e viuno, que eran 45 euros máis IBE, me parece que era iso. Por lo tanto, non vamos aquí a reproducir o que se falou o 17 de xaneiro. Eu creo que lle entreguei o presuposto que había traído. Eu o que veño a decir é que non é necesario que se pague todo o baleirado das fosas sépticas, pero sí que ese convenio sea máis atractivo, porque xa lle dixen naquele momento, a maioría dos concellos non utilizan ese convenio para limpiar as fosas sépticas, por algo será. Te dígame cuántas fosas sépticas hai na provincia e cuántas se limpiaron no ano 2017 a través dese convenio. Con eso arreglámoslo todo, por lo tanto, eu non lle estamos dicindo porque a moción do BNG supóñome que é imposible de cumplir porque non hai remanente de tesorería, pero sí que a realización dun convenio novo sí que estamos a tempo de facelo para que entrara en vigor o ano que ven. Nada máis, moitas gracias. Grupo Popular. Sí, gracias, señor presidente. Permítame, elección, señor Rodríguez Suárez, non me acordo de velos a vostedes por ali nos últimos anos. Ahora sí, non sei, problemas na baixa línea son continuados, desgraciadamente. E legitimidade desa organización, por Dios, quen dixo que eu na puxo en duda? Claro que non. Eu simplemente lle digo que eu non necesito intermediarios para falar cos comuneros de Muiños e como a min os demais alcaldes e o presidente da Diputación estou seguro que tampouco. Por lo tanto, directamente a nivel individual cos comuneiros ou incluso a nivel colectivo cos seus representantes. Non necesito intermediarios de ningún tipo. E xa sabe por onde vou. Dito isto, por lle dicir algo ao meu colega alcalde portavoz anterior, don Vicente. Eu teño aquí o informe desde entón, don Vicente. Sabía que mo iba a dicir? Usted é previsible e eu tamén. Será que somos moi veteranos xa nestas cousas e xa se nos ve o plume. Logo voulle pasar o informe dun técnico onde compara o da súa empresa, que non a vou a citar, co que fai a Diputación. Vais a asustar, Pero, bueno, eu vou a pasar. Deixar así a cousa. E, en definitiva, que falla neste asunto? Pois falla o principio da autosuficiencia financeira, o tema tan traído elevado dos concellos, en concreto do servicio do ciclo completo da auga, que non é exclusiva de ningún tipo de sistema de depuración. Os convenios asinados entre a Deputación e os concellos nesta materia xa están formulados, e teño que recordalo, aproveitando economías de escala, medios provinciais, eficiencia na xestión e unificación da contratación de tal xeito que os custos repercutidos teñen, de momento, un moi escaso marxe de reducción. E digo un moi escaso, non nego que o teñan. Debemos ser serios no plantexamento. De todas maneiras, sigo repetindo que non nos negamos a que, por os técnicos desta casa, se estudie a posibilidade, e está aquí o meu colega diputado de Cooperación, que estou seguro que toma boa nota delo, porque antes o comentamos e así se fará, entendo que sí. O marxe non lo dirán os técnicos. Repito, as achegas a estes custos de depuración teñen un difícil encaixe legal
E digo difícil, non imposible. E, por último, na correcta xestión dos servicios de depuración, a Deputación, non olviden vostedes, ten unha ampla carta de accións de cooperación e asistencia técnica especializada que cubre a un custo moi axustado as deficiencias técnicas dos pequenos concellos. Ese é o noso compromiso e nel continuaremos avanzando. Moitas gracias. Breve turno de peche para o BNG. Ten a palabra. Sí, moi brevemente. Dicir que, bueno, xa como anunciou, como apuntou o portavoz do Grupo Socialista, este ano o mellor xa non hai moito marxe de maniobra porque o remanente de crédito está esgotado. En todo caso, o que nos queríamos chamar a atención sobre esta situación é que desde o Grupo de Goberno se sea especialmente sensible á mesma e que en todo caso se teña en conta de cara ao futuro, porque os problemas siguen estando aí. Eu fixen referencia a algúns, no que ora o texto da exposición de motivos pois veñen un pouco máis polo miúdo. Ao fin e ao cabo, pois cualquier actuación que fagamos neste eido, eu creo que non la vai agradecer sobre todo o medio ambiente. Entonces, que se fagan os esforzos, inda que ahora mesmo, pois, como digo, a moción, unha vez rematado ou gastado o remanente de crédito, pois vai ser difícil de implementar, inda que vostedes tiveran vontade de votarlle a favor, pois que, en todo caso, que no futuro se siga traballando neste tema, se teñan en conta pois as demandas e se siga colaborando cos concellos, porque, insisto, o problema sigue estando aí e non se vai a resolver todavía, por desgracia, nin neste ano, nin no que ven, co cual vai haber todavía marxe de actuación. Nada máis, moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación. Neste punto, en primeiro lugar, a emenda de engádega do Grupo Socialista. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Queda rexeitada. E ora a moción do BNG. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 15 da orde do día, que é unha moción do Grupo Popular para a creación do Centro de Interpretación da Vía da Prata Camiño Mozárabe. Ten a palabra o Grupo Popular. Ben, vou intentar facelo a máxima velocidade para que eu espero que lle sexa para todos. Señor Presidente, señoras deputadas, señores deputados, público que está aquí no salón de actos e tamén aqueles que siguen este pleno. A Vía da Prata é o camiño histórico desde a época romana, convertido en principal eixo de comunicación do occidente peninsular, transformándose ao longo da Baixa Idade Media na ruta xacobea elexida para ascender desde o sur da península ata a capital galega, percorrido de prácticamente 1000 kilómetros, partindo desde Sevilla ata Santiago de Compostela. Tras alcanzar o norte, os camiños deberían tomar decisión de continuar polo trazado do camiño francés ou, unha vez alcanzada Astorga, ou ben desviarse antes, concretamente, en Póvoa de Sanabria, e acurtar o camiño restante de cara a Galicia, de cara a Santiago. Ningunha das dúas posibilidades defrauda ao peregrino, xa que se trata dun camiño milenario, balizado por toda sorte de vestixios, columna vertebral da Península Ibérica, eixo que permitiu e facilitou o tránsito das divisións romanas e, máis tarde, a invasión árabe. As puidas pedras da calzada que en vos tramos aínda se conservan, os miliarios que salpican todo o trazado, ruínas que dan testemoño da súa inmensa cultura, igrexas, pontes, acuedutos e catedrais, todo iso mergullado nunha paisaxe de singular beleza, fan desta vía da transhumancia converterse nunha experiencia única para o peregrino que decida sufrila ou gozala. Camiño histórico con numerosos tesouros patrimoniais culturais que fan desta vía unha das alternativas que cada ano conta con máis adeptos. Dous son os camiños de Santiago que descorren pola provincia de Ourense. O primeiro deles é a Vía da Prata ou Camiño Mozárabe, que entra en Ourense polo Alto da Canda, a Mezquita, límite ca provincia de Zamora, pasa por 28 concellos de Ourense, cun percorrido de entre 220 e 240 kilómetros, en función dos dous itinerarios posibles, por Verín ou Laza. Entrando en Santiago por a calzada romana
e pola de Mazarelos, única que a día de hoxe aínda existe da antiga muralla que rodeaba a cidade. Un camiño ben sinalizado especialmente na nosa provincia e con servicios aos peregrinos cada día máis completos. A Vía da Prata, o principal eixo de comunicación do occidente español, converteuse, por méritos propios, na ruta xacobea do sur e hoxe é o itinerario elexido ano tras ano por máis de 4.000 peregrinos para chegar a Santiago de Compostela. A celebración do próximo ano xacobeo, no 2021, preséntase como unha excelente oportunidade para promocionar e impulsar o Camiño Vía da Prata que pasa pola nosa provincia. Así, pensen vostedes que o Camiño de Santiago ten unha importante repercusión nas economías dos concellos do rural polos que pasa. Non só na economía, o impacto económico dun peregrino é 2,3 veces superior ao dun turista tradicional, senón tamén noutros aspectos, como o do emprego, a demografía, o medio ambiente ou a cultura. Xera, por tanto, un notable atractivo turístico que pon en valor o patrimonio histórico ou cultural e natural de todas as zonas polas que descorre. Imparable popularidade do Camiño nos últimos tempos, que consegue que cada ano supérense récords de asistencia de peregrinos, onde cada vez é un plan máis atractivo nos que non só para o turismo relixioso, senón como destino de aventura cultural ou espiritual. Os peregrinos estranxeiros xa superan anualmente os nacionais. Así pois, a mellor forma de promocionar esta vía sería ofrecer aos peregrinos, turistas e visitantes un espazo para o coñecemento en profundidade do Camiño, creando en Ourense un centro de interpretación da Vía da Prata, Camiño Mozárabe, con un punto de partida que serviría para desenvolver accións de conservación, difusión, posta en valor e fundamentalmente de apoio cultural e guía no percorrido pola provincia. Espazo de interese local, comarcal, que reflexiona, expón en potencia os trazos culturais que desenvolven actividades tradicionales específicas relacionadas coa produción económica e cultural e que as enlazan co desenvolvemento actual da comarca e coas súas posibilidades de futuro. Transmiten non só mensaxe de carácter intelectual, conceptual ou técnico, senón tamén valores e actitudes. Todo iso conforma un abanico de posibilidades amplas que abarca desde a curiosidade turística hasta proxectos científicos de trazos culturais que nos axudan a coñecer a realidade do patrimonio cultural da nosa provincia. A creación deste centro convértese en imprescindible neste marco. A ollada do peregrino, xa maravillado pola mera observación do que se atopa no seu decorrer, convértese en ollada intelixente cos instrumentos e soportes do coñecemento e documentación que lle facilita un centro como este. Unha interpretación documentada de todo o que atopa ao longo do camiño é o mellor xeito de apaixonalo e conseguir que tamén sexa voceiro das maravillas deste itinerario nos lugares de orixe. Apoiar ao peregrino trae aparellado apaixonar a nosa cidadanía, lembrándonos a todos que a nosa riqueza non é baladí, reencontrándonos coa arte e coa natureza en todas as súas expresións dun xeito máis intelectual e rigoroso. Máis documentado axudará a que os ourensáns se impliquen máis neste proxecto, mantendo, conservando, potenciando e amando en definitiva. Ten que ser Ourense a porta de entrada do camiño en Galicia, o que albergue ten que ser Ourense a porta de entrada do camiño en Galicia o que albergue este centro, sen dúbida, levando aparelladas todas estas accións relatadas, ademais da difusión e posta en valor deste camiño ao seu paso pola provincia, co conseguinte repercusión nas actividades económicas dos municipios que atravesan. Alguén decía antes que faltaba tal, pois como xa se dixo, o sitio ten que ser axeitado, pero desde logo xa hai algo, porque antes o da concesión da medalla de ouro da provincia a don Alixo Rivas manifestou, así o manifestou o presidente, así o manifestou a min mesmo, que todos os traballos sobre os camiños de Santiago e outras publicacións relacionadas co camiño pasen a darlle vida a ese centro de interpretación da Vía da Prata. Por lo tanto, algo xa contamos, e contamos ca parte máis importante, que é o traballo, como xa antes enumeramos, dun persoeiro que o coñece como ninguén. Nada máis e moitas gracias. Bien,
Moitas gracias, señor presidente. Desde logo, nada que ver as iniciativas que presentan vostedes, avaladas, estudiadas, explicadas, documentadas, etcétera, etcétera, con o seu proxecto, a súa memoria, os seus anexos, que non lle falta de nada. Desde logo, nada que ver cas que presentamos o grupo da oposición, que son ideas que lanzamos aí, pois, así, daquela maneira, un pouco, pois, para entorpecelos a vostedes na súa labura de goberno. Un centro de interpretación é unha exhibición en torno a un guión de tipo museográfico con intencionalidade pedagóxica que conecta o visitante co patrimonio, estimulando o seu interese para comprometelo coa súa conservación ou coidado. Dito de outro xeito, búscase influir na conducta do visitante, todo isto no seu tempo libre, que, por desgracia, suele ser breve. Perséguese que o visitante teña o máis alto nivel de satisfacción dentro das pautas que aseguran a conservación do patrimonio. Para ello, precisase integrar contidos de xeito recreativo con contidos educativos. A SEMADE pode resultar útil para desenvolver outras funcións, por iso, a súa ubicación adoita preceder os sitios ou bens a potenciar, recibindo os visitantes, ordenando o seu fluxo, brindándolles unha visión de conxunto, explicando dun modo breve e atractivo o relato, etc. A creación dunha entidade destas características exixe unha sede física debidamente acondicionada. Nada disto se menciona na iniciativa e, polo dito na comisión informativa polo responsable de Cultura, nada teñen vostedes previsto. Un proxecto museográfico solvente redactado por expertos na temática correspondente. Se non saben como vai ser a sede, dificilmente van ter proxecto ou un proxecto destas características. Unha dotación de personal cualificado que a preparación académica precisa para xestionar culturalmente unha entidade deste perfil. E, finalmente, unha dotación orzamentaria axeitada, suficiente, para os custos de mantemento que levan aparellados este tipo de centros no seu día a día. Ten prevista a Diputación Provincial estes requisitos? Está a Xunta de Galicia disposta a asumilos e dotalos económicamente? Porque procede lembrar que o Estado, na provincia, da maioría destes centros culturais, museos, casi museos, espallados polos distintos concellos, é, a día de hoxe, lamentable, carentes de personal, infradotados e sin actividade cultural algunha. E procede tamén lembrar, ademais, que boa parte destas entidades foron creadas e promovidas pola propia Diputación Provincial, o INORDE e os concellos respectivos, sen que a Diputación nin a Xunta miren por eles. Non tería máis sentido habilitar, en colaboración ca Xunta e os respectivos concellos, un plan económico e de personal para dotar debidamente estes centros antes de promover novas iniciativas? Nós vamos a votar en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo, gracias. Efectivamente, como suele decirse, o portavoz do BNG sacoume un pouco as palabras da boca, non? Porque cando nos propuxemos un centro de investigación de inteligencia artificial, o portavoz do Partido Popular pouco menos que nos pedía o proxecto arquitectónico, totalmente pechado, e agora pois aquí trae a proposta dun centro de interpretación, fala moito do Camiño Mazárabe, pero en cuanto ao centro de interpretación non concreta nada. Eu pregunteille na comisión, como lembrará, polo menos que nos dixera onde estaba previsto situarse. Naquel momento díxonos que non que só viría que velo e que xa viríamos. Bueno, agora parece ser que dicen Ourense, pero non lle entendí moi ben se fiere á cidade ou á provincia. Que tuvera que estar na provincia, pois estimámoslo obvio, non? Pero claro, a proposta é totalmente vaga, totalmente inconcreta polos detalles que tamén xa especificou o portavoz do BNG. Efectivamente, Eligio Rivas, do que falamos antes con a ocasión de conceder a medalla de ouro, pois foi un dos maiores estudiosos desa Vía da Prata. Eu dudo moito de que el falara de unha vía de peregrinación a Santiago por Berín. Se ustedes se fixan no mapa, cando a carretera, digamos, nacional de sempre, de Villacastín a Vigo, fai unha curva hacia o sur e logo volve a subir. Iso non é un camiño moi bo para chegar a pé a Santiago, non? O camiño tradicional, do que tamén fala Eligio Rivas no libro do que se falou antes, é o que lle chamaban a Verea Bella, e que vai por Laza, que tamén fixo referencia
Esa sí que podría ser unha vía para ir a pé. Esa vía non moi ben os nosos anterros cando iban a pé hasta Castilla a segar. Vostedes saben que os galegos facían o camiño de Santiago, bueno, a Ruta da Plata un pouco ao revés, non? Iban a segar a Castilla e volvían de volta e non se lles ocurría ir por Verín desde Santiago a pé, Por eso teño as miñas dudas, non sei, de se ao millor pretenden facer o centro de interpretación da vía da Ruta Mozárabe en Verín, eu non penso que tuveran... Outra cousa sería estimar, pois eso, a que ven de Portugal. Bueno, en todo caso, como vemos bastante abstractas, con falta de concreción na proposta, nós ímonos abster. Non faremos como vostedes. Vostedes votaron en contra, según vostedes, suposta falta de concreción do Centro de Investigación Artificial, votaron en contra. Non, nós, como ante esa falta de concreción, sencillamente ímonos abster, que nos parece unha postura máis coherente co feito de que non este moi concretada. De momento nada máis, gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Moi bons días ou tardes a todos e todas. Bueno, vou a concretar un pouco porque senón se nos fai un pouco tarde. Nada, en primeiro lugar, quero poñer en valor aquí o traballo que ven a realizar a Asociación Cultural Amigos da Vía da Prata, Camiño Mozárabe. Os concellos, polo que discurre este camiño, sabemos da súa labor de recuperación de mellora e posta en valor do mesmo. Non vou explicar moito o que significa a Vía da Prata, Camiño Mozárabe, porque o señor Doval sí que é verdade que explicou todo por onde discurre, todo o que significa para os concellos dos que discurre. Si é verdade que teño que corrixirle unha cousa, que vostede falou da importante vertente económica do camiño. Todos os estudios demostran que este é un produto turístico de baixo impacto. O camiño, aquí na nosa provincia, nin xenera, nin vai a xenerar un cambio de tendencia hacia o cal se dirixe esta provincia. O camiño, si ben é verdade, que actúa como vehículo de transmisión da cultura, pero tamén, ademais de imaxe dos distintos lugares polos que discurre. Isto o digo porque ben acaído porque hai moitos concellos que nos empezamos a preocupar por aspectos tan relevantes como os da conservación, das infraestructuras e do patrimonio, así como da concienciación ambiental do camiño. Vostedes saberán que o 4 de novembro de 2015 no Pazo de Vilamarín se creou a Mesa do Camiño Mozárabe Vía da Prata, da que formamos parte os 28 concellos da provincia polo que discurre o Camiño de Santiago, a Diputación de Ourense, a Asociación Amigos da Vía da Prata e Turismo da Xunta de Galicia. Nesta reunión se presentou o Plan Director Estratégico 2015-2021, no cal se pretendía, palabras textuales, potenciar e difundir o Camiño Mozárabe Vía da Prata, ademais de mellorar as súas infraestructuras, tanto de trazado do camiño como dos albergues, e tamén o que atinxe a sinalización e promoción desta vía xacobea. Tamén se contemplaba nesta reunión designar o ano 2019 como ano do Camiño Mozárabe Ruta da Prata, denominación que, según se nos dicía, iba acompañada de melloras no mesmo. Pois miren, vai chegar 2019 e das melloras que se anunciaban non foron tales. Si ni tan siquiera se convocou unha reunión desta mesa, algunha reunión desde o ano 2015, é dicir, vai para 4 anos. Espero que despois de hoxe se convoca a mesa para facer un seguimento do estado do camiño e das actuacións necesarias no mesmo, porque sí, é necesaria actuacións. Despois deste inverno tan cruo que tuvemos todos nesta provincia, son necesarias actuacións no camiño. Ora, en relación á moción que nos solicita a creación dun centro de interpretación, nós íbamos a apoiar a mesma. Si ben é verdade que temos que decir que non ven concretada, vostedes piden unha concreción, algúns, e vostedes aquí presentan unha moción sin concreción, solo da posible ubicación, da futura ubicación, perdón. Só sabemos que vai ser na cidade de Ourense, que vai ser no casco histórico, pero non sabemos se se vai alugar se se vai a comprar futuras instalacións. Sabemos que vostedes van a poñer a Xunta de Galicia, pero non sabemos nada máis. Esperamos que este futuro centro sexa de gran valor para os peregrinos que nos visitan. Ademais, tamén esperamos que sexa un espacio que sirva para recuperar e posta en valor do camiño, que supoña rescatar elementos e coñecementos culturais que senón acabarían esquecidos no olvido. Esperamos tamén que este centro de interpretación se leve a cabo unha realidade e sea nunha realidade en pouco tempo, que non leve o mesmo camiño que os museos como nos anunciaron desde esta casa, como dos Bolechas ou de Migración, ou ben tamén da futura rede de albergues, que fai un ano que se traía pleno, que iba a creación, pero dela non sabemos nada.
Aquí se falou antes, para rematar xa, dunha xestión, se facía alarde dunha xestión brillante por parte desta Casa. Pois miren, nestos museos que acabo de citar, por poñer algúns exemplos, esta xestión brillante vai un pouco lenta. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Popular. Ten a palabra. Desde logo facer unha comparación co que vostedes trouxeron aquí e comparar co camiño, coa Vía da Prata, que a Vía da Prata pasa por onde está documentada e non hai ninguna dúbida. Comparar unha cousa co outra, a verdade é que chama bastante atención. O camiño está aí ou non está aí? Pasa por os 28 concellos, sí ou non? Percorre o territorio, sí ou non? É un feito que está aí, sí ou non? Entende? Comparar unha cousa ca outra. Eu falar agora de algo que este máis documentado co camiño ca Vía da Prata. A única cousa que se busca é que preste un servicio aos peregrinos, que mellore as condicións dos concellos por onde pasa, que mellore as condicións dos veciños que nese lugar viven. Porque antes, cando falamos das de poboación, como creen ustedes que se fixa a poboación no rural? Pois esta tamén é unha forma. En cuanto a que os peregrinos non xeneran riqueza, bueno, eso hai que velo no futuro. O Camiño de Santiago, cando os comenzaron, tamén alguén non o quería. Había persoas que tiñan un negocio ali e negábanse. Neste momento viven exclusivamente a conta do Camiño. Por lo tanto, o futuro é futuro e hai que confiar nel. Por lo tanto, xa digo, comparar unha cousa ca outra, pois de verdade que me chama a atención. En cuanto á ubicación, hombre, a ubicación traese aquí unha proposta que sería na capitalidade da provincia. Eu non sei, don Armando mellor non leo a moción, eu digo yo, porque hai erros, pois está aí. Eso non quere decir que no casco histórico, hombre, pois buscarase que sexa no casco histórico. Tamén me chama a atención que lles preocupe se é un lugar que é de propiedade da Deputación, que queiran saberlo agora. Hombre, o que será é xurídicamente axustado a dereito, que sexa de propiedade da Deputación ou non sexa de propiedade da Deputación, pois eso non creo eu que teña moito que ver coa que solicitar e poñer en marcha o que pretendemos. Eu, desde logo, poñerlle ese impedimento e tal. Despois tamén teño que decir que os centros de interpretación pois non solamente xeneran riqueza, que se non transmiten coñecemento, xeneran coñecemento, ademais transmiten cultura, evidentemente, como vostede di, fan país. E facer país pois é que os que viven nesa zona pois o valoren, o evalúen, eles sexan os que conservan e traballen en melloralo. En cuanto ao tema de que non saben, hombre, aquí hai unha proposta de acordo, e a proposta de acordo di o que di. Entende? Eu non sei se tampouco ao mellor non se ler unha moción, non, se queren paso a lerlla. Por lo tanto, pois, sinceramente, pois, creo que está, de verdade, aquí solamente hai unha cousa que é a que estamos debatindo, que é si a creación dun centro de interpretación, ou por lo menos a proposta de crealo, solicitar da Administración Autonómica, si ou non. Porque aquí, eso en definitiva é o que estamos debatindo, non estamos debatindo outra cousa. Respetando as opinións de todos ustedes que saben que o fago. Incluso que alguén que di que chama un neno morenito, eu supoño que era en tono cariñoso, porque desde logo se fora en outro sentido, ese morenito inglés, me entende? O sea, eu supoño que o dixo usted en tono, non se deu conta, claro, evidentemente. Cando falou antes, dixo usted un morenito inglés, un morenito que estaba en Inglaterra. Hombre, unha persona que estaba en Inglaterra fora de color ou non fora de color, pero decir un morenito inglés, seguro que non se dá conta, pero bueno, sí. No, que digo, cando dixo usted, dixo un morenito inglés, o sea, como se os morenitos non fosen persoas, a min as persoas. Ben, xa está, ben, perdón, non era, nada máis. Entonces, o acordo, solicitar da Xunta de Galicia a creación dun centro de interpretación da Vía da Prata, Camiño Mozárabe, na cidade de Ourense. O sea, aparece tanto na exposición de motivos como no acordo, como parte das accións que o goberno galego proxete de cara ao Xacobeo 2021. A Deputación de Ourense porá a disposición da Xunta de Galicia as instalacións necesarias para a apertura do centro, cuxa dotación correría a cargo do Goberno Autonómico seguindo a liña doutros centros referidos aos Camiños de Santiago. Ustedes non dicen que demandemos, que asixamos. Pois isto é o que estamos facendo. Nada máis, de momento, moitas gracias. Benega. Sí, moi brevemente. A ver, non sei se o mellor me perdín eu en algún lado, pero é que aquí non estamos debatindo sobre a existencia ou non existencia da Vía da Prata e o seu valor histórico e cultural, etcétera, etcétera. Non iba sobre esa moción. Di claramente creación do centro de interpretación
da Vía da Prata, non di creación da Vía da Prata. Entón, o que terá que estar documentado é o centro de interpretación. A Vía da Prata, desde logo, está hartamente documentada e non necesita ningún tipo de aval extra. Nos, o que nos leva a votar en contra, neste caso, pois é en concreción a falta de proxecto, a falta de planificación. Véñenos con a idea que está moi ben, pero que esperamos máis neste caso de vostedes. E, sobre todo, tamén nos leva a votar en contra o feito de que vostedes o que pretenden, o que fan sistematicamente, pois é abrir este tipo de centros como se en sí mesmo tuveran un valor a propia obra, que non entendemos de outra maneira, pero é que hai que pensar en que funcionen, dotalos económicamente de personal, que sigan abertos, porque xa lle dixen na miña primeira intervención, o que ao panorama deste tipo de dotacións a nivel provincial é absolutamente lamentable. Entón, pensen vostedes non só en abrir o centro, non só na obra que van a facer, senón en despois no día a día, en mantelo, etcétera, etcétera, porque poñolle un caso moi cercano que teño. Vostede decía que estes centros xeran riqueza. Bueno, si xeran riqueza, se están abertos. Se están pechados, xa lle digo que non xeran riqueza ninguna. E teño o caso do Museo do Entroido de Xinzo, que leva pechado meses, co cual pouca riqueza vai crear. E aí invertíronse, pois, entre achegas da Diputación, do propio Concello, da Xunta, etcétera, pois varios miles de millóns ou millóns de euros. Entonces, de aí ven a nosa negativa a esta iniciativa. Pensen vostedes primeiro en poñer en valor, en poñer en funcionamento, en que día a día estén abertos e estén operativos os centros que xa existen, e unha vez que eso este cuberto e este perfectamente establecido, pois pensen en abrir outros novos, pero non por o feito de abrir un centro, por abrilo, por o feito de podernos facer a foto de que estamos inaugurando un centro de interpretación da Vía da Plata, neste caso, Camiño Mozárabe, como se eso en sí mesmo fora o obxectivo, que o mellor é o obxectivo, non digo nada. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Efectivamente, claro que se pode establecer a comparación, porque nós o que estamos criticando é a falta de concreción acerca do centro de interpretación, non do camiño, como xa é fácil imaginar. Desde logo, a Vía da Prata, o Verea Bella, como se queira chamar, ten moitísima historia, pero é que ten historia xa de antes de ser Camiño de Santiago. Seguramente saben que o Camiño de Santiago, os diferentes camiños de Santiago que hai, en realidad son, digamos, repescas cristianizadas de camiños que xa había antergamente, que estaban relacionados cas estrelas, coa Vía Láctea, o camiño hacia o oeste, a propia toponimia dos lugares pois abunda nesa cuestión. Seguramente saben que hai unha serie de lendas relacionadas con ocas, con laberintos e todo eso. Seguramente saben que ese famoso icono da Concha de Vieira antergamente era unha huella de oca, pois seguramente saben que o Pazo de Oca chamase así por algunha outra cousa, etc. Xa coñecemos perfectamente, algo coñecemos da historia deses camiños que, como digo, é previa ao do Camiño de Santiago, e hai estudios sobre eso. Non estamos cuestionando a importancia do camiño nin dos sucesivos camiños, estamos cuestionando a falta de concreción. E vostede, eu voulle confesar que non lin a moción, pero non a lin porque vostede se enrolou na comisión. Na comisión, eu pensei que a lera literalmente, desenrolouna moi ben, e non me fixo falta lela, pero na comisión non dixo onde se iba a facer. Inda que agora vexo que efectivamente está escrito, na comisión non dixo onde se iba a facer, e cando lle preguntei onde se tiña pensado facer, díxome que estaba por ver. Agora sí, agora vexo que pon no casco histórico da cidade, pero na comisión non o dixo, e cando lle preguntei tampouco mo dixo. Eu pensei que con aquela coa disertación que vostede fixo era suficiente, e por eso non lin a moción. Habitualmente, cando se desenrolan as mocións a veces non, a veces só se leen as propostas de acordo, pero no seu caso concreto vostede adoita a espallarse no contido das mocións e non estimei oportuno darlle unha segunda lectura. Bueno, en todo caso, vostede di que só existe sí e no, binario, 1 e 0. No, aquí nos plenos existen tres salidas.
voto a favor, voto en contra e abstención. O sea que existe o que chaman os matemáticos a lógica difusa, non? Ni sí ni no. Bueno, nós ímonos absteñer, como dixéramos antes. Gracias. Grupo Socialista. Gracias. Eu, nada, solamente dúas cousas. Reiterar a nosa petición de que se convoca a mesa do Camiño. Logo, que decían vostedes das concrecións. Nada, eu sí que vamos a votar a favor, pero sí que é verdade que votamos en falta a concreción de de onde vai a ser. Sí que é verdade, non vamos a dubidar da súa legalidade, faltaría máis. Home, digo eu que vai ser legal o edificio onde se vai a ubicar, como se vai a comprar, a lugar ou como logo busquen a fórmula. Non vou a dubidar deso, nada máis. Breve turno de peche, Grupo Popular. Moi breve. O traerei aquí que se cree un centro de interpretación, desde logo está sustentado en que exista a Vía da Plata. Senón non estaríamos falando desto no pleno da Deputación, estaríamos falando de outra cousa. É que, desde logo, o que se busca con eso é que esos 28 concellos por os que discurre a Vía da Plata, en todo caso, se poña en valor, se respete e cada día, pois eso supoña un progreso. Supoña un progreso non solamente económico, senón cultural, de valores, etc. En cuanto ao tema que dice don Armando, sinceramente, don Armando, creo que dixen na comisión, referirme á cidade. O que non dixen foi a cousa, quero pensalo, pode ser, tampouco non vou eu ser aquí, non dixen o lugar exacto, porque non o sei neste momento. Ahora que dixen que era na cidade, eso sí, con independencia de que eu interpretara que vostedes leran a moción ou tal. Cando eu me refiro a que non é necesario, é imprescindible que o edificio no que se destine tan siquiera sexa de titularidade da institución. Dixen que pode ser un local, un espacio que sexa titularidade da Deputación, pode ser un local cedido por outra administración ou pode ser un espacio que xurídicamente nese momento se toma a decisión que sexa. En todo caso, nós creemos que ten unha gran importancia para o desarrollo do Camiño, para que a señora portavoz do Partido Socialista defendía como non pode ser de outro xeito. Creo que é bo para o Camiño, creo que é bo para a cidade de Ourense, creo que é bo para os 28 concellos por os que discurre e, en definitiva, creo que é bo para o país. Nada máis e moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos ao punto 16 que di mocións de urxencia. Ten a palabra o Grupo Popular. Ben, pois como xa adiantei na exposición anteriormente, a emenda que no seu momento presentamos transformámosla en moción e a urxencia pois radica en que iniciemos o expediente xa e bueno, pois nese camiño de máxima transparencia, pois aí estamos, non? Ganar trámites e ganar tempo. Moitas gracias. Sí, Grupo Socialista. Eu pediría que, por un lado, por dúas razóns, que non nos someterán hoxe, que trouxeran ao próximo pleno. Explico as razóns. Unha, eu non vexo a urxencia de tratarla hoxe a estas horas, podendo traer para o pleno que ven. Eu sei dixen que nos ímos votar a favor. E outra razón, porque antes de iniciar o pleno, tendo en conta que unha moción se convertiu nunha declaración institucional, a nos quedaba no soco para outra moción. E tiñamos unha dictaminada xa en comisións sobre a limia, que falado co presidente e co vicepresidente retiramos. Por que? Porque, según me comentou o presidente, non dera tempo de preparala e de preparala como é debido. A nos parece unha razón suficiente. Entón, si non vamos presentar unha moción que estaba dictaminada nunha comisión e agora presentamos isto pola mesma razón de que non tivemos tempo para preparala, eu pídolle que deixen isto, que o deixen para o pleno que ven, e nós faremos o mesmo coa nosa moción tamén. Outra intervención máis, sí, Benegá. Sí, moi brevemente, señor presidente. Ben, eu tamén vamos a votar a favor da urxencia, porque o facemos sistemáticamente en todas as mocións que se presentan por urxencia, e o que agardamos, desde logo, é que vostedes, en aplicación da súa propia doutrina, voten en contra, porque non é un tema urxente e pode ir perfectamente a unha comisión informativa e ser tratado en outro pleno. Entonces, se vostedes son coherentes
E se vostedes son consecuentes co que vostedes mesmos veñen defendendo e nos veñen aplicando os grupos de oposición sistemáticamente desde fai un par de anos, vostedes mesmos deberán votar en contra da urxencia desta moción. Nada máis, moitas gracias. Y Democracia Orensana. No, esta moción obviamente puede ser importante, pero no es urgente, que es una gran diferencia. Y como nos dicen los libros de Management, importante pero no urgente. En cualquier caso, yo a las 4 tengo que cambiar el ticket de la hora. Grupo Popular. Meto a acabar pronto, vamos a ver. Xa o dixen antes, este non é un acordo definitivo per se. É iniciar o expediente para modificar as bases do orzamento para. O que quere dicir que este é un mero trámite formal de impulso que o podía fer o presidente con simple decreto ou providencia. De todas maneiras, para que vexan, retirámola, irá definitivamente á comisión. Pero se aquí non estamos acordando nada, estamos acordando iniciar un procedimento para modificalo. Bueno, xa vexo que teñen que decir algo, pois dito queda, retirámola. Moitas gracias. Punto 17, xa dentro do apartado de control e fiscalización do Goberno provincial, a dación de conta das seguintes relacións de decretos da Presidencia do mes de marzo de 2018 e do primeiro adicional de febreiro de 2018. Do deputado delegado de Facenda do mes de marzo de 2018 e dos seguintes adicionais, 2 de xaneiro e 1 de febreiro de 2018. Do deputado delegado de Administración Provincial do mes de marzo de 2018 e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do mandato 2015-2019 correspondentes ao mes de marzo de 2018. Grazas, pasamos ao punto 18, rogos e preguntas. O BNG non fai, Democracia Orensana tampouco. Eu xa pedín. Eu, vistas as horas, bons días ou boas tardes ou boas noites, xa non sei, vou facer un rogo que ven agora a colación da pregunta que iba a facer, porque me encargaron a pregunta, evidentemente teño que facer o que me encargan, pois a veces os compañeiros da miña comarca. Pero o rogo é o seguinte, eu de verdade o dixen onte na sesión plenaria de Ribadavia, e mira que non dura nin un cuarto de hora comparado con isto, pero digo que vou ter que facer un máster en política, pero un máster dos de verdade, non dos outros que xa sabemos, non o digo por mal, pero é que de verdade hai cousas que son un pouco chamativas. E digo isto porque a min, agora xa o recoñezo, deberon facer moi ben en cambiarme de portavoz, porque antes non interviña prácticamente casi nadie que non fose plácido para debatir contra min, e ora aquí cada un ven a ler o seu libro. Digo isto porque fago o rogo do seguinte: home, poñamos mecanismos para algo. Falábamos antes da provincia intelixente. Poñamos, señor presidente, poñamos un reloj para controlar as intervencións e así vemos todos, e ao mellor non é malo para eso. Si non, tamén diría, fagamos un receso e vayamos a comer e volvemos á tarde, que tampouco hai ningún problema. E se non, en todo caso, como hai noutros parlamentos e noutros foros, pois fagamos as sesións en 2 días. Digo se van a ser así, porque vimos todos a facer eso. Digo porque sabe o que pode ocurrir? É que vamos camiño con tantos museos que non se fan en convertirnos no museo de cera todos nós, porque vamos quedar petrificados. E os que están aí, de verdade, porque lles pagan e a nós tamén, porque hasta nós nos iríamos. O digo como reflexión que creo que é así, porque, de verdade, hai cousas que creo que exceden as clases magistrales de universidade, a min me parecen ben, pero non son para os foros políticos. Os foros políticos están para debatir de outras cousas. En todo caso, a pregunta que a mí me encargan e que creo que é o suficientemente importante para facelo é: o alcalde Carballeda de Avia ten un escrito onde se dice textualmente no tema dos incendios con fecha de febreiro que os incendios articularanse a través da colaboración entre administracións competentes e que se establecerá o financiamento das actuacións na porcentaxe que se fixe, especialmente coas respectivas deputacións provinciales por ser competentes en materia de auxilio e cooperación aos municipios. A miña pregunta é sinxela. Hai algunha previsión? Acabamos de aprobar unha modificación moi importante. Hai algunha previsión? Hai algún convenio que eu descoñeza, porque a mellor o descoñezo, ou algunha partida que se vai a facer neste sentido?
porque creo que os veciños e as veciñas de Carballeda xa están tendo a paciencia suficiente de promesas incumplidas. Moitas gracias. Contestarás por escrito. ¿Alguna outra pregunta? Sí. Moitas gracias, señor presidente. Un rogo. Señor Rosendo Fernández, eu podo me explicar mellor ou peor, podo ter máis éxito ou menos éxito na miña exposición, podo facerme entender mellor ou peor, pero sempre, cando interveño, sei do que falo. Entón, lle digo que alegacións de asuntos aprobados nos plenos para que logo volvan aos plenos e se poida cambiar o sentido do voto, fixen algunhas no meu concello. E vou a decir unha delas. Fai no ano 2012 que gobernaba a señora alcaldesa do seu partido, que levaba 40 e pico anos da alcaldía, iniciou, aprobou, que despois aprobou por a súa maioría absoluta, como teñen vostedes aquí, aprobou un expediente para a cesión do monte comunal a unha entidade privada. Esta que lle fala fixo unhas alegacións conxuntamente con outros veciños para que volvera ao pleno pensando que non era de xusticia ese tema e que estaba enganada ou trafucada. Polo tanto, fixemos unhas alegacións que voltaron ao pleno para que se tiveran en conta esas alegacións e non fora aprobada a cesión do monte comunal a unha entidade privada por 30 anos. Volveu ao pleno, se aprobou por a súa maioría absoluta, como vostedes teñen aquí, e queren correr moito. Se aprobou de novo, e esta señora, co seu nome e apelidos, Isabel Gil Álvarez, lle interpuxo un contencioso administrativo porque consideraba que eso non se podía permitir, e ganou na Audiencia Provincial de Ourense e no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Polo tanto, sei do que estou falando cando falo. Pode ser que non me sepa explicar ou que non se me entenda no momento. Moitas gracias e quería facer esta reflexión. Gracias, señor presidente. Sí. Moitas gracias, señor presidente. Para rematar, un rogo moi breve. O ano que ven cumpriránse 40 anos do pasamento dun dos meirandes poetas que dou esta terra, Celso Emilio Ferreiro. Entón, o rogo é para que nas súas previsións culturais para o ano que ven o teñan presente esta efeméride. E vou aproveitar, xa sei que non é tarde, pero é que se non o digo rebento, porque creo que escribiu un poema que viña moi ben para un pleno como o doxe. Entón, vou ler, moi breve, que é o seguinte. Sí. Se dixese que sí, que todo está moi ben, que o mundo está moi bon, que cada quen é quen, conformidade, admiración, calar, é moita precaución. Se dixese que acaso as cousas son así, porque sí, veleí, e non lle demos voltas, se aquil está en riba e aquil outro debaixo, é por culpa da vida. Se algúns van de porta en porta cun saco de cinza ás costas, é porque son uns tocas. Se dixese que sí, entón sería o intre de falar seriamente da batalla de Flores nas festas do patrón. Pero non. Queda máis piña quitada. Moitas gracias. Non hai máis que engadir, se non teñen ninguna pregunta ou rogo, levantas a sesión. Moitas gracias.